Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados e todas aquelas persoas que nos acompañan neste salón de plenos e os que nos siguen a través da web da institución, convocados para celebrar o pleno ordinario desta corporación correspondente ao mes de novembro. Un pleno que ten un orde do día con 12 puntos e 2 máis, o 13 e o 14, no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. Comezamos, pois, no apartado resolutivo, coa aprobación, se procede, no punto primeiro da acta da sesión anterior correspondente ao ordinario do día 26 de outubro de 2018. Se non hai ningunha cuestión que comentar, entón enténdese aprobado por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos ao punto segundo, que di moción conxunta dos grupos políticos da corporación en relación co escrito presentado pola plataforma ProCapt Ourense. Ten a palabra, en primeiro lugar, o voceiro do grupo do BNG, cando queira. Bo día a todas, especialmente aos pais e nais da plataforma ProCapt que hoxe nos acompañan. Ben, vou explicar, aunque creo que todos somos conscientes, outro día chegamos a un acordo de traer isto como unha moción conxunta de todos os grupos, entonces dentro dese acordo tamén se recollía a posibilidade de que foran os propios pais quen se explicaran cual é a problemática actualmente, co cual nos vamos a ceder os 2 turnos de palabra, según me dicen, van a falar dúas portavoces da plataforma e elas explicarán cual é a situación. Entonces, se non hai ningún inconveniente, cedemos os turnos. Exacto, se non hai ningún inconveniente por parte dos outros grupos políticos, así é, entón, teñen a palabra. Moitas grazas, bo día. Bos días. Identifíquese por primeiro a hora de redactar o acta, o nome e apelidos para que conste a súa. Son Elena Domínguez Gómez, a portavoz do ProCapt Ourense. Bueno, ante todo, darvos as gracias por deixarnos expor a situación actual do futuro CAP de Ourense. A nosa plataforma comezou a súa loita a principios do ano 2016, coa entrega na Xunta de máis de 50.000 sinaturas. Logo, no mes de setembro, asinouse un compromiso por parte de todos os grupos políticos da provincia para que se levara a cabo a creación do Centro Público e de Xestión Pública entre os anos 17 e 18. Despois de ofrecernos un centro que non se adaptaba ao que nos demandábamos, de viaxes á Consellería, reunións e demais, estivemos aquí defendendo unha moción coa que estiveron de acordo todos os grupos, en a que se rechazou o proxecto presentado pola Xunta, porque non era o adecuado. En febreiro do ano pasado pedimos aos ourensáns que nos apoiaran saindo á rúa con nós. O resultado foi unha manifestación sen precedentes en Ourense. E tal como saiu nun medio de comunicación, e había gente, e salió a la calle, e se les oyó, onde dicía tamén: se escuchó la reivindicación para un centro de atención a personas con discapacidade. En la ciudad que frecuentemente claudica de reclamar sus derechos, es para tomar nota. Que tomen nota la Xunta y el Concello de Ourense. Que lo hagan en serio. O seguinte foi a comunicación por parte da Consellería, 18 días despois da manifestación, de que se pediría ao Concello de Ourense os terreos para ubicar o CAP. Un ano e 2 meses despois, por fin, consíguese ceder a parcela de 4.000 metros cuadrados aproximadamente sita en Barrocás. No mes de maio, chámannos para unha reunión coa xefa territorial, representantes da Consellería de Política Social, a Alcaldía de Ourense e, en representación desta Deputación, o señor Rosendo. Nesa reunión, dásenos a coñecer os próximos pasos a seguir pola Consellería, que serían: no ano 2018, redacción do proxecto; no ano 2019, orzamento de 3 millóns de euros e adxudicación da obra; no ano 2020, orzamento de 2,5 millóns de euros e remate da obra. Unha previsión que non se vai a cumprir, xa que estamos en novembro e aínda non se formalizou o contrato para a redacción do proxecto. Outra previsión que non se vai a cumprir é a de 3 millóns de euros para o 2019, xa que ao final deron 600.000 euros
que por outra parte non entendemos para que os deron, xa que en outubro nos comunicaron que a obra non se ia a adxudicar ata novembro do ano próximo. E así está a cousa. Primeiro 3 millóns, logo 600. E como non lles dá tempo a gastalos, supoño 0 millóns. E o CAP nin está, ni se le espera de momento. O 5 de xuño empezou a licitación para a redacción do proxecto. 7 meses despois, aínda non se formalizou o contrato. A vostedes, que están fartos de adxudicar contratos, non lles parece algo moito? Para un concurso de ideas de 193.000 euros. E máis, cando a única prórroga que houbo foron 15 días concedidos ao xurado. E todavía máis, se temos en conta que o tempo que normalmente lle leva a adxudicar a Xunta é de 5 meses. Do que se deduce que estamos gafados. 1 ano e 2 meses para a cesión da parcela e 7 meses para adxudicar a redacción do proxecto. Total, que 2 anos despois de que nos dixeran que se iba a construir o CAP, aínda non temos proxecto feito. E supoño, menos de 3 meses non lle levará a facelo, así que xa estamos como mínimo no mes de marzo ou abril do 19. Que é o que vemos os que estamos esperando por este centro? Que dentro de 2 meses cúmprense 3 anos dende que pedimos o centro. E cando se empece a obra serán 4 anos. Repito, 4 anos para empezar a construir. E para cando empece a funcionar xa, non me atrevo a dicilo. A Xunta di que hai que cumprir os prazos de contratación e que por iso non se pode adxudicar a obra ata novembro do ano que ven. Desde logo que se empeza a licitación en maio ou xuño, dende logo que non. Se non votaran 7 meses para o proxecto, poderían licitar a obra a primeiros do 19. E así, a finais de ano, estaría algo da estrutura feita. Por outro lado, se damos por feito que o CAP non vai a estar para o ano 2020, que facemos cos rapaces que están esperando praza ata que este o centro acabado? Digo eu que algunha solución haberá que darlles, porque con decirnos que non hai prazas, o tema non se soluciona. Temos agora mesmo un rapaz con un diagnóstico de alteracións de conducta con retraso psicomotor e rasgos de autismo, que por circunstancias da súa patoloxía necesita urxentemente ingresar nun centro. Que pasa neste caso? Pois que ingresou primeiro en psiquiatría de agudos e agora, como non hai onde metelo, está en Piñor, á espera dunha praza que, por certo, en Galicia non hai. Saben que alternativa lle deron a súa nai, que o está criando soa? Pagar 2.200 euros nun centro privado. E logo disto, cando veña a campaña electoral, explíquenlle a toda esa xente que está ao redor dun neno con diversidade funcional, que é moita, que cando poñan a primeira pedra do centro xa pasaron 3 anos dende que lle o prometeron, que botarán outros 2 anos como mínimo para a construción. E logo terán que esperar outro ano mínimo para que empece a funcionar. E unha vez que lle expliquen isto, pregúntenlle á Xunta como lle piden a esta xente que deposite a súa confianza nas urnas. O artigo 119 da Lei de Contratos do Sector Público fai referencia á tramitación urxente do expediente. E no seu punto 1 di: podrán ser objeto de tramitación urgente los expedientes correspondientes a los contratos cuya celebración responda a una necesidad inaplazable o cuya adjudicación sea preciso acelerar por razones de interés público. Está claro que estamos incluídos na necesidade inaplazable e interés público. Solicitamos aos representantes públicos da nosa provincia que insten ao Goberno galego para que antes do maio do 19 salga a licitación da obra. Que dita licitación se faga con tramitación urxente e se aplique o artigo 156.3 apartado B da Lei de Contratos. Que se sorprendentemente a obra está rematada no ano 2020, como seguen asegurando, no ano 19 convoquen plazas para dotar de personal ao centro, xa que non olvidemos a exigencia da nosa provincia e a xestión pública do CAP, igual que no resto das provincias galegas. Pensamos que é o momento de que os cargos públicos da nosa provincia den un golpe na mesa e lle digan á Xunta que en Ourense tamén é da Comunidade Autónoma de Galicia e que os de Ourense chamámonos ourensáns, non parvos. É todo, moitas gracias.
Intervencións dos outros grupos, Democracia Orensana. Hola, bons días. Bueno, despois da intervención da portavoz do CAPT, pois eu sencillamente vou a ler as propostas que figuran na moción conxunta dos grupos políticos, que son dúas. Dice, polo tanto, exiximos que, tal como dixo o presidente da Xunta nas últimas declaracións feitas ao respecto, antes do mes de maio de 2019 saia a licitación a obra e teñamos os pregos que rexerán o procedimento da adxudicación da mesma e o seu equipamento. E dous, o compromiso en firme para que o centro este a pleno rendemento no ano 2020. Nada máis. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todos e a todas e moi bo día aos pais e nais e familiares de nenos e nenas con diversidade funcional que nos acompañan neste pleno. É unha situación que a min, por circunstancias familiares, non me allea e, polo tanto, pouco máis vou engadir. É unha petición xusta e necesaria e que non creo que na que non caben máis dilacións. Por iso van ter o noso apoio e o noso voto, como xa o tiveron en outra ocasión na que veo aquí. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados e demais persoas que nos acompañan hoxe neste pleno, ven aquí no salón de sesións ou a través da página web desta institución e de maneira especial os membros da plataforma que acaba de falarnos. Eu non vou entrar en ningún tipo de debate, non procede, e o que sí quero deixar claro é que o grupo do Partido Popular nesta Diputación Provincial e o seu presidente apoian con total determinación as reivindicacións que nos fixeron chegar a todos os portavoces no escrito que, como dixo o portavoz do BNG, acordamos presentar conxuntamente. En ese sentido, espero, e eu digo con total sinceridade en nombre propio dos meus compañeiros, que este acordo que hoxe adoptamos aquí sea determinante para que esta reivindicación defendida por todos, cada un da maneira que entende máis convinte, pero defendida por todos, sexa unha realidade nos plazos previstos e non haxa ningún tipo de demora. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervencións. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Como xa anunciei, hai outra representante da plataforma que tamén quere falar, entón eu tamén lle vou a ceder este segundo turno para que poida intervir. Moitas gracias. Bos días a todos e gracias por cedernos outra vez o turno de palabra. Hoxe, ademais de exixir un... Por favor, diga o seu nome e apelido. Sí, Álvarez García Raquel. Comezo. Ademais de exixir hoxe o compromiso firme para que o CAP este en pleno funcionamento no ano 2020 en Ourense, hoxe tamén vimos poñer encima da mesa outros temas que son moi importantes para estas persoas que teñen diversidade funcional, xa que estamos abandonados, pero en moitos aspectos. Unha destas necesidades fundamentais son os servicios odontolóxicos. Se non o coñecen esta problemática, as persoas que teñen patoloxías neurolóxicas, as persoas con Alzheimer, todos os reinos que teñen diversidade funcional, necesitan uns cuidados especiais á hora dunha intervención ou dun cuidado da boca. Por lo tanto, por mínimo que sexa unha operación ou un cuidado bucodental, necesitan anestesia. Isto que quere dicir? Que non poden ir, como podemos ir nós, a un dentista ordinario, necesitan uns cuidados especiais. Por iso, xa fai máis de 20 anos, e gracias á AMPA do CE Miño, do Colexio de Educación Especial de Miño, en colaboración co doctor Villalón, a Xunta de Galicia concedeu unhas axudas bancarias e conseguiuse un quirófano destinado a estas intervencións, conseguiuse o equipamento necesario para este colectivo de persoas e un dentista que fixo o traballo voluntariamente, o doutor Villalón. O doutor Villalón comunicounos que, despois de estar todos estes anos traballando de forma altruísta, xubílase. Por lo tanto, cal é a nosa preocupación? Que este servicio que ata agora estuvo en pleno funcionamento deixe de funcionar. Sería un gran retroceso para Ourense.
Polo tanto, unha vez que temos este servizo na provincia en funcionamento e aproveitando que xa dispoñemos do material de todos os medios necesarios, non podemos deixar que deixe de funcionar. É un servicio importante para toda a provincia e para un colectivo, como dixen, moi amplo. Non é só para nenos que teñen diversidade funcional, é tamén para colectivos de persoas con Alzheimer, o que quere dicir para persoas de 40 anos con patoloxías neurolóxicas, con todo tipo de patoloxías. Aínda que o complexo hospitalario nos informou que vai a seguir funcionando, pedimos que, por parte desta Deputación, faga os trámites necesarios e oportunos ante o complexo hospitalario para que inste a quen lle corresponda a continuidade deste servicio con carácter permanente e que non vai a depender da vontade dun profesional. Ben, outro tema que tamén é importante e relevante é a escasa ou nula, por non dicir nula, oferta pública de actividades impulsadas polos organismos. Os nenos con diversidade funcional que aínda están en período escolar, que están en período escolar, nos períodos non lectivos, por exemplo, no verán, que son 3 meses, non teñen ningunha actividade dirixida a eles e as súas características. Neste caso, a familia vai ser o único campamento, por dicirlo de algún modo, campamento de verán que disfruten. Sentímonos abandonados unha vez máis nesto. Por qué? Porque noutras provincias sabemos que, por exemplo, en Coruña e en Vigo, isto non pasa. Por exemplo, en Vigo, a Consellería de Política Social, mediante a colaboración con entidades sociais, ofrece programas, ofrece proxectos, ofrece servizos para a atención destes colectivos, como, por exemplo, proxecto de autonomía persoal, proxecto de buena mano, atención a persoas con enfermidades mentais e as súas familias, e así uns cuantos que vos mesmos o podedes comprobar en Política Social na páxina do Concello de Vigo. Por que os nosos nenos e as persoas que o necesitan da nosa provincia non teñen estes medios? Por que quedan abandonados cando non hai nada para onde mandalos? Non o sabemos. Pero queremos solucións, e queremos respostas, e queremos facer que a vida destas persoas sea máis xusta e máis feliz, xa que por eles mesmos non son capaces de pedilo, non son quen de vir aquí hoxe e dicir eu quero unha actividade extraescolar para o verán. Eles non son capaces, por iso vimos, no meu caso, unha irmá, familiares e moito máis. Por outra banda, aínda que sabemos que é competencia directa do Concello e non da Deputación, queremos facer tamén fincapé noutro tema que, en vez de prosperar, cada vez vai a menos, a lei de dependencia. Esta provincia... Ai, se o sabía eu isto. Esta provincia está na cola neste asunto. Sabemos que recentemente hai numerosas baixas de usuarios que deixan de utilizar o servizo da lei de dependencia, xa sea por falecementos ou porque os seus familiares se fan cargo deles. Entón, se hai usuarios que deixan de utilizar este servicio, por que non se dan novas altas? Nós sabemos que hai moitas baixas de usuarios e non se están dando novas altas. O Concello de Ourense recibe unhas subvencións por parte da Xunta de Galicia para que contrata as persoas necesarias para levar a cabo o respiro familiar, que é unha axuda que consiste en atender a persoa dependente na casa. Entón, volvo a repetilo, se hai numerosas baixas, que pasan con esas horas, que pasa con ese diñeiro que a Xunta de Galicia ofrece ao Concello e non se cumple? Entón, o Concello... xa está iso. Estas problemáticas que hoxe estamos plantexando aquí só son algunhas de outras moitas que atopamos os familiares a día cando temos unha persoa destas características na nosa casa. Por eso, xa a modo de conclusión persoal, eu pregúntome, por que eu, que son unha rapaza que teño todas as facultades mentais, físicas, psíquicas e todo o demais, teño facilidades educativas, facilidades sociais, sanitarias, de ocio, tempo libre, porque a miña irmá, que ten 20 anos, o ano que ven se ten que quedar na casa se non hai ofertas de prazas públicas nin hai un CAP.
porque a miña irmá temos a que desplazala para Santiago para os tratamentos odontolóxicos e nos quedamos sen o servicio que hai en Ourense. O que isto conleva desplazar a unha persoa, toda a familia, estar en Santiago, desplazalo, é un gran inconveniente. E por último, por que no verán non poden disfrutar dun campamento, dunhas actividades igual que o resto dos nenos que non teñen necesidades educativas especiais? Moitas gracias. Moitas gracias. Intervención dos grupos, Democracia Orensana. Bueno, xa escoitamos a portavoz da plataforma facer referencia aos múltiplos problemas dese colectivo. Solamente quería apostillar unha cousa que dixo. Dixo, falando dos tratamentos odontolóxicos, que eses pacientes necesitan anestesia. Estou seguro de que o que quixo dicir foi que necesitan, en moitos casos, anestesia xeneral. Eses pacientes, a veces, para facer un simple empaste ou para facer unha extracción sencilla, hai que dormilos como se fora unha operación do corazón. O sea, que necesitan, porque claro, non están quietos, a veces non siguen as instruccións que lle dá o dentista, a veces tragan as piezas sin darse conta, entón moitas veces, a veces precisase máis dun profesional para sujetalos e para tranquilizalos, entón en moitos casos os profesionais para unha operación sencilla, sinxela, xa digo, unha mera endodoncia, a veces teñen que facer anestesia xeneral, e estou con todos os riscos que se supón, como xa saben. Creo que eso foi o que quixo dicir cando dixo que necesitan anestesia xeneral. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Nada, brevemente, señor presidente, porque pouco podería decir ou pouco podería engadir ao xa dito, é dicir, nas miñas palabras, as miñas verbas non terían esa carga de verdade e de profundidade do que acabamos de escoitar, simplemente para decir que teñen todo o noso apoio a unha reivindicación e a unhas demandas que entendo que son totalmente xustas. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Tamén con brevedade facemos nosas estas reivindicacións unha vez máis, e este grupo e o seu presidente as fará chegar a aquelas institucións ou organismos que sea menester para que sea en realidade máis pronto que tarde. Moitas gracias. Un breve turno de peche, se queren, como unha moción conxunta. BNG non fan uso del, entón sometemos a votación, rematado o debate, esta moción conxunta dos grupos políticos. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 3. O punto 3 é o programa de cooperación coas entidades locais en materia de servizos sociais Ben Ourense, personal técnico 2019. Ten a palabra o señor vicesecretario, cando queira. Sí. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Trátase dunha proposta que foi ditaminada xa na Comisión Informativa de Igualdade, Benestar e Emprego co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións do Grupo Socialista, de Democracia Orensana e do Bloque Nacionalista Galego. En este caso, a proposta que se somete a debate e votación no Pleno é de aprobar inicialmente o Programa Provincial de Cooperación coas entidades locais en materia de servicios sociais, denominado Ben Ourense Persoal Técnico 2019, conforme as bases que figuran no texto da proposta, as bases xerais, as bases relativas a acción primeira, de equipos técnicos municipais de servicios sociais e as bases específicas de acción segunda relativa a asistencia técnica e xurídica aos servicios sociais municipais. Ao tratarse dun programa provincial de cooperación, no apartado segundo establecese o sometemento do mesmo á información pública por prazo de 10 días hábiles mediante anuncio que se inserirá no Boletín Oficial de Provincia na sede electrónica da Deputación. Durante o bendito prazo, as persoas interesadas poderán formular as alegacións e suxestións que estimen oportunas que deberán ser obxecto de resolución expresa polo Pleno e, no caso de que non se formulasen alegacións en prazo, o programa considerarase automáticamente aprobado de forma definitiva, procedéndose a publicar o seu texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Deputación. En intervención dos grupos, BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente repetir os mesmos argumentos de outros anos respecto deste punto. Nos vamos a optar por abstención. Xa temos dito máis veces que pensamos que esta é unha competencia impropia e que isto debería estar atendido por a propia Xunta de Galicia. En todo caso, si valoramos o feito de que se intente paliar esas carencias desde esta institución. En todo caso, co que sí que non estamos en absoluto de acordo é que
que queden fora os concellos de menos de 5.000 habitantes, que son a maioría na nosa provincia, e que queden excluídos, como digo, da posibilidade de dispoñer de técnicos de apoio en servicios sociais porque non entran dentro deste programa. Nos vamos a optar por a abstención. Moitas gracias. Democracia Ourensana, non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Moitas gracias de novo, señor presidente. Nós tamén nos imos a abster, igual que fixemos anos anteriores, e a razón xa temos dito tamén, é moi sinxela, anticipouna tamén o portavoz do BNG. É dicir, quedan fora os posibles usuarios e posibles destinatarios desta provincia os daqueles concellos de menos de 5.000 habitantes que non están mancomunados. Eu sei, porque xa debatimos máis veces, temos falado deste tema, que nada lles impide que se agrupen e que presenten un proxecto, pero estamos no de sempre. Teñen que avanzar o diñeiro e moitas veces os concellos non teñen posibilidades de avanzar este diñeiro. Habría que buscar algunha fórmula e tampouco teñen garantías de que finalmente yo vai andar, porque son tenido outras veces que é unha partida que está pechada para os concellos e para a planificación que xa existe, según ven no anexo. Por lo tanto, esa é a razón pola que nos imos abster. Do contrario, votaríamos a favor. Grupo Popular. Gracias, presidente. Vou a ser moi breve, pero considero que debo dicir algunhas cousas, porque, como xa se apuntou aquí, os argumentos son ano a ano os mesmos. Entonces, ben, só darei uns cuantos datos, non só para nós, que tamén, senón para a xente que nos poida estar escoitando ou seguindo neste pleno agora ou a posteriori. Pois ben, como ben se di na proposta da presidencia, as bases que hoxe teremos aquí foron redactadas por a área de benestar, que declaro co apoio da Secretaría Xeral, non podía ser de outro xeito. E teño que dicir tamén que estas bases adáptanse e recollen na súa formulación a definición do Decreto 99/2012, que regula toda esta problemática, e cuxo perfil profesional defínese neste decreto que sexa diferente ao de traballador social. O módulo económico subvencionado por a Deputación adáptase así ao previsto tamén na orde de 13 de xullo de 2016 da Consellería de Política Social. Debo destacar tamén que, tendo en conta os módulos económicos que son de aplicación para o cálculo económico e o número de técnicos que corresponden ás entidades UNIS e UTES da provincia, as disponibilidades orzamentarias, e isto tamén hai que destacalo, o diñeiro non é infinito, é o que as disponibilidades orzamentarias previstas para o ano 2019 ascenden a contía de 299.511 euros. E este programa refírese a dúas accións moi concretas. Unha primeira acción de asistencia económica co obxecto de garantir o financiamento aos nomeamentos de persoal técnico dos equipos municipais de servicios sociais comunitarios con perfis profesionais, repito, diferentes e complementarios, eso sí, ao de traballador social. É unha segunda acción de asistencia técnica e xurídica en materia de servicios sociais complementarios da asistencia económica. Este servizo, señores Rodríguez Suárez e Fraga Cibeira, este servicio prestarase de xeito prioritario ás entidades locais correspondentes ás áreas rurais de menos de 5.000 habitantes e rurais de alta dispersión. E quede claro que estas prestacións serán totalmente gratuitas para esos concellos e mancomunidades. E digo que quede totalmente claro. Outra cousa son determinados intereses lexítimos, determinados concellos e os seus responsables que pretenden outro tipo de vías de solución de algúns temas persoais, políticos ou parapersoais ou parapolíticos. Enténdaseme ben. En relación coa acción 1 de prestación económica, debo dicir o seguinte: o importe da subvención por profesional será equivalente aos módulos económicos previstos no artigo 47 do xa citado Decreto 99/2012, polo que se regulan os servicios sociais comunitarios e o seu financiamento, modificados, eso sí, pola orde de 13 de xullo de 2016. É dicir, por cada técnico do grupo A, subgrupo A2 para UTES ou UNIS, que xa citei, 16.815 euros. E por cada técnico do grupo A, subgrupo A1, PASUNIS, 20.229 euros.
O cadro de distribución destas subvencións non o vou a repetir porque figura na documentación que obra no poder de todos vostedes no anexo 1 destas bases. Polo que respecta á acción 2 de asistencia técnica e xurídica aos servicios sociais municipais, debo aclarar tamén o seguinte. O equipo técnico provincial de servicios sociais, e digo o equipo técnico provincial de servicios sociais, operará baixo a dependencia da área de benestar e realizará labores de coordinación e apoio aos equipos municipais e mancomunidades. E repito outra vez, e dirixirase prioritariamente ás entidades correspondentes ás áreas rurais de menos de 5.000 habitantes e ás áreas rurais de elevada dispersión. E, como xa dixen anteriormente, prestacións totalmente gratuitas. Polo tanto, non queda ningún concello desamparado que non teña necesidade deste servicio e desde aquí se lle prestará no momento oportuno. E dito isto, adiántolles que o programa Ben Ourense de cooperación coas entidades locais da provincia para a prestación do servicio de axuda no fogar básico presentarase en breve e como novidade introducirá unha clasificación de concellos desta provincia en función da súa situación demográfica. Esta proposta está en consonancia, ou estará en consonancia, cos acordos da Federación Española de Municipios e Provincias e tamén en sintonía, hai que dicilo, co Real Decreto 1234 do presente ano, que se refire precisamente á concesión directa de subvencións a entidades locais para proxectos de emprego, autoemprego ou emprendemento colectivo dirixidos a afrontar o reto demográfico en concellos de menor poboación que, desgraciadamente, na nosa provincia son casi todos. Deste tema estou seguro que na moción que ven a este pleno falará o meu compañeiro, señor Anta, con detalle. E adiántolles tamén que esta Deputación presentará un proxecto o aveiro do disposto neste Real Decreto para o fomento do emprego xuvenil no que está traballando o meu compañeiro vicepresidente, señor Pumar, e os técnicos desta casa. E dito isto, creo que queda suficientemente claro que o programa é completo na medida en que pode esta Deputación, dadas as súas disponibilidades presupuestarias, e ningún concello, repito, quedará sin asistencia técnica que precise. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervencións. Non fan uso do seu turno. Sí, Grupo Socialista. Sí, simplemente para lle precisar ao señor Álvaro Baño e dicirlle unha cousa. Créame, señor Álvaro Baño, que nesta cuestión o que menos me interesa son os intereses que poidan ter os alcaldes. Interesa, ademais, aqueles posibles destinatarios, aqueles posibles usuarios de concellos de menos de 5.000 habitantes que non estean mancomunados e que non poidan acceder á acción 1. Asistencia económica. Eu non falei da asistencia técnica e xurídica, que evidentemente é para todos, tal e como está contemplado, en a que incluso terán prioridade aqueles concellos, serán prioritarios aqueles concellos que teñen menos de 5.000 habitantes. E ao tempo que digo isto tamén lle formulo unha pregunta, é dicir, que inconveniente hai para que nas bases se incluya unha fórmula destinada a abrir a posibilidade de que aqueles concellos de menos de 5.000 habitantes non mancomunados se poidan agrupar e chegar a unha poboación de 5.000 e aberta esa posibilidade? Ábrana. Se finalmente non hai ningún os concellos que acudan a esa fórmula, eu terei que entón que me calar. E direi, non queren, pero abran esa posibilidade. Que é o que o impide? Eu creo que nada. Entón, nós sí que a votaríamos. E falamos da acción 1, non confunda coa 2. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Vexo que me colleu testigo o señor Fraga Cibeira e os dous sabemos por qué. E máis xente que está aquí tamén. Pero, bueno, vámoslo a deixar así. O que nos ocupa aquí é o xenérico e non o particular de nadie en particular. Valga a expresión. E, mire vostede, a asistencia económica é precisamente para cofinanciar, e digo cofinanciar, é dicir, que aqueles concellos ou mancomunidades ás que se lle concede esa dotación económica teñen que poñer cartos ou pagarlle un sueldo mísero a esos técnicos. Polo tanto, non é o 100%. E, sin embargo, na asistencia técnico-xurídica, a través desta casa, os técnicos irían con gratuidade total aos concellos que o reclamáramos no seu momento. Iso é así.
e se usted o leva o tema por aquilo de generar empleo necesario ou non necesario, que sempre é necesario, pero menos necesario, e usted xa sabe por onde vou, pois entonces terei que darlle a razón. Se non, a provincia queda suficientemente cuberta con esta asistencia económica nesas UNES e UTIs ás que me referín e cos técnicos desta casa naqueles concellos de menos de 5.000 ou de alta dispersión que reclamen ou soliciten a axuda correspondente neses dous apartados, técnico e xurídico, e nada máis. Rematado o debate deste programa de cooperación, sométese a votación. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4, que é o convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Red.es e a Deputación Provincial de Ourense para o desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes da Axenda Digital para España, CO 75/18 SP. Ten a palabra o vicesecretario xeral. Gracias, presidente. Esta proposta foi dictaminada de xeito favorable na Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente da Deputación, co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións, tanto do Grupo Socialista como da Democracia Ourensana como do BNG, e a proposta que se sometería a debate e votación neste pleno é a seguinte. En primeiro lugar, aprobar o convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Red.es e a Deputación Provincial de Ourense para o desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes da Axenda Digital para España, co clausulado que figura no texto do ditamen que coñecen todos os deputados e deputadas. En segundo lugar, ao tratarse dun gasto plurianual, comprometerse ao cumprimento do réxime financiero proposto, co compromiso de incluir nos orzamentos xerais desta Deputación para os exercicios previstos as cantidades que correspondan. En terceiro lugar, designar como representantes da Deputación na Comisión de Seguimento prevista na cláusula 8ª do convenio ao presidente da Deputación e ao director da Área de Transparencia e Goberno Aberto da Deputación, podendo ambos ser sustituídos polo deputado ou deputada, funcionario ou funcionaria que no seu momento designe a presidencia. Grazas. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente para decir que nos vamos a manter a posición da Comisión Informativa e vamos a optar por abstención. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola, buenos días a todos y sobre todo hay que ser educados, decir bienvenidos a todos los que han venido de ese viaje a Argentina que ha puesto a Ourense en el mapa en la fiesta de San Martiño. Una auténtica vergüenza más de aquí del presidente de la Diputación que fue allí a hacer el ridículo. Lo que hay que hacer es lo que hacen ahora, que vienen a jugar, que se anunció hoy que el día 9 vienen a jugar aquí la final de la Copa Libertadores a España. Eso sí que es dar pasta, vienen aquí a jugar. Y entonces dijeron hoy por la radio, a Madrid le ha tocado el gordo. Porque la Copa Libertadores se viene a jugar a Madrid el día 9. Dice, le ha tocado el gordo. O que non se falle, que os cuartos de Ourense levalos alá. O que importa que veñan elos e traigan para aquí. La única persona que nosotros hemos constatado que fue a Argentina en ese viaje del Premio Ourensanía y pagó ese viaje de su bolsillo, el billete y la estancia, es el señor que está aquí detrás, el alcalde de Petín, el señor Miguel Bautista. Es el único que lo ha hecho. Todos los demás chupando del bote. Y todo para nada, para nada. Este señor del pueblo, de una alcaldía humilde, se lo ha pagado de su bolsillo. Una alcaldía humilde como es la de allí del señor Placio, de Lobios o de Muiños. Pero se va, seguramente tú no lo pagabas de tu bolsillo. Bueno, pues dicho esto, tengo que decir que estamos con esta moción que realmente me parece fascinante y cuando vi que se traía esta moción a pleno le dije a Armando, esta me la pido yo, si puede ser. Y entonces llama la atención ya para empezar, es de mis preferidas, porque es como todos los ¿cómo se dice? Estos gobernantes psicópatas que gobiernan el mundo en distintos regímenes que ha habido, todos utilizaban nombres rimbombantes y todo lo contrario a lo que querían decir. Y entonces aquí José Manuel Baltar no podía ser menos. De forma que a este convenio le llaman atención, siempre apuntándose con lo que hai con el plan de Red.es, es desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes da Axenda Digital para España. Es decir, la última provincia de España le encanta siempre ponerse la etiqueta de inteligente. Y la provincia que menos turismo tiene, turismo inteligente. O sea, engañando siempre con nombres a lo que es realmente la auténtica realidad. Bien, en lo que vemos aquí en este convenio, fijaros ustedes qué secciones van a tener de este convenio. Una plataforma integral de turismo inteligente de todos los recursos turísticos de la provincia denominados Ourense a tu alcance, que ofrece servicios potencializados llamados Siente Ourense y después también Ourense te guía. ¿Y qué van a hacer? Pues un cadro integrado por el portal web, aplicaciones móviles de información turística, planificación de rutas, desenvolvemento de contenidos interactivos, bla, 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 una técnica atrapallada. Al final vamos ao grano, son 3 millones de euros y de esos 3 millones de euros
la Diputación va a poner el 40%, que son 1.200.000. Es decir, 1.200.000 a mayores de lo que gastamos promocionando el turismo anualmente. En este convenio de 3 millones tenemos que pagar 1.200.000. A mí de poco me sirve que el Estado me pague 1.800.000 por dos motivos. Uno, el Estado va a pagar el 60% de 3 millones y es 1,8. Pero como es algo que no va a servir para nada, flaco favor me hacen. Y punto número 2, como me obligan a mí a pagar 1,2 millones, realmente lo que hacen es que tiramos 1,2 millones. Miren, hace un mes y medio hubo aquí la reunión termal de termalismo de Europa. Y en esa reunión de termalismo europeo yo fui y nosotros empezamos a hacer ya un reportaje, fuimos nosotros pioneros diciendo que el termalismo en Orense era un bluff, y fuimos a ver simplemente aquí al lado de casa, en Vidago y en Chaves, ver la diferencia entre Vidago y Chaves y Orense, que fue un reportaje espectacular. Vamos a hacer más reportajes por Europa y en esa reunión yo le dije al representante de Bath que íbamos a ir a visitarlo, a él y a otros sitios. Automáticamente lo escuchó este señor y ya se cogió un ticket de avión y ya se fue allí antes que llegáramos nosotros para salir. José Manuel Ralptar se reúne con el datatal de Bath. Y fue allí, nosotros íbamos a ir a Bath, íbamos a ir para informarnos y para hacer un reportaje de que todo Orense vea lo que es Bath. Este señor, José Manuel Baltar, se va a Bath con dinero público pagado por él y va a Bath para decirse un mano a mano entre el de Bath y yo, haciéndose la foto. Hey, mira, que aquí estamos dos auténticas potencias del termalismo, mano con mano, para hablar de estrategias comunes. No se puede hacer más el ridículo. Se fotografía con Kennedy, con Obama, se fotografía con el presidente de la Comisión Europea, Juncker, mano a mano, José Manuel Baltar y Juncker. Y ahora coge y se va a Bath a hablar con la máxima potencia de termalismo, mano a mano, entre Orense y Bath. ¿Quieren ustedes que le digamos las diferencias entre Orense y Bath para que ustedes vean de qué sirve este convenio de esta atrapallada? Pues mire, hemos hecho nosotros la investigación. Miren, Bath tiene 89.000 habitantes, la provincia de Orense pues tiene 300.000. Orense tiene muchísimos más habitantes, lo que es la provincia, que el territorio de Bath. En fin, Bath tiene lo que sería pernoctaciones, tiene 3.400.000 al año. 3.400.000. Orense tiene un 20%, 600.000. 620.000. Con lo cual, estamos hablando que Orense solo tiene un 20% de exportaciones. Pero ojo, la mayoría de las pernoctaciones que de Orense, de gente que viene a los hoteles, pensiones, residencias de Orense, que son 620.000 al año, la gran mayoría no viene por el termalismo. ¿Por qué? Porque esta cifra es prácticamente igual a la que había hace 15 años cuando prácticamente no había termalismo ni se promocionaba el termalismo. Es decir, Orense tiene unos visitantes, bien sean por motivos familiares, por turísticos, porque sí, porque ahora en todas las ciudades del interior se acaban visitando, es normal que tengan turismo, obviamente Orense es de las que menos tiene de España, pero todas las ciudades tienen turismo. Entonces, la gran mayoría, si no existiera el turismo, habría estas pernoctaciones igual. A lo mejor, en vez de 620.000, 600.000. Sin embargo, en Bath casi todas son por el termalismo. O sea que hablamos de la diferencia, a lo mejor es de 91. La diferencia entre Bath y Orense en noches de hotel por termalismo puede ser de 91. Le voy a dar unos datos impresionantes. En Bath, el 10% de la población, de los 80.000 habitantes, trabaja en el termalismo. En Orense, el termalismo, pues funcionan 5 empleados en Achabasqueira, otros 5 en el otro privado de Damuiño. Luego unos 8 más en las públicas, 5 y 5, 10 y 8, 18. Ahora, fíjate que la cafetería sigue cerrada, no da ni para un empleado, no da ni para empleados de mantener una cafetería. O sea que estamos hablando de 20 y pico personas contra 10.000. En Bath hay 10.000 personas trabajando en el termalismo. En Orense ciudad, unas 20 y pico. Luego, claro, si le metes en Layas, métele ahí 10 más, pero claro, son subvencionados. ¿Qué ocurre? Que mientras a Bath la gente va a gastar el dinero, aquí las plazas todas son muchas regaladas, porque la Diputación subvenciona las estancias en Layas o, por ejemplo, en Lobios o en otros puntos de la provincia. Con lo cual, mientras en Bath van a dar dinero, nosotros vamos a gastarlo. El termalismo sirve a Orense para gastar dinero y en Bath para ingresarlo. Vamos a darle algunos datos. En el ticket para darse un baño en Bath, un baño romano, cuesta 16 libras, que son 20 euros. Aquí, en Las Burgas, es gratis. Es decir, nos cuesta dinero, porque eso tiene un mantenimiento. Mientras en Bath pagan 20 euros, aquí en Las Burgas es gratis. ¿Para qué queremos nosotros ese termalismo? Gratis. Pues sí, lo único que da son gastos. Tiene además 2 hoteles, Bath, aparte de tener 300 alojamientos, tiene 2 hoteles de 5 estrellas que son spa. Aquí tanto se habla del spa que hay que hacer, y la Xunta no pone un duro para poner aquí nada. Solamente se habla, pero aquí no se hace el hotel balneario que la Xunta dice no va a hacerlo. Por cierto, mejor que no lo hagan, porque lo único que va a traer es pérdidas. Además, vamos a ver, hay que ser claros, que la gente aquí yo creo que no lo tiene claro. Hacer un balneario, se lo tengo dicho a mucha gente. ¿Por qué en Orense la gente dice hay que hacer un balneario de lujo en Orense de 5 estrellas? No, hombre, no. Sería un fracaso. ¿Por qué? Porque un balneario de lujo hay que hacerlo en un entorno paradisíaco.
Orense ciudad no tiene ningún entorno paradisíaco. ¿Cómo lo vas a hacer donde se quería hacer, donde estaba el matadero? Mirando para enfrente y ves el acceso centro a la autovía, que eso parece un escalestre que se te va a caer encima. Tú si quieres ir a relajarte a un sitio en el que pagas 150 euros al día para ver un escalestre allí encima. Hombre, por Dios. Lo primero que dicen es tener un entorno paradisíaco. Entonces hay un principio de marketing que dice, si no puedes competir, no compitas, porque si no vas a perder. En lo que más se parece Baza a Orense es que hay un río que cruza la ciudad. Un dato rápido de lo que es el turismo, que hoy lo desvelamos en Democracia Orensana y que es algo espectacular. Miren, en Orense, en la provincia de Orense, y ustedes hacen aquí los cálculos, tenemos que las pernotaciones de hotel son en torno a 600.000 al año. Muchas son habitaciones baratísimas de 15-20 euros y otras son de 80 euros. Obviamente de ahí, de esos 80 euros, una parte es el IVA, ¿vale? O sea que realmente acaba siendo menos. Total, que lo que viene generando el turismo en Orense, en los hoteles, vienen facturando 24 millones de euros al año. 24 millones de euros. En Baz facturan 400 millones. 24 contra 400. Pero es que de esos 24 millones, usted tiene que ver cuántos es del termalismo. A lo mejor de estos 24 millones que factura Orense, por el termalismo a lo mejor vienen un millón, o sea, se factura 1 millón de euros, que lo dudo. Dudo mucho yo que el 10% de los visitantes de Orense sea por el termalismo. Pero es que fíjense, en caso de que sea el 10%, que serían 2.400.000 euros, es decir, que se facturara 2.400.000 euros, Orense en promoción turística se gasta mucho más. Entre la Xunta, el Concello y la Diputación se gastan en turismo mucho más de 2.400.000 euros. Con lo cual gastamos mucho más de lo que ingresamos. Una auténtica aberración surrealista. El Estado español se gasta en promoción de la marca España, se gastan creo que son 1.000 millones de euros de publicidad. Coño, pero es que el Estado español factura una auténtica salvajada en turismo, entonces compensa. Ahora este señor y el alcalde y la Xunta de Galicia se gastan en promocionar Orense más de lo que se recauda por turismo. O sea, una auténtica aberración, algo impresionante. Ustedes imagínense un ejemplo, que John Holper me promocione guitarras eléctricas y me haga unos anuncios por 10.000 euros y luego facturo 9.000. Ojo, es que además de los 9.000 no es todo beneficio, porque lo que se factura en el hotel no es todo beneficio. Bueno, pues esta es la auténtica aberración. Hoy la región traía también aquí otros datos impresionantes. Me levanto y lo primero que vemos aquí ya es, en el tema de la región, vemos Foro de la Región. El AVE es una oportunidad sin precedentes. Utilizan frases mentiras, eslóganes que son para alucinar, como por ejemplo lo que dijo el otro día Baltar también en la prensa, que dice, es una frase que se utiliza mucho, que es Orense es la entrada del AVE a Galicia, con lo cual hay que aprovechar ese recurso. Vamos a ver, es una auténtica aberración. ¿Qué más da que Orense es la entrada de la Galicia? O sea, para empezar, es mentira. La entrada de la Galicia es Agudiña. ¿Y Agudiña o qué? É Agudiña. Claro, o sea, é Agudiña, ¿de qué sirve que Agudiña sea entrada a Galicia? ¿Cambió algo Agudiña porque sea la entrada de la Galicia? No, ni cambió ni va a cambiar. Entonces, para empezar, es mentira que Orense sea la entrada del AVE a Galicia. Pero aunque lo fuera, ¿qué más da? Que máis dá que sea a primeira parada? Que máis dá ser a primeira, que a segunda, que a terceira, que a cuarta? O que importa é cal é a estación central. A estación central de momento é Santiago, porque aí se bifurca para Vigo. Que es lo que quiere Orense. Orense necesita tener un AVE directo a Vigo para ser la estación central de Galicia. La estación que siempre fue de Empalme. Ahora, ser la primeira parada, la segunda ou la terceira, que máis dá? E anda con estos rollos. Orense ten que aproveitar a oportunidade de ser a entrada do AVE a Galicia. Pero este tío alucina. Bueno, pues aquí en el foro de la región, si ustedes lo ven que hablan del AVE, es una oportunidad sin precedentes. Pero vamos a ver, vete a Zamora. El AVE, ya hay un AVE en Madrid-Zamora. ¿En qué cambió Zamora? En nada. Algunas personas que les es cómodo y algunos incluso van a trabajar a Madrid y vuelven el mismo día. Pero Zamora sigue siendo ¿qué? ¿Zamora es o qué? Y tiene AVE, ¿y qué? ¿Y quién cambió Zamora? En nada. ¿En qué va a cambiar Orense? En nada. ¿Qué ocurre? Que venga cuanto antes porque es un recurso, una ventaja, una infraestructura necesaria. Pero pensar que el AVE va a transformar Orense, hay que vivir en una nube. Y lo que sí transforma Orense para mucha gente, ¿sabe lo que es? Este foro de la región. Aquí lo tienen ustedes. Toda la gente que ayer fue a cenar, que salen aquí 100 personas después del foro a cenar, y todo esto lo pagamos los orensanos. 100.000 euros al año en el foro de la región. Viene una persona a dar una charla, se hacen unas cenas, posan, lo pasan de maravilla, comen gratis, cenan gratis, y esto es para lo que sirve el dinero. 100.000 euros que le damos a la región en el foro de la región al año para unas conferencias que, oye, es mucho más barato comprar el libro y regalárselo a la gente. Coño, o que lo miren en YouTube. O sea, ¿cómo se puede subvencionar unas conferencias por 100.000 euros cuando la mayoría son gratis, tanto en la televisión como en YouTube? Y gastas esta animalada, pero claro, si luego se gasta invitando a esta gente. ¿Y quién lo paga? Lo pagamos nosotros. En esto se gasta el dinero. Democracia Sana está en contra de gastar este dinero porque, aunque el Estado va a poner 1.600.000,
800.000 no sirve para nada porque es tirar el dinero. Nada más en la primera intervención. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Nos non nos opoñeremos a que veñan cartos de fora e subvencións de outras administracións para esta provincia, pero como queira que outras xestións de proxectos anteriores non deron o froito agardado, o noso posición vai ser a de absternos e agardaremos ao que dá de sí. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Buenos días a todas y a todos. Estamos aquí en este punto del orden del día para hablar de un convenio con Red.es. Y siguiendo la hoja de ruta marcada en el plan de mandato por nuestro presidente Manuel Baltar, donde uno de los puntos claves era posicionar esta provincia como una provincia inteligente, pues es uno de los puntos más que queremos poner en marcha. Ya en este periodo de tiempo pusimos en marcha, como bien pueden saber todos ustedes, el programa de cooperación de administración electrónica con todos los ayuntamientos, un programa de cooperación, otro programa de cooperación para implantar la nueva ley de protección de datos para que todos los ayuntamientos que no tienen las infraestructuras básicas puedan tener esas ayudas. Y también pondremos ahora, próximamente, gracias a un acuerdo con Abanca, un centro de innovación tecnológica en la finca Sevilla. Esta convocatoria, pues, una vez que todos tienen que saber que es una concurrencia competitiva, donde se pueden presentar todas las administraciones de más de 20.000 habitantes y las diputaciones, concurrimos a ella gracias al equipo técnico de esta institución, en este caso por la Dirección de Transparencia y Gobierno Abierto, que tuvieron la oportunidad todos ustedes en comisión, a petición suya, por parte del Grupo Socialista, en Comisión de Transparencia, solicitaron que en Comisión de Turismo interviniese el director de área de Transparencia. Asistió, informó, dio cuenta de todo en qué consiste este proyecto y la verdad es que es una buena noticia para esta provincia, teniendo en cuenta que en septiembre fue cuando tuvimos la resolución de esta ayuda, lo cual nos va a posicionar a nivel nacional como un referente tecnológico y, sobre todo, pensando que lo que es la ayuda va dirigido a lo que es el turismo inteligente. Y tengo que darle dos datos importantes. En toda España solo se aprobaron 24 proyectos, 24. Y en Galicia se aprobaron 4 proyectos, los cuales son los siguientes. Uno, Mancomunidad de Salnés, por un importe de 1.400.000, Diputación de Pontevedra, un importe de 1.900.000, Ayuntamiento de Ourense, 2.908.000 y Diputación de Ourense, 2.989.000 millones de euros. ¿Qué quiere decir esto? Que entre estos 4 proyectos podemos decir que Ourense, entre Diputación de Ourense y Ayuntamiento de Ourense, hemos obtenido el 63% de la financiación que había para todo Galicia. Esto es lo que consiste este convenio. Tenemos 4 años para trabajar, como bien pueden saber ustedes en el convenio, que tienen toda la información, es un acuerdo plurianual, por eso lo traemos aquí a pleno. Y bueno, pues es el primer paso para poder el presidente firmar este convenio y ponerse a trabajar con Red.es mano a mano y poner como la provincia de Ourense como referente tecnológico en materia de turismo. Muchas gracias. Segunda quenda de intervencións. Benegano fai uso do seu turno. Democracia Orensana. Sí, me retumban las palabras que acaba de decir ahora el señor Pumar. Ourense, referente tecnológico en materia de promoción de turismo. Ourense, referente tecnológico. Pero ¿qué dices, hombre? ¿Pero qué dices? Mira, provincia inteligente. Mira, provincia inteligente, muchas luces no hay ya en el Concello de Ourense, ¿o no? O por lo menos luces navideñas parece que non vai a haber. Provincia inteligente, xa moitas luces non tedes. Mira, el me hace gracia porque el otro día tardamos en descifrarlo un poco y al final lo vimos. Hizo aquí, señor Baltar, diciendo que tenía un proyecto para despegar a Ourense a partir de cuando salga elegido otra vez y le va a llamar al plan 72-73. 72-73. ¿Sabéis a qué se refiere con 72? ¿De dónde saco esos números? 72-73. A los kilómetros cuadrados que tiene la provincia. Comparando con Baz, lo vimos el otro día, ¿no? Coño, mira, desde aquí se adjó la cifra, 72-63. Es un fetichista, es un tío, un obsesionado con el rollo de los números, o sea, es lo que es, ¿no? Una persona que sus filias y sus fobias y sus paranoias las traslada aquí, pero utilizando dinero público, como es lo de los presupuestos con el número 7. Vamos a ver, acaba de decir el señor Pumar, hemos conseguido de Galicia acaparar el 66% de todas estas subvenciones. Es que no te diste cuenta que a lo mejor los demás no las quieren. Porque a mí, si me regalan un Ferrari,
pero yo tengo que pagar el mantenimiento, oye, a lo mejor rechazo el Ferrari. ¿Me entiendes? Hombre, si puedo venderlo después, no. Pero si me obligan a consumir el Ferrari y tengo que pagar el mantenimiento, a lo mejor el Ferrari no me compensa. Entonces, si a mí me dan 1.800.000 euros de subvención, pero a mayores yo tengo que pagar 1,2, a mí no me interesa, amigo. Porque aquí, no me lo niegues, hay que pagar 1,2 millones, ¿sí o no? Orense tiene que pagar 1,2 millones. Entonces dices que hemos conseguido Orense el 66%. Mira, y escucha una cosa, ¿y por qué sacas pecho ahí? Porque resulta que en los planes EDUSI, que son los que nos interesaban, porque no había que poner dinero, simplemente te daban dinero, de 15 millones de euros que podía optar Orense, de ahí perdimos todo el 0%. Orense fue la única que no consiguió subvención. Y Coruña consiguió 15 millones, Vigo 15 millones, y luego Santiago, Pontevedra, 10 cada una. Y nosotros nos quedamos en cero. Esas son las que interesaban, no estas trapalladas que nos obligan a gastar. A mí me interesaban las del plan EDUSI que perdisteis vosotros. ¿Por qué? Porque hicisteis un proyecto de este rollo de inteligente, de móvete non sei qué, estas trapalladas, e Europa dijo, isto non vale para nada, unha merda. Entonces, Europa, no Democracia Orensana, Europa dijo, no, este proyecto que facedes aquí é unha merda. E le puso un cero, nos dieron 0 euros. Y ahora, en una historia en la que hay que pagar, ahí te apuntas. A mí no me interesan las subvenciones a las que yo tengo que pagar. A mí me interesan las subvenciones en las que recibo, porque por lo menos no pierdo nada. Ahora, si tengo que pagar 1,2 en promocionar el turismo, cuando, ojo, el turismo genera 22 millones de euros al año en la provincia, como he dicho. De esos 22 millones de euros en pernotaciones, la gran mayoría es turismo convencional, que iba a venir igual. Con lo cual, el turismo inducido, debido a la publicidad, a lo mejor es 1 o 2 millones de euros. Es muchísimo menos de lo que nos gastamos en publicidad. Surrealista. Por eso tenemos que votar no a este acuerdo absurdo. Grupo Socialista, non fai uso do seu turno. Grupo Popular. Bueno, pues, ¿qué pasaría si habiendo esta convocatoria pública la Diputación de Ourense no se presentara? ¿Qué pasaría si habiendo esta convocatoria pública la Diputación de Ourense no fuera otorgada con esta financiación? Me gustaría saberlo. Simplemente, señor Jáqueme, no le voy a entrar. Simplemente le aconsejo que lea la resolución y que vea cuántas instituciones quedaron fuera. Muchas gracias. Rematado este debate, sométese a votación este convenio entre Red.es e a Deputación Provincial de Ourense. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que é a modificación do convenio de colaboración asinado entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello da Veiga para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto Acondicionamento, protección e mellora da conectividade das marxes do río Xares ao seu paso polos núcleos de Xares, Ponte e Baños no Concello da Veiga. Ten a palabra o señor Vicesecretario Xeral. Gracias, presidente. Esta proposta foi dictaminada xa de xeito favorable na Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente da Deputación, co voto favorable do Grupo Popular e a abstención dos demais grupos, Socialista, Democracia Orensana e BNG. E someteríase a debate e a votación, entonces, a aprobación da modificación da cláusula segunda en canto a vixencia do convenio, nos termos que aparece reflectido no dictame e na proposta anterior, e, ao tratarse dun gasto plurianual, a Deputación debe comprometerse ao cumprimento do réxime financiero proposto, co compromiso de incluir no orzamento xeral desta Deputación por exercicio 2019 a cantidade correspondente para asumir as anualidades do gasto incluídas na proposta. Grazas. Intervención dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Anunciar que tamén vamos a manter a postura da comisión e tamén vamos a optar por a abstención. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Ahora está. Que coñece o pulsador coñece a Mari Carmen. No, quero dicir que nós vamos manter o mesmo que votamos cando trouxemos aquí ou cando trouxeron aquí o convenio originario. Esta é unha modificación dese convenio. Ímonos a abster. Insistimos, como xa dixemos daquela, que nos gustaría que viñesen aquí tamén convenios a 3 partes, pero que os concellos que viñesen fosen concellos que non fosen só do Partido Popular. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Brevemente, simplemente destacar que se trata dunha modificación ou dunhas modificacións de determinadas cláusulas
a proposta da Confederación Hidrográfica Miño-Sil é que esta Diputación, vistos os informes técnicos pertinentes, estamos totalmente de acordo no que afecta a esta Diputación, non no demais, pois, autonomía do Concello e da propia Confederación Hidrográfica, e si destacar que é unha obra de gran importancia para o Concello de Aveiga, especialmente para os núcleos que une esta ponte, e que, bueno, o importe é considerable, 400.000 euros, que se distribuíron nas 3 anualidades 2017 e 2018, ya que se reaxusta para o ano 2019, e dos cales o 50% aporta a Diputación, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, 200.000 euros, a Diputación Provincial o 35%, 140.000 euros, e ao Concello da Veiga o 15%, 60.000 euros. Noraboa ao señor alcalde da Veiga por as xestións que fixo, que sei que lle costaron un montón e algo máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, se non... Sí, Democracia Ourensana. Hola. Nosotros dijimos antes que no, porque así me daba tiempo mientras a leer de qué iba esta moción. Es una broma. Mire, nosotros vamos a votar a favor de esto. Primero, estamos en contra de que efectivamente el uso arbitrario de la Diputación sea siempre para concejos del PP, porque demuestra que el uso de la Diputación tiene un fin de selección perversa, porque se ayudan principalmente ayuntamientos del Partido Popular, con lo cual obviamente es un uso perverso del dinero público y esto debería estar totalmente prohibido. Debería estar incluso dictaminado, o sea, estipulado claramente que debía ir por proporción a sus habitantes y X, pero no se puede hacer este uso discriminado. Entonces, estamos en contra, por un lado, porque siempre está favoreciendo a personas del Partido Popular, a ayuntamientos regidos por alcaldes del Partido Popular, pero por otro lado, en este sentido sí que la Diputación tiene sentido hacer unas obras realmente, como en este caso, como é, para o seu mantemento, que sería financiamento, execución e entrega para o seu mantenimento e conservación das obras do proxecto, acondicionamento, protección e mellora da conectividade das marxes do río Xarés, o seu paso polos núcleos de Xarés, Ponte, Baños, a Veiga. Entonces, es así, ¿no? Entonces nosotros estamos a favor de esta obra porque, como ya decía Julio Iglesias, no, la gente viene, se va, pero al final las obras quedan, ¿no? Como decía la canción, algo así, ¿no? Al final las obras son las que quedan. Y entonces el dinero público, en este caso, pues mira, si antes, con el tema de la publicidad inteligente, era dinero tirado a la basura directamente, aquí por lo menos estas obras quedan. Se non hai máis intervencións, entón sométese a votación esta modificación do convenio. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto. O punto sexto di cambio de data do pleno do mes de decembro de 2018. Como non foi dictaminado este asunto en comisión, someto a votación a ratificación para a inclusión do mesmo na orde do día. Votos a favor da inclusión na orde do día? Unanimidade. Moitas grazas. Señor Vicesecretario Xeral, ten a palabra. Agora. Procedo entonces a dar lectura á proposta da Presidencia, na que se indica que, conforme acordado no Pleno Extraordinario de Organización, celebrado o 23 de xullo de 2015, o Pleno Ordinario da Deputación debería celebrarse sempre o último venres de cada mes. No caso do Pleno Ordinario do mes de decembro deste ano, a dita data coincide co 28 de decembro. Dada a coincidencia da citada data co período de Nadal, a Presidencia considera máis axeitado trasladar a realización deste pleno para o día 21 de decembro, pasando así as comisións informativas a realizarse os días 12 e 13 de decembro, polo que a proposta que se sometería a votación sería de fixar a data de celebración do pleno ordinario do mes de decembro do ano 18 o día 21 de decembro ás 10 da mañá, e as comisións informativas ordinarias terían lugar os días 12 e 13 de decembro pola mesma orde que no resto dos meses e nas horas xa establecidas. Gracias. Intervención dos grupos. Democracia Ourensana. Sí, bueno, es mentira que esto se haga porque le conviene más a la Diputación y por temas de calendario y todo eso. Realmente esto es pues, por los privilegios de los funcionarios. Básicamente los funcionarios de la Diputación y el Concello de Ourense, las administraciones locales, son los más privilegiados y obviamente cuanto menos se metan ya en pleno de la Navidad los plenos, pues es motivo por el que realmente, más por los políticos también, que quieren esquivar esas fechas, pues es el motivo principal por el que se hace, ¿no? Entonces siempre se andan con estos rollos porque realmente, no vamos a meterlos ahí porque mucha gente coge puentes y se van. En cualquier caso, nosotros no nos oponemos a este cambio, hasta nos viene bien que se haga el día 21, que así hacemos un especial de Navidad para Aurea Televisión. ¿Alguna outra intervención?
Grupo Popular. Sí, gracias. Simplemente, señor Pérez Jácome, que o ano pasado ya é tradición nesta Deputación facer este cambio e recordo que votaron a favor o ano pasado. Se ve que vostede está cambiando a súa dinámica. Está cambiando. Aproxímase maio. Moitas gracias. Metes a votación, entón, este cambio de dato do pleno do mes de decembro. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 7º, que é a moción do BNG sobre o expolio enerxético. Ten a palabra o voceiro do grupo do BNG. Gracias, señor presidente. O nacionalismo galego defende que a enerxía debe ser entendida como un ben público e a política enerxética debe desenvolverse en base a esta consideración, superando a concepción actual como unha mera mercadoría legalizada polos gobernos centrais de Partido Popular e Partido Socialista. Do mesmo xeito, o suministro de enerxía debe ter a concepción de servicio público e o seu acceso debe ser un dereito garantido para todas as persoas por riba de intereses económicos do oligopolio eléctrico. Porén, na actualidade, o sistema funciona en liñas totalmente contrarias a estes principios, favorecendo un prezo final de enerxía eléctrica imposible de soportar para moitos fogares e tamén para o tecido económico e productivo de Galiza. Un factor fundamental é que o actual sistema de xeración de prezos é totalmente opaco e inxusto. Mediante un mecanismo de poxa, o precio final da electricidade no mercado mayorista ben determinado polo precio da última oferta en ser aceptada. Isto significa que posto que existen tecnoloxías que producen a uns custos moi diferentes, acaban marcando o precio de forma habitual unha das tecnoloxías máis caras. Isto dá como resultado que se xeren os coñecidos no propio sector como beneficios chovidos do ceo. Especialmente no caso de tecnoloxías case ou totalmente amortizadas, como sucede cas hidroeléctricas e a enerxía nuclear. Por poñer un exemplo, no último ano completo, no 2017, as tres maiores compañías eléctricas que operan no Estado español, Iberdrola, Endesa e a que agora é Naturgy, obtiveron uns beneficios de 5.627 millóns de euros, un 3% máis que no exercicio anterior, malia que 2017 foi un ano de seca que impactou de forma negativa en termos hidrolóxicos. Compre tamén ter en conta que Galicia tivo e ten un papel de produtor de enerxía que non foi escollido por os galegos e galegas, senón que é consecuencia dunha cadea de decisións alleas, moitas delas do período da ditadura franquista, e do que non obtemos compensación. Nesa función imposta de país produtor, xeramos enerxía para o consumo de outros territorios do Estado español, exportando unha media dun 35% de electricidade, mentres outros territorios aforran os custos do impacto ambiental e social que sufrimos nós. Galiza non ten ningún beneficio. Isto obedece a un deseño centralista do Estado español que, mentres nos adxudicaba ese papel, reservaba para outros lugares ser o centro da industrialización e do desenvolvemento económico. Desde o BNG defendemos que Galiza ten dereito a controlar os seus recursos enerxéticos e para iso é fundamental poñer fin a esta situación de explotación colonial e reclamar capacidade normativa para poder tomar as decisións referentes a todos os aspectos do desenvolvemento enerxético e, en canto á falta de soberanía política, non nos permita desenvolver unha política enerxética propia en todos os aspectos, si é posible avanzar progresivamente para establecer medidas que compensen tantos anos de expolio sen recibir nada a cambio. Son decisións políticas que debemos tomar para corrixir un agravio histórico e tamén por xustiza social. Neste sentido, o que nos propoñemos unha tarifa eléctrica galega que abarate vía peaxes o precio final da enerxía no noso país axudaría a democratizar o acceso á enerxía para todas as persoas e, ademais, contribuiría a asentar tecido industrial e económico no país, frear a deslocalización e evitar a nosa desindustrialización. Nos propoñemos, para que por este pleno sea aprobado o seguinte acordo: instar a Xunta de Galiza a demandar do Goberno Central tres cousas. Primeiro, a inmediata reducción do imposto do valor engadido sobre a electricidade do 21% ao 4%. En segundo lugar, que se exclúa a Galiza da orde definitiva para a tramitación respecto dos suplementos territoriais para o exercicio 2013 por atentar contra as competencias galegas en materia de tributación ambiental e por ser contrarias para os intereses do tecido social e económico galego, correspondendo ao Goberno do Estado a asumir os custos que poida ocasionar a aplicación das sentencias. E, en terceiro lugar, modificar a Lei 24/2013 de 26 de decembro do sector eléctrico de forma
que se permita a regulación dunha tarifa eléctrica galega para que Galicia poida beneficiarse pola súa condición de nación produtora de enerxía eléctrica de peaxes máis baixas que permitan un abaratamento para os consumos domésticos e empresariais en compensación por soportar os custos sociais e medioambientais das instalacións de produción. De momento, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola a todos otra vez. Bueno, yo sin que se entienda en el doble sentido, es como la frase esta que dice, cada loco con su tema. Cada loco con su tema. O sea, vienen aquí y dicen la discriminación histórica de Galicia, el BNG, que es totalmente cierto. La discriminación histórica de Galicia, totalmente cierto. Sin embargo, cuando Orense reivindica que es la provincia más discriminada dentro de Galicia y que Santiago está llevando todo el reparto y el eje atlántico entre Coruña y Vigo, ahí callan, porque ellos rechazan el concepto de provincias, que es un tema estatal. Eso lo rechazan totalmente el tema de provincias. Entonces sí, luego con su tema. A mí me importa la discriminación de Galicia, pero luego dentro de Galicia, si Orense está discriminado, me importa un bledo. Nosotros no. Nosotros nos importa la discriminación de Galicia y la discriminación de Orense, obviamente. Mucho, y como nosotros vivimos en la provincia de Orense, es lo que más nos importa. Luego no andamos contrapalladas como este señor que hizo Ourensanía, José Manuel Baltar. Pero después, ante la Xunta de Galicia se arrodilla y el otro día vino aquí Feijóo reconociendo que en Ourense no invierte nada. Y dice Feijóo, dijo Feijóo el otro día, si la empresa Coren cierra, Ourense desaparece. O sea, está reconociendo que Coren, que ellos no invierten nada, porque si no fuera por Coren, decía, Ourense desaparece. O sea, estás un pouco reconociendo que realmente a Xunta de Galicia pouco lle fai para axudar a Ourense. Porque si Ourense tuviera las inyecciones de dinero público que tienen otras provincias, si Coren desaparece, Ourense sigue ahí. Pero es que implícitamente lo estaba reconociendo. Bueno, pues voy a decir un dato. Primero, tengo que darle también un poco, oye, creo que en la vida de bien nacidos es ser agradecidos. Le hay que agradecer al bloque, sobre todo a su sección de Ourense, el trabajo que llevaron con esta moción de traer a pleno, porque esto da trabajo. Porque, oye, te viene un sobre de Galicia, lo tienes que abrir y luego llevarlo al registro. Porque esto aún da trabajo, el abrir el sobre con la moción y llevarlo al registro. Es decir, ¿saben cuántas veces aparece en esta moción la palabra Ourense? Es de 3 páginas. ¿Saben cuántas veces aparece la palabra Ourense? 0. 0 veces la palabra Ourense. Son mociones tipo que las hace el BNG en la fábrica y se las manda a todas las sedes para hacer promoción política de Galicia. Pero este de aquí, como tenemos dicho muchas veces, la moción tiene razón. Obviamente Galicia está discriminada y obviamente sí que hay un expolio. Pero es que para esto no es el foro. Porque aquí estamos para hablar de temas de Ourense, no para temas de Galicia. Se le puede instar a la Xunta de Galicia para que hagan algo Ourense en concreto, pero no en este caso que no nombran la palabra Ourense en ningún lado. Pues obviamente tenemos que abstenernos. Tienen razón, pero obviamente el enfoque está totalmente equivocado. Y es lo que creemos, que es realmente una tomadura de pelo, que una moción que es del Parlamento gallego, pues nos las traigan aquí para publicidad. Pero ojo, cuando ellos estuvieron gobernando y Zapatero tuvo que pactar con Anxo Quintana para que le apoyara algo puntual, no le quitó casi nada en la negociación. Y de la energía no le quitó casi nada. Creo que le quitó 30 millones de euros de inversión, una atrapallada así. O sea que cando realmente poden facer cousas por Galicia, non as fan. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que poderíamos compartir a meirande parte da exposición de motivos en canto á situación do mercado enerxético, singularmente o eléctrico, e a súa opacidade, a súa injusticia na xeración de precios e os efectos que isto provoca na poboación, sobre todo nos que se atopan dentro dos umbrais de pobreza que non son poucos. Así é que non teríamos obxección en aprobar o punto 2 das súas propostas, de acordo no sentido de que estamos, e valga a redundancia, de acordo en que se modifique a Lei 24/2013 do 26 de decembro do sector eléctrico. De feito, presentamos nunha proposición de lei no Parlamento de Galicia para instar ao Congreso dos Deputados a que fixera esta necesaria modificación. Esta lei herda unha situación creada con anterioridade no ano 97, coa Lei do sector eléctrico, en tempos de goberno de Aznar, na que se contemplaba a posibilidade de integrar na parte regulada da tarifa eléctrica todo tipo de impostos de carácter medioambiental ou de produción eléctrica de ámbito non estatal, é dicir, de ámbito autonómico ou municipal. Situación que despois foi mudada por un decreto do ano 2012
que situou doulle esta posibilidade de convertirla nunha obrigatoria. Certo é que esta lei do 2013 volve outra vez á situación de optativo, pero polo medio houve varios, como xa se explicou, varios recursos das compañías eléctricas e os tribunais deronlles a razón. Estamos falando de cantidades, neste caso, relativamente importantes. Hai que lembrar que o canon eólico recada cada ano ao redor de 23 millóns de euros en Galicia, aos que hai que sumar o dano ambiental da auga encorada e a contaminación atmosférica, situándonos en total nuns preto de 40 millóns de euros. Entendemos que é discriminatorio, posto que un consumidor enerxético, dicía que temos unha cantidad importante de fondos que, desta maneira, se llevan a trasladar do axente contaminador a quen sofra a contaminación, é dicir, ao usuario. Entendemos que é discriminatorio, posto que un consumidor enerxético calquera, un veciño calquera dos nosos concellos, pagaría do seu recibo por unha enerxía que probablemente se consuma nun concello de outra comunidade autónoma. Podemos poñer un exemplo doado entre calquera concello dos que están no Sil e, por exemplo, outro da zona de Ponferrada. Polo tanto, en termos territoriais, dista moito de reforzar esta posición de unidade de mercado. Neste contexto de absoluta discriminación para as comunidades autónomas que padecemos os custos medioambientais de produción eléctrica, semella inxusto, pois, trasladarlle ao consumidor uns sobrecustos que non teñen que asumir outros consumidores de outras comunidades autónomas deficitarias en términos enerxéticos. Esta modificación que así que trae este punto 2 permitiríanos estar en pé de igualdade ante os impactos da produción e do consumo de enerxía respecto das comunidades e permitiríanos avanzar un chisco na transparencia do mercado eléctrico e da facturación de enerxía eléctrica para os consumidores. A lei, tal e como está, significa que en vez de que contamina paga quen sofra a contaminación, aínda que non vou negar que os consumidores tamén teñamos unha responsabilidade á hora de contaminar. Mantemos nisto e concordamos co BNG que non é razoable que non se pague máis pola enerxía no lugar onde se produce fronte a onde se consume, cando, ainda por enriba, os consumidores deberían asumir uns custos de transporte e de perdas enerxéticas que efectivamente existen. Sen embargo, non podemos apoiar todos os acordos, posto que os socialistas tendemos a apoiar os mecanismos de redistribución de renta a través de impostos progresivos, é dicir, que pague quen máis ingresa, polo que non entendemos esa teima de reducir o IBE sobre a electricidade e pasar do 21% ao 4%, posto que, como seguramente todos saben, trátase dun imposto indirecto que grava por igual a un señor ou unha señora que pon a estufa na súa casa como unha gran empresa que consume e, polo tanto, contamina en grandes cantidades. Por outra parte, indo ao terceiro punto das propostas de acordo, xa dixemos no seu momento que non entendemos o concepto de tarifa eléctrica galega tal e como vostedes a plantexan. Esa tarifa gravaría as comercializadoras, e vostedes saben que hai no sistema eléctrico actual grandes empresas do sector que xeran actividade libre e distribuyen actividade regulada enerxía en Galicia, pero comercializan fora. Un exemplo doado é o de Red Eléctrica. O sistema tarifario que vostedes propoñen sería insuficiente, posto que só se aplicaría ás comercializadoras, é dicir, empresas que ao mellor compran as xeradoras, pero que non producen no noso territorio. Hai empresas de xeración que comercializan un escaso 0,5% en Galicia, polo que o seu sería, en todo caso, implantar un canon de produción e transporte. É por isto polo que entendemos que se debería reformular a proposta e desenvolver un canon no que si tivese competencia a Xunta de Galicia sobre a xeración de enerxía e a repercusión económica da mesma destinada ao tecido industrial e aos consumidores finais. Por isto é polo que realmente a nosa posición vai ser a de abstención. Moitas gracias. Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, presidente. Señor Rodríguez Suárez, todo un clásico. Refírome, enténdame ben, a moción sobre a tarifa eléctrica que unha vez máis, e digo unha vez máis, e van varias, presentan neste pleno. Anuncioslle xa que votaremos en contra e o faremos pois por mera responsabilidade, dado que non podemos aprobar propostas totalmente inviables, por moi chamativas que sean de cara á opinión pública,
e iso que se veu en chamar o brindis ao sol e que vostede utiliza con frecuencia. Vostedes, señor Rodríguez Suárez, eu digo con todo respeto, todo solucionan a galega, tarifa eléctrica galega, banca galega, facenda galega, pero, bueno, entendo que ese é o seu discurso e, en certo modo, a súa razón de existir. A verdade é que teño que recoñecer humildemente que non son quen, o teño que dicir así, non son quen de entender as graves consecuencias que tería para os galegos unha tarifa eléctrica propia. Pero o máis preocupante é que teime neste asunto confundindo ou intentando confundir a opinión pública. En primeiro lugar, xa se dixo aquí, porque que solicitan na súa moción rebaixa do IBI, que se exclúa a Galicia da orde definitiva para a tramitación dos suplementos territoriais e a modificación da lei do sector eléctrico para a regulación dunha tarifa eléctrica galega, é competencia, señor Rodríguez Suárez, é competencia do Goberno Central. Polo tanto, insten directamente ao Goberno de España e non á Xunta de Galicia e encima, a través desta Deputación. Debe ser que o que importa, e permítame ser mal pensado, debe ser que o que importa é facer algo así como ruidiño para ver se nos aproveitamos algo do malestar da xente humilde e non tan humilde ou sufrir o incremento continuado das tarifas eléctricas. En relación co apartado 2 da súa moción, compre engadir que a Xunta xa solicitou ao Goberno Central que atenda as alegacións de Galicia a orde que establece os suplementos territoriais en relación coas peaxes de acceso de enerxía eléctrica correspondentes ao exercicio 2013, e digo 2013. De non ser tidas en conta estas alegacións, o Goberno galego xa adiantou que vai solicitar a súa suspensión cautelar mentras non se resolve o recurso que a Administración galega xa ten interposto contra esta medida. E por que decidiu recurrir? Pois, sinxelamente, porque os impostos medioambientais que aplica a Xunta non gravan as actividades ou instalacións destinadas á suministración eléctrica, porque en ningún caso se poden incluir nos suplementos territoriais para que sexan aboados por os consumidores galegos, unhos impostos que corresponden únicamente ao ano 2013 e que non afectarán aos futuros. Quede claro. Por certo, tampouco intenten confundir como se os galegos fósemos os únicos perxudicados. Non é ningún consuelo, é certo, pero a situación afecta a 14 das 17 comunidades autónomas. Polo tanto, estamos a falar dun problema a nivel estatal e non somente galego. E sigo preguntando, por que unha tarifa eléctrica galega é perxudicial para Galicia? Pois, como din os expertos, salvo os propostos por En Marea e o Bloque Nacionalista Galego, a enerxía sería máis cara para os galegos, xa que, entre outros gastos, teríamos que pagar peaxes de acceso, maiores custos pola rede de distribución e transporte da enerxía pola orografía, a climatoloxía e, como non, a dispersión de poboación ou da poboación da nosa terra. Pero tampouco crean vostedes que nós non vemos a problemática do sector eléctrico español. Pois claro que a vemos, e a vemos no seu contexto de graves problemas que nos afectan a todos. Pero permítanme que dé os seguintes datos, e xa que o señor Fraga Cibeira falou dos gobernos do PP, vaime a permitir que eu tamén, como diría aquel presidente do goberno, ex-presidente do goberno, sin acritude, eu tamén fale dos gobernos do Partido Socialista. Por iso digo que me permitan dar os seguintes datos. Miren vostedes, o Partido Socialista, cando estaba no goberno central, incrementou o recibo da luz un 70% entre 2004 e 2011. Digo un 70%. Grazas ás subvencións, ás primas ás renovables e outras peaxes que logo pagamos os consumidores. Non só pagamos a luz moi por enriba da media europea, senón que co sistema de custos fixos establecidos polo goberno do PSOE e o tipo de subasta que había, a suba de precios era continua.
Polo tanto, señor Fraga Cibeira, ninguén pon en dúbida, eu creo que nin vostedes, que o Partido Popular recibiu un sistema eléctrico ao bordo do colapso económico que era preciso reformar. Unha reforma, por certo, avalada por o Tribunal Supremo ao considerar que tiña como fin evitar o aumento do déficit de tarifa, é dicir, a diferencia entre custos e ingresos que superaba nada máis e nada menos cos 30.000 millóns de euros e aumentaba en máis de 5.000 millóns cada ano. 5.000 millóns cada ano. Deixemos claro, pois, que o que hoxe pagamos débese ás medidas do goberno socialista do señor Rodríguez Zapatero, que, por certo, vai facer bo a quen nos dirixe nestes momentos, que levaron á bancarrota o modelo enerxético de España, multiplicando por máis de 10 o déficit de tarifa ata situalo por enriba, xa digo, dos 30.000 millóns de euros no ano 2011. De aí a necesaria reforma do PP do ano 2013. Con respecto a Galicia, as medidas adoptadas pola Xunta debo concretalas brevemente nas seguintes. Hoxe, en Galicia, apostamos por unha transición enerxética axeitada a través dun mix enerxético equilibrado e coherente entre as diferentes formas de produción. Un sistema comprometido co impulso das enerxías renovables, aproveitando os nosos recursos enerxéticos clave para desenvolver a enerxía hidráulica, a eólica e tamén a biomasa. Un dato a ter en conta. Só neste ano 2018 o Goberno galego destinou preto de 14 millóns de euros en axudas para o fomento de proxectos de enerxías renovables e de eficiencia para particulares, empresas, concellos, sector industrial, servicios e agrícola primario. Pero tamén se traballa, e de maneira moi especial, na adopción de medidas de protección para os consumidores domésticos vulnerables, chámese bono social ou gratuidade do consumo mínimo para as familias en risco de exclusión social. Na actualidade, máis de 500 fogares beneficianse xa das axudas autonómicas que permiten aos consumidores vulnerables severos asumir o pagamento do 100% da factura e garanten a si mesmo que non sufran o corte do servicio. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, e remato xa, a Xunta segue a tomar medidas como fixe en 2014 co ticket eléctrico e en 2016 coa axuda para evitar os cortes de suministración, medidas que teñen apoiado a casi 12.000 familias, digo 12.000 familias, a pagar as súas facturas enerxéticas. E dito isto, de momento, nada máis, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra o BNG. Grazas, señor presidente. Perdón. Ben, bueno, desde logo, como dice o portavoz de Democracia Orensana, cada loco con su tema. Aí sí que estamos totalmente de acordo. En cualquier caso, non vai a ser a Democracia Orensana a quen lle teña que dar eu explicación sobre o que fai ou que deixa de facer o BNG ou cual é a súa estrategia a hora de presentar mocións. Desde logo que sí que me chama tamén a atención que parece ser que por algunha sorte de encantamento os problemas que afectan a todos os cidadáns, neste caso da nosa nación, pois parece ser que non afectan aos cidadáns de Ourense. O IVA do 21%, pois non lle afecta aos ourensáns. E o resto das cousas que pedimos nos nosos acordos. Entón, dito eso, bueno, tamén contestar algunha das intervencións que se fixo aquí. Desde logo non nos parece que sea o Partido Popular quen poida botarse moitos méritos, non colgarse moitas medallas a respecto da xestión nos últimos anos ou décadas do sistema eléctrico, porque todavía recordamos aquelas promesas do señor Aznar a hora de privatizar todas estas empresas, de reducións, de competitividade a hora de ofertar pois, as mellores tarifas, do que nos iba a supoñer pois, nos recibos a todos os consumidores esa suposta ou anunciada competitividade, que todo iba a ser beneficios e todo iban a ser pois resultados positivos, e sabemos onde estamos ahora mesmo, co cual, desde logo, non lle boten vostedes tampouco a culpa ao Partido Socialista, porque gran parte da responsabilidade, en todo caso, será compartida, e así vemos como
tanto os de un lado como os de outro, pois acaban, debido a esas famosas e denunciadas portas xiratorias pois en consellos de administracións das grandes eléctricas, etc. etc. O cual non é, desde logo, por lo menos non o pensamos nós que sea unha casualidade. Miren, con este modelo que temos actualmente, mentras o Estado e as eléctricas aumentan os seus beneficios, Galicia exporta enerxía. No noso país hai máis de 442.000 persoas que declaran non poder permitirse manter a vivenda cunha temperatura adecuada e a taxa de risco de pobreza incrementouse nun 12% desde o 2009. Xa dixo que para combatir a dificultade que supón ao acceso a enerxía había o ticket eléctrico da Xunta, pero isto non é suficiente nin desde logo resolve o problema. Nos insistimos, non é de recibo que por riba de non beneficiármonos de producir enerxía gracias ás políticas do Partido Popular, Galiza vai a pagar a factura máis cara do Estado, porque sí, non somos os únicos afectados, pero somos os máis afectados, porque a posibilidade de introducir eses suplementos territoriais na tarifa eléctrica xa figuraba na lei do sector eléctrico do 97, é verdade, pero foi a aprobación do Real Decreto 20/2012 o que convertiu o que a lei recollía como unha posibilidade en obligatorio. O resultado deso foi que as eléctricas recorreran ao Tribunal Supremo, que lles deu a razón, e iso vai a repercutir en varios impostos nas facturas dos galegos e vai a recaudar alrededor de 38 millóns de euros. Nós seguimos defendendo que é imperativo, por todas estas cuestións, demandar cambios inmediatos na regulación eléctrica para que a electricidade sexa un servizo básico e este considerado así, como un servizo básico. E estén cubertas as necesidades sociais e económicas dun país como o noso, tendo en conta, como xa dixen tamén na miña primeira intervención, os custos sociais e medioambientais que soportamos por ser produtores de enerxía. E, desde logo, pensamos que se pode facer, porque no País Vasco teñen unha tarifa eléctrica vasca. Non lles gusta a vostedes o nome de galego? Pois póñanlle vostedes outro nome, pero aproben esa tarifa. E, desde logo, o que sí que tampouco entendemos é ese razonamento de que para nos iba a ser máis caro unha tarifa eléctrica galega propia que atendera as nosas necesidades e as nosas condicións, baseado no dos custos de transporte. Ahora mismo, os custos de transporte de levar a electricidade que se xenera no noso país a Madrid, non hai custos de transporte. Transportala hasta Madrid non xenera custos. Non hai tendidos eléctricos de aquí a Madrid para levar hasta ali que os madrileños poidan consumir a electricidade que, basicamente, entre outros, generamos nós. Co cual, nos entendemos que é posible aprobar unha tarifa eléctrica galega, que sería beneficioso e que, ao mellor, pois, permitiría que situacións como as que a día de hoxe está vivindo a Alcoa, que precisamente un dos argumentos que pon en riba da mesa para pechar é o alto custo eléctrico que ten que soportar, pois, ao mellor non asistiríamos a este tipo de problemáticas. E, desde logo, insisto, non seríamos pioneiros, en todo caso seríamos os segundos, porque dentro do Estado español xa existe esa tarifa eléctrica, xa existe unha tarifa eléctrica diferenciada, neste caso para as empresas vascas, que lles sirve de factor diferencial a hora de atraer investimento e a hora de traer empresas. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, nada más, que nosotros en las mociones, por ejemplo, todo lo que haga la NASA, todo lo que haga la NASA en Estados Unidos a los de Ourense nos influye mucho, influye bastante. Y no por ello vamos a hacer una moción instando a la NASA. Pues dicen, no, es que también afecta a Ourense. Bueno, esto es igual. Efectivamente, lo que ocurre en Galicia afecta a Ourense, pero nosotros nos eligieron para defender los intereses de Ourense, para tratar temas exclusivos de Galicia. Para eso está el Parlamento gallego y ahí es donde hay que hacerlo, ¿no? Aquí, por eso todo aquí es una pérdida de tiempo. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Señor Alberto Baño, todo un clásico seu, recurrir á herdanza. Pero voulle ter que aclarar unha cousa. Eu dixen unha obviedade que a lei do 97 era do señor Aznar. Mire, vostede esquece que cando se liberalizou o sector enerxético gobernaba o señor do bigote, o señor Aznar. Sabe en canto se estimou esa compensación por liberalizar o mercado enerxético? 56.700 millóns de euros. Custos de transición á competencia. Liberalizouse o mercado, pasamos dun monopolio a un oligopolio, compensouse as eléctricas e que fixo o recibo da luz. Non deixou de subir.
Pero no decreto 2012, pódeme dicir quen gobernaba? O señor Rajoy. A lei 24/2013, maioría absoluta do Partido Popular. Se eu teño que acusar de algo ao meu partido, sabe de que é? De non mudar isto, de non nos rachar. Pero seguramente vostede tamén saiba das diferencias, ou a mellor non, porque no seu Concello goberna con maioría absoluta, algún mandato absolutísima. As diferencias entre gobernar con maioría absoluta e facelo en minoría. Hai unha gran diferencia. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Perdón. Fraga Cibeira, por empezar por vostede. Pois claro que sí, hai que falar da herdanza. Vostede tamén mo falou a min. E o que está ben, e o que non está, non está. Eu dinlle un dato, 2004-2011 incrementouse a tarifa nun 70%. O recibo da luz, para que nos entenda todo o mundo. Ese é un dato certo, e está aí. Está aí. Polo tanto, herdanza mala a de vostedes. Bueno, eu diría que requete mala, permítame a expresión. Que o PP non fixo cousas acertadamente. Hombre, agora están vostedes aí para arreglalo, pero por o que se ve, entraron con moita forza e xa se lle acabou a forza. Xa non hai maneira de arreglalo. Parece ser. Eu é por o que escoito por aí. Vamos a ver. Porque ustedes arreglan todo hoxe e mañá volven o desarreglar, ou ao revés. Vamos a ver. Pero bueno, xa vexo que non lles gusta o que digo, nin ali o señor... Non lle gusta. Por algo será que non lles gusta. Estamos casados. Por favor, un pouco de respeto para que este no uso da palabra. Señora Bedoveño. Sí, continúo, señor presidente, continúo. E señor Rodríguez Suárez, mire, eu faleille de informes técnicos de expertos, non é da miña cosecha, evidentemente que eu son un analfabeto total nestes temas, e simplemente dixen que os únicos que eran contrarios ao que eu dicía eran os propostos por vostedes, o BNG e En Marea. Os demais coinciden todos nos datos que din eu. Hombre, aí queda eso. E tamén lle teño que dicir que vostedes apoiaron con total determinación a determinados gobernos socialistas e non me consta que vostedes tuveran esta inquietude que hoxe nos trasladan aquí. Non me consta. Parece que as súas prioridades iban por outros derroteiros. Pero bueno, nunca é tarde. Non vou a reincidir en todo eso, simplemente quero dicir reiterar que nós, os membros do Partido Popular, somos perfectamente conscientes dos problemas que o sector eléctrico está a xerar nos consumidores particulares, como xa dixen, nas empresas, nos servizos, no sector da industria e tamén nos concellos. Esos problemas están aí e son evidentes, de aí que todos deberíamos aunar esforzos sin demagoxias, nin zancadillas políticas, para que España, no seu conxunto, señor Rodríguez Suárez, España, no seu conxunto, siga consolidando as amplas reformas emprendidas que nos dotaron dun marco regulatorio para o sector para que cada vez sexa máis transparente, coherente e tamén sustentable e estable, co fin de xerar confianza nos inversores e favorecer a competitividade da industria, factor clave, ao fin e ao cabo, para o crecemento económico e tamén para a creación de emprego. Nós entendemos, humildemente o dicimos, dentro das dificultades que un tema como este tan complexo presenta, entendemos que ese é o camiño e nese camiño debemos seguir. Todo o demais é botarnos os trastos á cabeza uns aos outros e as consecuencias sempre para os consumidores. Nada máis. Moitas gracias. Breve turno de peche, BNG, cando queira. Gracias, señor presidente. Bueno, primeiro decir que, desde logo, cando o BNG tuvo capacidade de influir nos gobernos do Estado, asegúrolle que conseguiu bastante máis para este país do que levan conseguido vostedes nos gobernos amigos e nos non tan amigos con esa procesión que fan habitualmente de cara a Madrid, que se chamamos a procesión dos caladiños, a procesión dos que van ali a levantar a Mao, independientemente de que esa levantadera de Mao sirva para defender os dereitos ou os intereses, neste caso, dos que, en teoría, os votaron.
Aparte diso, tamén coincidimos en que neste aspecto, como en moitos outros, é un aspecto que eu creo que sí que dá pé a un debate interesante, por eso non concordamos ca postura de democracia orensana, que non ser un tema particular do Ourense non deba ser tratado aquí. Nos sostemos o contrario, que precisamente a estes foros, ou en todos os foros onde se poida falar de temas como este, se debe falar precisamente para contrapoñer as diferentes visións e as diferentes posicións e que ese debate é positivo e é constructivo. E nós, volvo a insistir, seguimos demandando que, ao ser un país produtor neto de enerxía, deberíamos, de alguna maneira, ter algún mecanismo que nos permitira beneficiarnos dese feito. E actualmente non existe, ou sí existe, porque, volvo a insistir, existe porque o País Vasco está aplicando e nós non entendemos por que non se pode facer tamén o mismo no noso país. E, desde logo, nos instamos a Xunta porque pensamos que debe haber unha postura de país nesto, igual que en moitas outras opcións, e a Xunta de Galicia como goberno que debería defender os intereses de todos os galegos o que debería liderar esas demandas e esas reivindicacións. Co cual, lamentamos neste caso, unha vez máis, que non vai a salir adiante esta proposta, pero en todo caso tamén lles anuncio que nos vamos a seguir dando a batalla e seguiremos loitando para que isto algún día poida chegar a ser unha realidade e que a produción de enerxía que se fai no noso país sirva para que o noso país tamén se beneficie directamente desa produción de enerxía e ter un factor competitivo á hora de atraer empresas e, por tanto, de crear riqueza e de crear emprego. Nada máis, moitas gracias. Ben, rematado o debate, sométese a votación esta moción do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Pasamos ao punto 8º, que é a moción do Grupo Socialista sobre actuacións contra a despoboación e envellecemento na provincia de Ourense. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Xa sei que teñen todos a moción desde hai tempo, xa sei que a leron, pero como queira que nos ven a través das novas tecnoloxías, nos estea vendo xente, vou proceder a dar lectura da mesma para que saiban de que falamos. A exposición de motivos di que a provincia de Ourense ven sufrindo un proceso de regresión demográfica que ameaza a súa existencia. Nos últimos 80 anos perdemos máis dun tercio dos habitantes cos que contábamos, 164.000. Perdemos máis de 123.000 nos últimos 40 anos. De 433.000 no 77 pasamos a 309.000 en xullo do 2018. Un proceso que se agudiza nestes últimos anos a razón de máis de 3.700 habitantes cada ano. Mentras nos 11 concellos con máis de 5.000 habitantes reside o 62% da poboación, nos 81 concellos restantes vive solo o 38% dos habitantes. Esta é outra problemática engardida á da regresión demográfica. A isto hai que sumarlle o proceso de envellecemento, a porcentaxe que representa a maior de 64 anos sobre a poboación menor de 16. En 2017 representa o 292,9 puntos. Superamos en 100 puntos os datos alcanzados polo dito índice para o total de Galicia en 175 puntos o do Estado. A nosa provincia foi a primeira que, no 2017, tivo xa máis pensionistas que ocupados. E, ademais, Ourense é a provincia coas pensións máis baixas da media española. E tamén a provincia con maior tasa de paro das galegas. E tamén foi a provincia do conxunto estatal con maior perda no número de autónomos, según datos de 2018 presentados por ATA. E así poderíamos seguir relatando datos que nos acreditan a gravidade da situación, en especial das comarcas máis rurais da provincia. Esta situación non é nova, ven sendo recoñecida de palabra por algunhas institucións. Así, o Senado fixo 2 comisións de estudio na pasada legislatura na que se acordaron por unanimidade unha serie de conclusións en forma de medidas a poñer en marcha. A FEMP tamén ofrece as súas propostas para abordar este grave problema. O CES elaborou un informe sobre a problemática. A Conferencia de Presidentes acordou crear un comisionado para o reto demográfico e a Xunta de Galicia ten en funcionamento o Observatorio Galego de Dinamización Demográfica. Hai que sinalar que a saída do proceso que vive esta provincia só vai ser posible cunha acción colectiva das xentes da provincia desde os territorios que a sufren cunha decidida acción de discriminación positiva
e de medidas globais dende a Unión Europea, a Administración Xeral do Estado e a Xunta de Galicia. Pero as accións que temos que demandar de outras administracións, as xa sinaladas, non poden dar por bo que aquí sigamos sen actuar para reverter esta situación de morte anunciada para o rural ourensán. Por iso, é polo que formulamos as seguintes propostas de acordo. A primeira é que a Diputación impulse un acordo que promova un plan de acción contra o despoboamento e o envellecemento nas comarcas do rural da provincia que o sofren, contando cos territorios da sociedade civil con medidas concretas, con dotación orzamentaria propia e que sexa avaliado anualmente con medidas como axudas aos concellos para garantir os servicios obrigatorios. Un plan de mellora das redes viarias provinciais e municipais dos concellos tendo en conta o índice de despoboamento e envellecemento e outras accións dentro das competencias que corresponden á Deputación. No plan incluiránse tamén medidas para colaborar con outras administracións en diversas accións, tales como poden ser a creación de áreas de empresas, extensión de banda larga, apoio ao desenvolvemento forestal e a novas actividades, o cooperativismo e a comercialización dos produtos e proxectos, e a creación e mantemento de servicios de transportes entre as poboacións rurais, incremento de escolas infantís adaptadas a eses territorios, así como centros de atención a maiores e outros que se propoñan. Este plan, do que falamos, será elaborado polo Consello Provincial de Loita contra o despoboamento no rural da provincia de Ourense e que se constituirá coa participación dos concellos e sociedade civil, entidades sociais, axentes económicos, etc., dos territorios afectados, con maiores índices de despoboamento e envellecemento. Este Consello aprobará cada ano a proposta de actuacións para o exercicio seguinte, que corresponde á Diputación e que serán incluídas nos seus orzamentos. A segunda proposta que se trae nesta moción é que este Pleno reclame da Unión Europea un plan de medidas urxentes, concretas e inmediatas para favorecer o desenvolvemento das comarcas que sofren o despoboamento e o envellecemento de forma grave, co obxectivo de frear este proceso, primando que os fondos de desenvolvemento se destinen a estes territorios. O Pleno da Diputación, sería o terceiro, reclama, neste caso do Goberno do Estado e da Xunta de Galicia, que ao mesmo tempo que se aproba a Estrategia Nacional contra a Regresión Demográfica, se poñan en marcha accións inmediatas para actuar nas comarcas da nosa provincia, que sofren despoboamento e envellecemento, con medidas de discriminación positiva, sen elas pouco hai que facer, que favorezan o seu desenvolvemento e que incluyan, entre outras, beneficios fiscais e nas cotas de seguridade social, nos precios de electricidade que falábamos antes, combustibles e telefonía, así como primas nos fondos para os concellos. Medidas para chegar a estes territorios que corresponden uns servizos que corresponden, non hai que esquecelo, a outras administracións, pero que acabamos facendo, na meirande parte dos casos, as administracións locais, así como as incluídas nas conclusións aprobadas en 2015 nas comisións específicas creadas no Senado, as propostas pola Federación Española de Municipios e Provincias e no informe do Consello Económico e Social ao que xa aludín antes. E no tocante, neste caso, a Administración Autonómica, que se desenvolvan axudas a empresas e de fomento para a creación de emprego. Medidas para favorecer o asentamento neses territorios de novos residentes. Medidas para adecuar os servicios que corresponden á Xunta de Galicia. Educación e atención infantil, sanitarios, dependencia, etc. As peculiaridades destes territorios. Medidas de posta en valor dos produtos agrarios, gandeiros, forestais, enerxías renovables, etc., e diversificación económica, turismo, instalacións de empresas, repercusións de enerxías renovables no territorios, axudas específicas para a compra e rehabilitación de vivendas e de terras e explotacións, medidas de fomento do cooperativismo e asociación, que se incluían tamén medidas para adaptar estes territorios con novas fórmulas os servicios necesarios como os bancarios, os das farmacias, tramitacións administrativas, buscando negocios con fórmulas novas acordes ao rural e que se prime nas retribucións aos traballadores públicos que residan nestas poboacións, así como favorecer os residentes nas condicións de acceso a prestacións públicas, risga, desemprego, dependencia e outras medidas, en xeral, é unha lista aberta esta, que contribuyan ao asentamento da poboación no rural. Moitas gracias. Esta é a primeira intervención. Intervencións dos restantes grupos. Benegat, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, estamos diante de outro problema que tampouco é exclusivo de Ourense. Se ven o feito
a despobación e o avellentamento que sufrimos debido ás nosas circunstancias é acelerado. De todos os xeitos, pensamos que hai que entender esta cuestión como un problema de país e, por tanto, abordar as causas estruturais desde esa visión. A caída de población dáse en todos os ámbitos, desde as cidades hasta as vilas máis pequenas, pero bate con maior forza nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Por dar só algún dato, no 2017, só 46 dos 314 concellos de Galiza non perderon poboación. No resto, o ano despediuse con menos habitantes dos que comenzou. Elevamos desde o 1986 encadenando máis defuncións que nacementos. Se a isto lle engadimos ao aumento da emigración, o resultado lóxico é a perda de poboación a que asistimos. Outro dato, de cada 10 habitantes que perde o noso país, 8 son no rural. E segundo os datos do Instituto Galego de Estadística, desde o ano 2012 hasta o 2017, a nosa provincia, Ourense, perdeu 16.530 habitantes. Señor Baltar, desde que vostede chegou á presidencia da Diputación, máis de 7.000 personas tiveron que abandonar a provincia cara a outros territorios do Estado e de fora. Seguimos cos datos. O 41% dos galegos viven en 70 parroquias das 3.790 que hai en Galiza, o que supoñe o 1,2% da superficie do noso país. Máis de 1.150.000 personas están concentradas en menos de 348 km cadrados dos perto de 30.000 que ten o noso país. Cifras que evidencian o despoboamento e desertización do rural e principalmente do interior. Nós insistimos, levámoslo dito por activa e por pasiva. Temos unha provincia cun enorme potencial na súa base material, mas, sin embargo, non só non saímos dos últimos postos, senón que as distancias co resto dos territorios son cada vez máis grandes. E algunha responsabilidade terán vostedes, señores do Partido Popular, que levan máis de 6 lustros gobernando ininterrumpidamente con maiorías absolutísimas. Ímonos desangrando demográficamente, eso é unha evidencia, e isto ten consecuencias sociais, económicas e medioambientais. E, como digo, non é froito dun meigallo, nin dunha meiga, nin dunha maldición, senón que a renuncia, o resultado da renuncia a acometer políticas que apostaran polos nosos sectores productivos, provocando que sexamos a provincia do Estado español que ten a poboación máis envellecida e maior superficie agraria a monte. Xa llo dixemos no debate do Estado da provincia, hai 3 semanas. Señor Baltar, vostede non ten a exclusiva da culpa, señores do Partido Popular, non teñen vostedes a exclusiva da culpa. Ao longo destes anos gobernaron, tendo en Madrid e Santiago gobernos afíns que sempre miraron para outro lado, deixando en evidencia, desde logo, o pouco que importamos os ourensáns e tamén, hai que dicilo, o seu nulo peso político dentro do partido. Miren, aquí non estamos a falar só de ter infraestructuras, estamos a falar de ir ao cerne do problema. Eu voulle facer unhas preguntas. Están vostedes dispostos a aprobar un modelo de financiamento propio para o noso país? Que nós sexamos os administradores dos nosos recursos. Están dispostos, bueno, non, nesto xa adianto a contestación que é que non. Están vostedes dispostos a aprobar unha tarifa, ou estaban dispostos a aprobar unha tarifa eléctrica galega propia que contribuíra a paliar e minorar o impacto do precio da luz nas economías domésticas e para as empresas, como por exemplo no País Vasco, como se dixen anteriormente? Están dispostos vostedes a dar a batalla en Europa neste momento no que se están a debater os orzamentos da PAC para que os nosos produtos non saian prexudicados? É dicir, que podamos producir sen que nos multen e os nosos gandeiros e labregos perciban o precio xusto. Pois miren, detrás destas cuestións están os porqués as persoas abandonan o rural por falta de expectativas laborais e as dificultades de incorporación á actividade agraria. E isto é o que se debería atacar se realmente temos vontade de rematar con esta sangría demográfica. Nós, en todo caso, no que respecta á moción que nos presenta o Grupo Socialista, a nosa postura vai a ser a da abstención. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, yo, uno de mis sueños, me acabo de dar cuenta hoy, sería ir, por ejemplo, para donde está Veiga, allí, donde es la zona de Veiga, o mejor para Salvaterra de Miño, donde está aí Rosendo. Y mirar para el embalse da Veiga o el río Miño, donde está el Rosendo, tener allí una casa rural
y estar allí en un banco es uno de mis sueños, y mientras que el diputado del PSOE me lea la moción. Ese sería uno de mis sueños, uno de los momentos más bonitos, ¿no? Es alucinante venir aquí para escuchar que te lean una moción de 3 folios lo que ya está escrito. Bueno, decir que Democracia Orensana, obviamente, ante esta moción tiene que votar a favor, pero nosotros creemos que, claro, cuando se gobierna, cuando se está en la oposición se pide una cosa, pero cuando se está gobernando, pues no se hacen cosas. Porque, por ejemplo, cuando el PSOE gobernó con el BNG en la Xunta de Galicia, en el bipartito, no hicieron una discriminación positiva para Ourense, para la provincia, ¿no? Y ahora pues piden que se haga una discriminación positiva para la provincia, pero cuando gobernaron ellos no hicieron absolutamente nada, ¿no? Bueno. Por favor, non interrumpan. Siga. Estuveron 4 anos, estuveron menos foi porque adiantaron eleccións elas. Oño, pero quen convoca as eleccións? O PSOE. Entón, estuveron menos foi porque les adiantaron as eleccións. O mandato son de 4 anos, ¿no? Entonces, simplemente decir eso, que en cualquier caso se piden muchas generalidades, y lo que se pide aquí, por ejemplo, nosotros vemos aquí en las peticiones que se hacen, pues yo voy a decir un tema de lo que es fichar población y la experiencia que yo tengo, ¿no? Yo una vez fui a Madrid, que nos dieron un premio por haber sido un partido, premios a la independencia, y fuimos a Madrid, allí a la localidad de Leganés, a recibir un premio. Yo nunca había estado en Leganés, en el sur de Madrid, y fui con alguna gente de aquí de Ourense, yo nunca había estado, y yo aquel día casi cogí depresión al ver Leganés. Ustedes no sé si conocen Leganés, pero si nunca estuvieron deberían ir a ver Leganés. Cogí depresión y dije, hostia, ¿cómo se puede vivir en un sitio aquí? Así un sitio así es horrible, Dios mío, ¿no? Es realmente horrible. ¿Y qué ocurre? ¿Por qué en Leganés viven casi 300.000 habitantes y en Ourense ciudad viven 100.000? Porque la gente prima, a la hora de escoger dónde tiene que vivir, el trabajo por encima de todo. Es decir, en la vida una de las cosas importantes es saber qué factores son definitivos. Y realmente el trabajo es uno de los factores definitivos, ¿no? Entonces yo creo que uno de los problemas a la hora de querer establecer población en ciertos sitios es que le damos energía a cosas que no tienen... Por ejemplo, la gente cree que un sitio bello, bonito... Ourense es muchísimo más bonito que Leganés. Sin embargo, Ourense pierde población y Leganés no. Es decir, el trabajo prima sobre el otro. Obviamente la belleza es muy importante, vivir en un sitio joder es súper importante, pero la gente normalmente migra, las migraciones son por temas de trabajo sobre todo. Entonces, muchas veces ahora aquí cuando vemos las medidas que quiere poner el PSOE y que hablan en la moción, se están un poco fijando un poco en temas que no son el principal, porque realmente si hay trabajo, si la gente quiere trabajo y hay trabajo, todo lo demás tiene por añadidura. Y es lo que a veces aquí en la moción creo que a veces marean un poco la perdiz. Y esto me recuerda a una frase que me gusta mucho de una película que vi un día, que era una pareja y tenían un problema, el chico no había conseguido a la chica, lo que sea, y en un momento dado el chico le dice a la chica, tú a mí me quieres, porque si me quieres todo lo demás lo solucionamos. Grupo Popular. Gracias, presidente. Bos días a todos, compañeras, compañeros, as persoas que se nos acompañan, os ilustres notarios da actualidade. Eu non invitalo a Veiga, evidentemente, sempre vou facer xo Jácome, pero eu, cando lín a proposta, o que me acordou foi a Carta dos Reis Magos. É dicir, empezas a ler todo propostas, todo farragoso, nada concreto. Entonces dixen, a parte que se está acercando a época electoral, queridos Reyes, querida Europa, querida Deputación, querida Xunta, ahora que nos estamos acercándonos ás eleccións de maio, temos que salir na prensa mañá con algunha cousa positiva, ou intentar engañar a xente dicindo que facemos algo aquí para facer algo positivo. Eso, todo un engaño. Mira, onte escoitaba o portavoz a Fraga Civera decir que todos estes viaxes que fai o presidente para reunirse con Juncker ou con Paternalia, todos esos viaxes que non valen para nada, dixo concretamente, non valen para nada porque non hai nada tangible. Estes viaxes non sirven para nada. E despois preséntanos esta moción, que é o claro exemplo de algo tangible. É dicir, en toda esta moción, que moi ben leu o portavoz, non hai unha sola frase que concrete nada. Todo xeral, e vou ir parte por parte. Bueno, empezamos por a primeira. En cuanto á Diputación de Ourense, dotación orzamentaria propia, plan de mellora das redes viarias provinciais e municipais, tendo en conta, moi importante, esta é de estudiar, tendo en conta o envellecemento da xente, dotaremos máis ou dotaremos menos as carreteras, ou tendo en conta que hai máis ou hai menos xente maior no pobo. Hombre, eso creo que imagínome que po firme, po asfalto, non debe influir moito. O tema da idade. O mellor é porque os rapaces novos conducen máis rápido. Non o sei.
Sigo. Extensión de banda larga. Preocupeime, gracias a Miri Barreira, porque según lle pide información, é certo que me mandou enseguida. Goberno Central, de Rajoy, por certo. 500 millóns de inversión de IQ 2021 para este programa. Proxecto de territorios inteligentes, 50 millóns de euros. E a Diputación que colaboramos con 1.000 euros. Ou con... Que facemos? Sigo. Cooperativismo e comercialización dos produtos e proxectos. Miren, saliu unha subvención da Xunta este ano sobre isto, sobre cooperativismo, innovación, formación de laboratorios. Sabe cantos concellos a pedir en toda Galicia, señor Fraga Cibeira? Sabe cantos? Este que lle fala gastou máis do 50% do orzamento que sacou a Xunta para isto. Así que imagínese o resto. Entonces, pregúntese a ver. Sigo. Creación de mantementos de servicios de transporte ás poboacións rurais. Xa sabe vostede dun plan, pero voulle contar outra cousa. Servicios de transporte nas poboacións rurais. Cando gobernou o PP, nos orzamentos xerais 2018, poñen en marcha un plan de transporte rural con axudas para as administracións de 30 millóns de euros. Adivinade que votou o PSOE a esta moción? Que non. 30 millóns de euros para o transporte rural, votaron que non. E agora pídenos que nos, imagino que pongamos unha furgoneta, porque se votan 30 millóns de euros que non, e agora de repente pídenos isto. Gracias. Xa sei. Sigo. Escolas infantís. Imagino que conoce o programa de Casas Niño. Si atenda a nota, sigo. Casas Niño, sigo. Perfecto. Casas Niño. Escolas infantís. Sabe o que son as Casas Niño, verdad? Pois 46 propuxo a Xunta para os povos do rural. Centro de atención ao maior. Agora, acaban de salir, acaban de resolverse. 15 acaban de propor... No, perdón, 15 no, 30 acaban de propor a Xunta para os concellos do rural. Gracias. De que eu non teño capacidade de facer dúas cousas a vez. Mire, sigo. 30, tal e como dicía, 30 casas do maior para todos os concellos do rural. Sigo. Mire, despois, vostede o que dicía antes de que reclamar a Unión Europea medidas urxentes contra todo o que antes nos propuña, e despois, cada vez que o presidente Paternalia reivindica algo, dice que facemos postureo. Se vamos a falar con Juncker, dice que discuten durante 15 días, están discutindo se a reunión estaba programada, se non estaba programada, se había unha planta onde se reuniron, se non había unha planta onde se reuniron, algo terrible. Supoño que importante, por eso fixo Pepe Blanco, coas cuestións importantes que ele sempre fai, preguntou se era certo que se habían reunido. Esa foto estaba trucada ou non estaba trucada. Pero, bueno, Pepe Blanco, para eso, seguro que o fixo ben. Fálanme despois de ustedes cotas da Seguridade Social, pero eu creo que van subir os autónomos, ou polo menos por lo que lín. Combustibles, creo que nesa orde tamén van a subirlle o tema o diésel algún imposto, ou van gravalo. Axudas específicas para a compra de rehabilitación de vivenda. Vamos alá. Xunta, plan de vivendas baleiras, que todos os concellos nos podemos adherir, e non sei se todos ou algúns se adheriron. Este que lle fala en colaboración coa alcaldesa de Imbra e colaboración co presidente, fixemos un propio plan, que agora despois falareille de cuestións propias, para non por exemplos do resto. Pero, bueno, mire, tamén lle vou falar do Goberno Central no plan de vivenda, porque, mire, o Goberno Central fala de 1.400 millóns de euros, nada máis e nada menos. E nós, non sei como, vamos a colaborar a parte do plan de vivenda que puxo o presidente en marcha, do programa de vivendas baleiras, que tamén hai outro programa de vivendas que os concellos nos podemos adherir. Por certo, o ano pasado non se agotou o orzamento, imagino que esos tamén o sabrían, tampouco se agotou o orzamento do ano pasado, e agora venme a reivindicar tamén plan de vivenda. Fala da farmacia, aí sí que non sei que dicirche, porque o tema da farmacia é un tema que da Diputación, pois non o sei. É dicir, tenemos que ver como podemos colaborar. Vamos a intentar que sí que colaboremos en todo o que nos pidan,
pero non sei a que se refire. Eso que vostede fala de ser tangible e concreto. Entonces, aquí o único que vexo son inconcrecións, populismo, unha proposta que se acerca a Navidad e que, máis todavía, pensando en maio, é para que mañá todos hagamos dicindo que ben vamos a loitar polo rural, levantamos as maus, todos por unanimidade, a proposta do PSOE é magnífico, se aí fora despois falamos e todo magnífico. De verdade que propuxo algo en concreto. Mire, voulle dicir, eu levo moi pouco con isto, tal como ustedes saben, pero cando chegamos intentamos facer un plan de vivenda. E iso supuxo que con 100.000 euros de inversión se invertiran realmente 300 ou 400.000 no territorio, creando postos de traballo na fase inicial, tendo 10 vivendas de protección oficial para toda a xente que o necesite. Gastamos co apoio dese señor que está aí, que é o presidente, 6.000 euros no Starlight, que, por certo, foron algúns de vostedes a velo. 6.000, mirade que cantidade máis importante, que a repercusión que ten. Queramos unha marca propia, de maneira gratuita, que a apicultura, que este ano fixo que 18 rapaces foron 18 apicultores. Pero que, aparte deso, fixemos axudas para autónomos, axudas para contratación por conta xea, ou fixemos axudas por gandeiros. E cando a xente se manifestaba, e algunha dela protestaba, o único concello que lle deu axudas directas a esos gandeiros que iban a manifestación en compañía de xente moi próxima a vostedes foi o concello da Veiga. Entón, o que me gustaría é que isto está ben de intentar loitar, pero propúñan cousas concretas. Digan exactamente en que queremos mellorar a vivenda, como a melloramos, en que queremos mellorar os autónomos, como os melloramos. Porque está ben que nos traiga aquí, fale da farmacia, fala destas cuestións, vale, é que non sei, non me vou meter no que fixe vostede cando gobernou durante 12 anos, que creo que foi, pero creo que perdeu o 20% da poboación. Hombre, algo todos temos culpa. A mí faime gracia cando fala Ramiro que como se a perde de poboación fora culpa do presidente. Imagino entonces que era Mezquita, onde goberna meu amigo Rafa, habrá rapaces, bueno, sen xeito. É dicir, aquilo ten que ser increíble. Pois non, pois seguramente non. Pois seguramente non. Xa lle digo que non teño mal concepto de Rafa de alcalde da Mezquita. Pero por eso é un problema global, é un problema de vertebrar o territorio, é un problema de pôr en valor o que queremos pôr. Ahora, con isto non. Isto é unha tomadura de pelo. É dicir, se de 40 cousas que falan vostedes non concreta ni unha sola, se falan de transportes, por votan que non, se falan de viviendas baleiras e despois fai caso omiso ou programas que hai na Xunta, que na Xunta hai programas para viviendas baleiras, programas para reconstrucción, programas que se fixo nesta casa e vostedes todavía non propuxeron nada en concreto. Mire, sabe cual foi a dotación da Xunta de Galicia para isto? 230 millóns de euros. 10,3 para a innovación e formación agraria, 35 para o desenvolvemento dunha agricultura sostible, 40 millóns para a competitividade das empresas, 65 millóns orientadas a facilitar o relevo xeracional no campo e 6,9 millóns para proxectos cooperativos. Pero falemos da Diputación, que aquí estamos. Conoce o plan de emprego, mellora a formación de xóvenes a la hora de acceder ao mercado laboral. Temos todos os concellos que aquí estamos, me parece, tamén algunha axuda para poder contratar, que creo que os concellos humildes e pequenos, como a maioría dos que estamos aquí, nos ven moi ben. Aposta polo turismo. Eu non estou de acordo con o señor Jácome, algún día explicarame o señor Jácome como é capaz de calcular todo o que queda aquí. Imagino que cada turista que ven chamarao e dirá, mira, vou gastar 10 euros. Porque senón é complicado. É dicir, complicado saber exactamente o que crea. É dicir, ten que saber se comen 2 bocadillos ou 3, porque algún terá máis fame, ten que saber se durmen ou non durmen, é dicir, como fai? Levo pensando uns días, a veces escoitando, digo, como fará para calcular exactamente? Pero bueno, hoxe sí que non me vou aguantar tamén en dicirlle o tema do AVE, xa é a frase que dixo hoxe do tema do AVE, terrible. Mire, eu paso moito o tema da agudiña, vou explicar, sí, vou explicar. Mire, decir que non influye o AVE na agudiña é de tirarse polos pelos. Fágame caso. Mire, eu paro moito ali porque fago moitas horas e moitas veces para que non me dé sono para tomar café ali. Está sempre cheo de xente. Xente de obreiros que están construindo AVE, pero moitas familias. Sí, textualmente. Que non ia influir o AVE... Por favor, non interrumpa. Que non ia influir o AVE na agudiña. É que, imagínese se me chamou, se é así o que dixo, porque me chamou a atención que quedei petrificado
ca súa frase. É dicir, é algo fora común. E despois outra cousa, estaba pensando, se levan discutindo ave en Ourense pa aquí, pa lá, oi, se a vostede non lle importa que non veña por Ourense. É dicir, non ten moito sentido. Eu oxalá que parara na Veiga a primeira vez. Eso non o vou conseguir porque cheguei tarde. Pero oxalá que parara. Ben, sigo. O programa chegou de natalidade, tamén o conocen, dende a Diputación. Plan de servicios ben Ourense, Observatorio do Rural. Nos vamos plantexar unha plataforma para analizar mercado, competitividade, perspectiva de empleo, proxectos de innovación para campo en Ourense. Eso tamén o facemos. Por certo, o presidente tuvo co Colexio de Ingenieros Agrícolas reunións recentes, o outro día anunciou un centro de transformación de datos para investigar no tema da ganadería, no tema do forestal, que xa anunciou no plan da provincia, e esos son medidas concretas, esos son feitos, e o resto é farragoso, farmacia, transporte en xeral, e non sei que máis. Sigo. Proxecto Provincia Inteligente, proxecto Plan Transforma Ourense, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, esos son datos. Ahora gustaríame a min, despois eu xa faleille de 4 ou 5 iniciativas que propuxemos humildemente na Veiga, gustaríame que me dixeran propostas concretas que vostedes fixeron na que se crea emprego directamente ou indirectamente ou beneficia a xente. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Por partes. Señor Suárez, é certo que este é un problema de país, pero neste país no que vivimos reconocerame vostede que hai dúas Galicias. E Ourense non está na fachada atlántica, que é para onde van os medios e para a que medra. Estamos na outra. Por lo tanto, temos un problema específico. Señor Jácome, obviamente, vostede é libre de facer co seu tempo o que queiran. Pode ir á Veiga ou, se quere, pode vir ao Alto da Madalena entre Piñorixo e Carballiño e poñerse ali a contemplar a paisaxe mentre eu me dedico a ler. Nada que oxetarlle. Pero, miren, falame vostede de discriminación positiva e de que o goberno bipartito non fixo. Só lle invito a que mire as cifras de inversión, de investimento necesarios na provincia e despois falamos. Voulle poñer un detalle, un exemplo concreto que me afecta a min. A G53 estaba pensado como unha autovía de peaxe. Foi o goberno socialista quen levantou esa peaxe e temos unha peaxe en sombra. Iso se non é discriminación positiva para esta provincia, que veña Diosa que o vexa. Iso foi por un partido socialista, por un goberno bipartito, por un presidente socialista. Entón, cando queira, cando mire eses datos, falamos despois. De todas maneiras, voulle agradecer o seu voto, como non é outra maneira, o seu voto en positivo. Falame vostede que non é concreto, e dirixome tamén ao señor Anta. Home, señor Anta, a miña pregunta non é se leu a moción ou se a escoitou, que por iso ya lín, ante a dúda de que non a lese, por iso ya lín. Eu. A miña pregunta é se vostede entendeu, que é algo moi diferente. Porque veixo que non. Porque vostede vai ao chascarrillo, e vai ao detalliño, cando a moción plantexa tres cousas moi concretas. Tres cousas moi concretas. E que, evidentemente, e vostede entenderá os que me estén escoitando, non van vir detalladas nunha moción, senón que implica que haberá que traballar sobre elas. E por iso invitamos a todos os grupos o que o fagan. Trátase de elaborar unha estrategia ou un plan provincial contra este problema de despoboamento e avellentamento que padecen outros, pero que nesta provincia é especialmente agravado. E que na ten que elaborar? Proposta concreta. Un Consello Provincial que é o que propoñemos. Iso non é concreto. E por que un Consello Provincial? Porque nós poderíamos ter aquí unha moción con 40 páxinas con medidas concretas. Serían as nosas. Pero nós entendemos que teñen que ser da provincia e que teñen que ser consensuadas e traballadas entre todos. E entenderá vostede, que o conoce perfectamente, que iso non é o lugar adecuado un pleno para facelo. Ten que ser un consello, no que non esteamos só os políticos, senón que sea aberto a todos. E hai unha terceira medida concreta, exixir a discriminación positiva das outras administracións. E nós puxemos varios exemplos nos que deberíamos de pedir ou facer forza niso. Cartos Reis Magos. Por algo será.
E non será que en todos estes anos vostedes non fixeron nada ao respecto? Por iso estamos como estamos. Quen mandou aquí? Quen manda? Quen ten a capacidade de tomar decisións? Miri Barreira, home, ourensana, votou anos. Ainda non sei ese plan como era que se chamaba? Contra a loita, o plan de dinamización demográfica. Vostede viu, non? Eu non. Fálame vostede das subvencións da Xunta de Galicia. De cales? Desas que se abren ás 12 da noite e 5 minutos despois xa está o capital a partida orzamentaria esgotada. Fálame desas. Ou fálame das que se reparten é verdad. E fálame vostede, cando lle toque despois, fálame vostede de dotacións orzamentarias. Pero non sei se deu conta, faloume tamén das cifras de execución. E cando queda esas cantidades en executar, a que obedece? Por algo será. Non será que non están ben pensadas? Vai a vostede a baixa limia e escoite os das comunidades de montes. E cando se queixan de que os criterios das axudas para desbroces de montes a eles non lles benefician para nada porque teñen que limpar moitas veces a mau e non con tractores. Escoiteos. A min dixéronmo. É dicir, están ben aquilatados os criterios desas subvencións. Mire, unha pregunta que vostede falou de Piñor. Canto lle leva dado vostede a Diputación e a Xunta en subvencións nominativas nestes 3 anos? Pasa vostede do millón? Sí, mire, señor Anta, a pregunta que falou vostede tal, mire, canto lle leva dado a Xunta e a Diputación a vostede nestes 3 anos? En subvencións nominativas. Pasa do millón. Canta poboación aumentou o seu concello? Eu xa lle digo, nos 12 anos que votei en Piñor, nunca tiven subvencións nominativas por ese importe. A población descendeu igual, pero é que dos outros concellos son mismo. Pero que este non é un problema nin da Veiga de Piñor, nin de Piñor, é de toda a provincia. A problemática afectanos a todos. E non valen con medidas pequeniñas ali, non sirve. Non podemos a ninguén obligalo a vivir no rural, pero é que tampouco se trata diso. Trátase de tentar levantar os atrancos que o que queira vivir no rural e do rural padece. Trátase diso, que os hai, e vostedes sabios. Falame vostede de Revivenda, do proxecto que teñen vostede e a alcaldesa da Rúa. Non pedimos aquí, nós nunha proposta no debate de Estado de Provincia, que ese proxecto piloto ampliaran o resto. Non o pedimos aquí. Que foi diso? Nada. Farmacias no rural, pois claro. Prestan un servicio. E se perde a población. Moitas farmacias están en dificultades para sosterse, porque non cubren. Escoiteos, fale vostede con eles e a ver o que lle contan. E que é un todo. Nos dixemos que é unha serie de propostas que poñemos aí onde se debería actuar. Pero é que iso non é o espírito da moción. Non é o sentido da moción. O sentido da moción é que necesitamos unha estrategia e esta provincia ten que tela de seu. Non vale. Vale, pero o que nos diga o Senado ou o que nos diga o Observatorio Demográfico da Xunta. Pero nós que decimos? Eu non lle voto en cara ao señor presidente que viaxe. Só faltaría. Tampouco quero que estea sentado diario no sillón. Que fai sentado no sillón? Non me escoitará a min eso. O que a mí me gustaría que cando vai o presidente leve unha estrategia da provincia, pero non súa só, senón de todos, non só os nosos daqui, senón de toda a provincia. E iso, en que órgano pode dicirme en que órgano se fai? Nun órgano de participación, nun Consello Provincial. Aí é o órgano no que hai que plantexar medidas concretas. Ese é o órgano que nós propoñemos que se cree. A non nos vale un observatorio do rural, como hai un observatorio económico. Para que? Para termos os datos. Xa os vemos. Pero nós queremos participar. E non só nós. Queremos que participe o resto da poboación e o resto de sectores. E tamén os alcaldes dos concellos que teñen esta problemática. Todos en nosa provincia. Teñen algo que dicir. E non nos contentamos con que lle den unha subvención. Iso non sirve. Servirá para momentos concretos. Servirá para gañar eleccións. Pero de que nos vale a provincia?
Diseño no debate desta provincia, rematei con isto. Mire, 4 anos despois de mandato, máis de 400 millóns de euros gastados neste mandato, casi 67.000 millóns de pesetas. En que melloramos como provincia? Esa é a cuestión. Algo estamos facendo mal. E o que nos propoñemos é que se faga algo para tentar revertir isto. Se iso non entendeu na moción, desde logo, non a leu ben. Aquí ya estou aclarando eu. Moitas gracias. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para contestar a unha das cuestións que xurdiu no debate. Señor Anta, amigo Juan, desde logo, eu creo que deixei claro na miña primeira intervención, non lle voto a culpa ao señor Baltar da sangría demográfica que vimos padecendo. Voto a culpa ao señor Baltar como representante dese Partido Popular que nos leva gobernando durante máis de 30 anos e que nos ten donde nos ten. E aí sí que vostedes terán que entonar un mea culpa colectivo e asumir esa responsabilidade. Porque aí sí estamos de acordo con Democracia Orensana. O primeiro que hai que facer é establecer condicións para que a xente poida vivir no rural. E a condición básica é que teña acceso a algún medio de subsistencia, traballo, algunha actividade que poida sustentar pois, a súa vivir precisamente nos povos. E despois, se esta condición básica falla, a partir de aí excusamos darlle voltas e facer debates porque é absolutamente innecesario cualquier outra cousa se realmente non hai medios para que a xente poida estar asentada no rural. E aí é onde votamos nos en falta as políticas. Eso que vemos denunciando reiteradamente, que non se albisca ninguna solución e vostedes levan décadas sin apostar efectivamente ou na práctica por eso. Está moi ben o caso que nos pon vostede do seu concello, vostede ten ideas, efectivamente, vostede, aparte de ter ideas, pois ten a posibilidade de financialas porque ten acceso aos recursos, cousa que outros ao mellor non teñen, e ao mellor tamén teñen moi boas ideas, pero non deixa de ser un caso puntual, con todos os respetos, anecdótico no conxunto da provincia e no que é a realidade do resto de concellos. Entón, podemos estar debatindo, o debate sempre, igual que na moción anterior, é positivo e é enriquecedor para todos, pero mentras non haiga outra visión da provincia, mentras non haiga outro plantexamento a hora de destinar os recursos para crear riqueza, para loitar, como propoñía eu na miña primeira intervención, facíalles unhas preguntas. Que van a facer vostedes a respecto dos nosos agricultores ahora que se está negociando unha nova PAC ou dos nosos gandeiros? Porque Eso realmente é o que ten repercusión a hora de que se poida crear riqueza e que a xente poida estar no rural e non como ten pasado nestes últimos anos onde, por desgracia, os nosos mozos, as nosas mozas teñen que emigrar a outros sitios do territorio español ou a outros sitios de fora do territorio español para buscarse a vida e o resultado é o lóxico, que aquí quede unha población avellentada e como nós repetimos e insistimos e non cansaremos de repetirnos, pois unha superficie que queda a monte e que non lle podemos tirar ningún partido. E aí, claro, volvemos outra vez e volveu salir o tema do goberno bipartito. O goberno bipartito fixo o que pudo nos 3 anos e medio que estuvo ao frente da Xunta. E unha das medidas que puxo en riba da mesa foi de discriminación positiva. Unha xa falaba o portavoz do Partido Socialista, foron máis, pero unha precisamente foi para intentar atallar esta problemática, mobilizar terras co Banco de Terras. Que dixeron vostedes do Banco de Terras? Que decían vostedes do Banco de Terras? Unha medida claramente dedicada ou destinada a que se poidera vivir no rural e poder tirarlle rendemento a nosa superficie agraria e que realmente eso contribuirá a asentar población e a crear riqueza. Que dixeron vostedes? Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, sí. Al alcalde da Veiga tengo que decirle gracias. Gracias por animar el debate, por entrar aquí. Bueno, vamos a empezar por partes, por favor. Primero, y esto se lo digo a Plácido porque le interesa mucho el marketing electoral, acaba de decir ahora mismo el del BNG un error de bulto en este debate. Acaba de decir el del BNG. Como bien dijo antes el representante de Democracia Orensana, y dijo una cosa que había dicho y la recordó y dijo, como bien dijo antes, eso nunca se hace en un debate, porque eso queda grabado y le estás dando importancia al otro. Nosotros, por ejemplo, en Democracia Orensana siempre le digo a nuestros concejales, no digas nunca como bien dijo aquel. Joder, después me da un trabajo de la leche en la tele tener que editar y cortar eso. Bueno, total, dicho esto, tengo que decir lo siguiente. Que
Efectivamente no, lo que decía el negocio de referencia tenía razón, que efectivamente lo que importa es la clave, y la clave es que haya trabajo, y todo lo demás lo buscas como sea. Yo recuerdo una vez que fui a Argentina, y no creo que esta vez vosotros no fuisteis allí a Iguazú, fuisteis a esa zona de Argentina, en Montevideo, y están las cataratas de Iguazú, y el enlace es muy malo, es un coñazo, y es caro el billete, o sea, realmente ir hasta Iguazú es un coñazo, y aparte luego allí es un sitio, es horrible lo que es el pueblo, pero ¿por qué arrasa Iguazú en turismo? Arrasa Iguazú en turismo porque las cataratas es tan bestial que la gente hace lo que sea por las cataratas. El glaciar creo que es Perito Moreno, creo que está en la Patagonia, en el sur. La combinación es horrible, es carísimo, no puedes ir por carretera porque está a 1000 y pico kilómetros de Buenos Aires. La gente mueve Roma con Santiago para verlo. ¿Por qué? Porque eso hace que te mueva. Ayer mismo yo fui a Vitoria, que fuimos a hacer unas grabaciones, obviamente para comparar con Orense y todo eso, y al final venía por la carretera y tenía un sueño de la leche, era de noche, llovía, un coñazo de la leche. Con el coche, precisamente paré en Agudiña, ahora hizo Monción, y por eso ahora voy a hablar de Agudiña, que hizo Monción aquí el alcalde de la Veiga, y viniendo se me hizo el viaje eterno. Y dije yo, las veces que yo fui a Madrid, hace 15 años, y recuerdo que me venía solo de noche, y hice eso, ¿cómo podía hacer eso? ¿Y sabes por qué lo hacía? Por amor. Porque si no es imposible, coger el coche, carallo, y a las 4 de la mañana venirte lloviendo con una niebla terrible, en eso, el viaje se hace eterno, ¿no? Y lo hice, claro, hay algo siempre que te mueve y lo justifica. Bueno, total, eso dicho, que lo que hablábamos ahora, que si queremos fijar, primero, habría que cuestionarse el tema de si realmente queremos fijar población en el rural. Es decir, oye, que mucha gente lo que quiere es vivir en villas, no en el rural. O sea, cuidado, es decir, queremos que Orense no pierda población, pero no necesariamente tiene que estar en todos los pueblos de donde la mayoría procede de nuestros antepasados. Porque, hombre, no sé hasta qué punto es operativo repoblar todas las aldeas que ahora están despobladas. Lo que hay que hacer es fijar población en la provincia, no precisamente en la aldea de la que vienen todos nuestros antepasados. Bien, dicho esto, excepto que cada uno que lo quiera, ¿no? Armando siempre dice que su sueño es volver allí a su aldea y tal, ¿vale? Es una decisión personal, pero eso no tiene que ser lo que queramos hacer todos. Bueno, dicho esto, tengo que decir que la clave sencillamente es el tema del trabajo y todo lo más viene. Hablando de este tema, hablando del AVE, que es lo que quitó él. Primero, nosotros no dijimos que el AVE no tuviera importancia antes, creo que la gente me malinterpretó. El AVE es una auténtica comodidad, o sea, es una auténtica maravilla tener el AVE y poder desplazarte ahorrando tanto tiempo y lo cómodo que es. Lo que dije yo es el hecho que andáis diciendo, Orense, lo fundamental es que Orense sea la entrada del AVE a Galicia. Y eso para Orense es fundamental. Primero, es mentira. Orense no es la primera es la Agudiña. Segundo, por el hecho de ser la primera, la segunda y la tercera, no cambia absolutamente nada. Es absurdo. El AVE es fundamental, obviamente, pero y luego lo que decimos es que el AVE no va a transformar la ciudad de Orense, porque no ha transformado Zamora y no va a transformar Orense. Es más, tenemos AVE directo con Santiago y Coruña. ¿En qué ha cambiado Orense? Vamos a verlo en proporciones, no como Madrid, sino en la proporción pequeña de Santiago y Coruña. Desde que Orense tiene el AVE ya con Santiago y Coruña, ¿en qué ha cambiado Orense? Pues Orense ha perdido población. Antes teníamos 108.000 habitantes, ahora estamos en 105.000. ¿En qué ha cambiado Orense? Hombre, que es más cómodo ahora ir a Santiago y a Coruña, pero nada más, carallo. No, entonces, lo que estáis vendiendo es realmente humo. Me acaba de decir que el AVE ha transformado a Agudiña. Joder, si ayer mismo yo me paré en Agudiña. Vamos a ver, será muy cómodo para la gente que está, primero ya para empezar, el AVE lo que más le importa a Agudiña es a las zonas limítrofes, no precisamente a Agudiña. El AVE no ha transformado a Agudiña prácticamente nada, que yo sepa. Pero que, vamos, ayer lo vi y yo no veo que la Agudiña ha cambiado. Es de más, si tú miras la población de la Agudiña, en los últimos años no hay ningún repunte. ¿Hay algún repunte en población? Porque yo no lo veo en la Agudiña. ¿Qué hay? ¿2 restaurantes más? 3 gasolineras más? Hombre, 3 no hay. Es lo que a lo mejor vemos, pero no mucho más. Digo yo, no sé, ¿eh? Yo, personalmente, allí no lo veo. Cleto. A ver, ¿me oyes? ¿Me oyes, Cleto? Sí, estou escoitando. A ver, mira unha cousa, desde que está ali o AVE... A ver, Cleto, que tú traballas nesa zona, traballas ali ao lado da Agudiña. Dime desde que está o AVE, por favor, en que cambiou a Agudiña, como se transformou, desde que hai o AVE, en que se transformou a Agudiña nos últimos anos, Cleto? Eu non vin que se transformara en nada, non sei, vamos, eu son veciño, non son... Pero unha cousa, bueno, pero tú tes ali un negocio, unha cousa, tú tes ali un negocio dos que máis facturan, tú dime, canto se transformou desde que hai o AVE ali a Agudiña, canto cambiou a Agudiña? Pois desde que estou ali, fai máis de 30 anos, eu creo que non cambiou moito, non cambiou, eu son da Mezquita, non son da Agudiña, pero bueno. Bueno, pero tú sabes ben como é esa zona, vale? Muy bien, obviamente el AVE influye en toda esa zona, influye en A Veiga, influye en Berín,
influye en a Mezquita, influye en Vilabella. Oye, que montaron un hotel, un señor que lo montó en Vilabella, no por el AVE. Montó un señor un hotel de 4 estrellas en Vilabella porque es su pueblo natal. Y le da pérdidas, seguramente sí, pero lo hace porque tenía el amor a su tierra. Oye, pero no lo hizo por el AVE. De hecho, el punto de que haya AVE no significa que este hotel facture cantidad. No, él lo hace ya por amor al arte, aunque pierda dinero. Entonces, lo de la Gudiña me parece una broma. O sea, ¿qué hay? ¿Una gasolinera más en la Gudiña? ¿Hay una gasolina más? ¿Se para más? Por Dios. Mira, voy a dar un dato impresionante, que ya lo dije aquí alguna vez. Una de las zonas más bonitas que yo creo que hay en plan místico y en plan naturaleza, supongo que es los balcones de Madrid del Cañón del Sil. Yo creo que es quizás la zona más bonita que hay, ¿no? Yo soy de allí y nosotros, bueno, soy de allí y lo conozco desde que era pequeño. Y entonces es una de las zonas más bonitas que hay. ¿Qué ocurre? Eso poco a poco, cuando yo tenía 15 años no lo conocía casi nadie. Se fue conociendo poco a poco, yo hoy lo conocía casi todo el mundo. Bueno, pues hay una zona en Portugal que es Nexerés, que es la zona de Castro Leboreiro. ¿Cómo se llama? Castro Labreiro, ¿no? ¿Cómo se llama el nombre? No sé, así. Bueno, pues allí está Castro Leboreiro. Entonces allí hay una masa pétrea tremenda, subes al castillo y ves allí unas vistas que es también súper bonito, muy espiritual, es súper bonito. Es mucho más bonito, obviamente, el Cañón del Sil, la Ribeira Sacra, es más imponente. Bueno, pues en Castro Leboreiro hay 7 restaurantes, hay 4 o 5 hoteles, muchísimo más que tenemos nosotros en la Ribeira Sacra. En la Ribeira Sacra, en Parado do Sil, ahora acaban de abrir un restaurante, pero en la Ribeira Sacra durante mucho tiempo había 1 o 2 restaurantes. Ahora abrieron otro, y ahora abrieron por fin un sitio de habitaciones. Es decir, al lado de Castro Leboreiro no tiene nada, al lado del Cañón del Sil tiene mucho menos potencial, pero tiene muchísimos más turistas. Entonces, lo que te quiero decir es que en cualquier caso estamos hablando de cifras que son realmente, yo no acabo de ver, o sea, que el alcalde de Veiga me intentara aquí, no sé, ridiculizar diciendo que a Veiga que se ha transformado a Gudiña, probablemente es para alucinar. Bueno, respecto a lo de que si yo tengo los datos de cuánto gasta la gente, me dice, oiga, ¿usted ¿cómo sabe usted cuánto gasta la gente? Juan, te estoy comentando lo que me preguntabas antes. Decías que cómo sé que cuánto gasta la gente aquí. Pues mira, hay una cosa que se llama el Instituto Nacional de Estadística. Entonces, obviamente, eso es por estadística. Entonces, también que intentes ridiculizar los datos de cómo sabemos de cuánto gasta el turismo, oye, perdona, es el Instituto Nacional de Estadística, que ahora mismo depende del Partido Popular, excepto que vosotros truquéis los datos, entonces es muy fácil saberlo. Aquí las pernoctaciones están claras. ¿Cuánto se factura en hoteles? Perdona, es que eso es obligado. Cuando ese señor fue con su amante al Hotel Francisco II, no registraron la habitación donde estuvieron, pero es que es obligatorio registrarla. Entonces, al registrar las habitaciones, con eso se sabe cuánta gente pasa en los hoteles. No se puede hacer trampa. Con lo cual, ¿cuánta gente pernocta en Orense? Todo eso está registrado, excepto la que pasó este señor con su amante, que no quedó registrada, todas las demás están registradas. Con lo cual, cuando nosotros damos los datos, no sé por qué te mofas de esos datos. Los datos aquí están muy claros. Hay 600.000 pernoctaciones en Orense. Si tú miras la facturación, te ves que en Orense se factura en torno a 23 millones de euros por pernoctar. Oye, 23 millones de euros, sinceramente, es una merda. Porque en Bath facturan en torno a 400 millones de euros. ¿Vale? Y aquí 23. Pero es que de esos 23 que se factura Orense, seguirían facturándose igual si no existiera el termalismo. A lo mejor es 1 millón de euros por el termalismo. O sea, ¿tú crees que todo el mundo que viene aquí va a las termas? Entonces non se collería, carallo. Se vayan en centros non se collerían as termas. Entonces, ahí está el dato. Si nosotros facturamos por las termas, tenemos 1 millón de euros, pues hombre, gastarse en publicidad 6 millones me parece realmente aberrante. Con lo cual, lo de eso, el AVE es fundamental, pero no nos vendas aquí que va a ser la gran salvación el AVE. Porque eso solamente ya lo hemos visto con Santiago y con Coruña, desde que hay AVE, Orense va para abajo. Entonces, cuando sea el de Madrid, ¿qué es que Orense se va a salvar porque hay AVE? No, Orense necesita salvarse por algo que no sea el AVE. El AVE no es la salvación de Orense. Obviamente es una infraestructura que la queremos. Y la gran prueba de que el AVE no es vital, la vi yo ayer en el País Vasco. Llegas al País Vasco allí, que es impresionante, y resulta que la zona más próspera de España no tiene AVE. Lo va a tener, pero hoy no lo tiene. Es una de las zonas que peor acceso tiene por ferrocarril el País Vasco a Madrid. Y, sin embargo, la zona más próspera de España. ¿Vale? Entonces, el AVE es una infraestructura. Es bueno que venga, pero no es fundamental. No es la solución como intentáis vender. Bueno, respecto a lo que decía aquí el del PSOE, decirle lo siguiente. Nos vendió la moto del A53. Mira, primero, lo que es medible no es opinable. Cuando estuvo el bipartito en la Xunta, las inversiones en la Xunta de Galicia, gobernadas por el bipartito, el PSOE y el BNG, nunca superaron el 12% las inversiones en Orense provincia. Con lo cual, nunca hubo realmente una discriminación positiva, porque lo que es medible no es opinable. La Xunta de Galicia siguió discriminando a Orense.
Y voy a dar un dato tremendo. Dice que la AG53, dice, no, es que hicimos el peaje de la 53, que la que va, bueno, la Carballino, de la línea hasta aquí a Carballino, gratuita. Oye, perdona, pero es que, vamos a ver, no se lo imputes todo a Orense, eso, porque la mitad de esa autovía está en otra provincia que no es Orense. Entonces, oye, vaya morro, no, pero escucha, es que a mí me hace gracia ahora que dices lo siguiente, la inversión del AVE. Primero, cuando imputan la inversión del AVE, ahora lo que están haciendo las obras por aquí en la provincia, dicen, se está invirtiendo en Orense tanto, mentira. Esa inversión que se hace en Orense no es solo para Orense, es para Santiago, para Coruña, para Vigo, todos los sitios donde vaya el AVE. Pero es más, también es para Madrid. Oye, perdona, cuando se está haciendo una línea de AVE que en Orense, del AVE a Madrid, no se lo puedes imputar solo a Orense. Oye, mira cuántos invertimos en Orense, perdona. También se va a beneficiar Madrid de eso. Pues cuando ahora mismo haces una autovía gratuita a la LIN, pues, oye, perdona, que quienes se benefician de eso también es Santiago y Coruña. Cuando vienen por aquí les sale gratuito. Así que no digas, no, esto es solo para Orense. Oye, perdona, me recuerdas al alcalde de Orense que cuando nosotros dijimos en Democracia Orensana que queremos reclamar un AVE directo a Vigo, dice, eso es solo luchar por los intereses de Vigo. No, hombre, es luchar por los intereses de los dos, de Vigo y de Orense. Entonces, ahora aquí no me vengas diciendo esto es solo para Orense. Haciendo esto se benefició también a la LIN y a las zonas de la LIN. No solo de Orense, carajo. Bueno, ¿y qué más podemos decir esto? Que respecto a la moción de aquí del PSOE, que estamos a favor, que obviamente dicen vaguedades, no dicen acciones concretas, y estamos a favor. ¿Por qué estamos a favor de esta moción y no de la anterior? Porque esta es instar a la Xunta, que realmente es instar a la Xunta, al Estado español y a Europa, no vale para nada porque no te van a hacer ni caso, pero por lo menos estás instando para pedir algo para Orense. En la anterior de Galicia se estaba pidiendo la energía para Galicia. Este no es el foro. Para eso está el Parlamento gallego. Aquí sabemos que instar no sirve de mucho, pero como es de Orense, estamos a favor de esta moción. Grupo Popular. Muchas gracias, presidente. Voy a intentar ahora ser máis breve. Señor Jácome, que haxa máis un restaurante ou dous restaurantes máis ou haxa unha gasolina máis ou unha gasolina menos. Claro, esa é a clave, porque vostede opina que para a xente que vimos da Veiga, de Imbra, de Baltar, ter dous restaurantes máis ou tres restaurantes máis sempre é importante. Non lle chame, eu non digo que transformen un sitio, pero digo que todo suma. Para nós, ter 5 ou 10 empregos nun concello pequeno é moi importante. Para nós. Sei que para a xente que vive na calle Progreso, ou que vive, pois, o mellor non é tan importante. Para nós, sí. Por qué? Porque supoñen un grau máis. Supoñen un dato importante. Mire, sobre o tema de Agudiña, que me decía vostede antes da Agudiña, non me acordo, o nombre era moi raro do seu amigo, Cleto, bueno, pois Cleto. Ben, voulle explicar o pai de Antucho. Sí, o pai de Antucho. Mire, voulle ler aquí, porque xogou comigo, conozco. Mire, voulle ler o que pongo aquí. Voz de Galicia. Agudiña planta cara a estadística demográfica. Aquí sí que nacen niños. El alcalde protesta ante Nin por no contar 2 años seguidos con los bebés del pueblo. Espere, un segundiño, mire, voulle ler. Escoite, mire. Agudiña está a vivir un boom demográfico hai 3 anos. Porque os datos do INE estaban mal. Pero... Podo seguir? Sí, por favor, continúe. Gracias. É dicir, os datos estaban foran do PP, foran do Bloque, foran do PSOE, estaban mal. Os datos, e acabanlle de decir, mire, leo a prensa, mire, pon, o ano pasado, unha de las 9 rapaces que naceron, claro, pero para vos, ese é o respeto que lle tedes ao rural. E despois vides a votar aquí mocións. Sí, pero vides aquí a votar mocións. Sabes o que importante que é que 9 nenos renazcan na Agudiña ou noutro concello? Claro, para nós é moi importante, pero para ti que non entendes nada, escoita, no, mira, broma non é, porque é bastante serio como para que votes a favor ou en contra cando non entendes nada. E vouche explicar. Mire, eso é da Voz de Galicia. Porque eu acordeme que vino isto da Voz de Galicia. Voulle dicir a fecha para que a vexa se ten a gusto. A semana pasada. Para nós, que sacan 9 nenos, que nazcan 9 nenos nun concello como o noso, é importantísimo. Por qué? Porque che garantiza os colexio, garantizache que os pais, os avós podan vivir ali, e sigan vivindo ali, garantizache determinados servicios, e que ti podas defendelos. Para vos,
que non entendedes nada, non entendedes nada, falades desto con absoluta demagoxia e con esa rixa que acabas de facer, que acaba de molestarme, pero por unha sencilla razón, non a min, porque non respetas o rural, porque non o entendes. Non o entendes. Cando se trata de vertebrar un territorio, ahora vou dicir ao señor Fraga Cibeira de montes comunais, vamos falar agora el yo. Vou explicar o de montes comunais. A bon sitio foi agora. Vou explicar o que son os montes comunais. Cando eu entende que 9 nenos para nós supón un montón de esforzo, un montón de preocupación, un montón de servicios para manter, e para nós é importantísimo. Para vostedes non, porque nunca o van a entender. É imposible que o entendan, porque desde a humillación, desde esa sonrisa que agora non estuvo acertada hacia a Gudiña ou hacia outros povos, así, e despois querenme votar a favor desta moción. Ben, mire, señor Fraga Cibeira, vamos a empezar por o principio. Mire, o tema dos subvencións, vamos a explicar. Vou ser breve desta vez, vou intentar explicar. Mire, esa subvención de 5 minutos que vostede dice, mire, non teño problema de que a miña xente se hábil, este ali pendiente e se poña a facela. Pero voulle dicir máis, mire, as do laboratorio e cooperativismo, se non se gasta orzamento, non é cuestión de tempo, entende? É dicir, é cuestión de que non se pide. Entende? Escoite, mire, xa sei que lle estuveron dando móviles por aí, pero escoite, usted non se preocupe. Mire, estou tranquilo. Mire, nós gastamos máis do 50% do orzamento da Xunta nesa subvención. E o resto, parte quedou sen usar. Pregúntese, por qué? Por que non o gastaron? Sabe que fixen con eso? Dar clases a apicultores, dar clases a gandeiros, dar cursos para que viñera o presidente de Pastos a formar a nosa xente. Fixemos temas de polio, de visión de reinas. Sigo. Eso por que non o fixeron vostedes? Sí, pois mire, entonces foi o segundo concello que o pediu. Porque o resto de cooperativismo e todo eso non o pediron, señor Fraga Cibeira. Pero mire, o que eu lle digo, esta carta de Reis Magos, que aparte usted acaba de confirmar que é unha carta de Reis Magos, o cal, bueno, é bo que sea unha carta de Reis Magos, a xente e o meu sobrinho, vou intentar facilitar para que durma ben aquela noite, vou a ler, porque seguro que con isto vais a dormir, entonces, pois vou a ler, eso é certo. Pero vou a ler, mire, cando falaba das vivendas, eu acabo de dar un dato das vivendas, non me veña usted con historias, eu acabo de dar un dato das vivendas, non do plan de vivenda noso, senón de todo o orzamento que había. Usted, cando eu falo do plan de vivendas baleiras da Xunta, sabe evidentemente o que é, e sabe que se adheriron moitos concellos do PSOE. Por qué? Era malo? Pregunto ao seu amigo Alfredo, do alcalde do Barco, se era tan malo. Pero adheríronse. Sabe vostede que hai subvencións para os concellos para rehabilitar vivendas en propiedade? Sabíao? Sabía cuántos concellos o pediron o ano pasado? Sabíao? Mire, sigo. En cuanto ás escolas infantís, xa lle dicen o das escolas infantís que fai a vivenda niño, fai 2 anos para cá, hai 45 vivendas niño no rural, que, por certo, é un servicio excepcional, no que eu creo profundamente defendo. Eso tampouco falou vostede deso. Tampouco me dixo nada, por certo, do transporte. Isto que lle dixen eu, que se fora mentira, imagínome que os 30 millóns de euros que no Senado votouse en contra, imagino que non sería mentira, senón en Google hoxe mandaríalle un WhatsApp ou algo para desmentilo, non o desmentiu. Hombre, ten que coordinarse co seu partido, se vamos a pedir isto, e despois votan que 30 millóns de euros nos orzamentos xerais do Estado de 2018, votan que non, a ver no que quedamos. Hai que ver todo iso. Pero en calquer caso, eu, cando falo de que non é algo tangible, algo concreto, é que vostede dice, critica que non propoñamos cousas concretas ou que o presidente non traiga resultados concretos e vostede propón esta moción absolutamente farragosa no que non hai ninguna medida concreta. E permítanos, hombre, eu teño capacidade para entender isto. Seguro como que vostede para escribir e ler, casi seguro. Podo yo garantizar. E se non me gusta se non lle gusta a nosa interpretación, non dude de que eu entenda, hombre. Deme un voto de confianza. Entonces, en cualquier caso, non é que non a entendamos. É que aquí fala dos autónomos, os cuales pretenden subirlle, me parece, a cotización. Fala das seguridades
fala da Seguridade Social, fala da farmacia, pero se nós estamos encantados que haxa farmacias en todos os concellos, pero díganos como quere colaborar con cada ente particular ou público. Dígame como, votaremos en consecuencia. Ora, este falame aquí, falemos dos montes de Mancomún, quere que falemos do monte, sabe o que é a Sofor? Sabe que é unha Sofor? Sabe que é unha Sofor? Non o sabe. Sí. Sofor. Sabe que é a Sofor? Ben, pois a Sofor sabe o que... Ben, pero ¿cuántas se constituyeron Sofor en Piñor? Pero ¿cuántas? Por favor, ben, non diálogo, é o seu turno de intervención. Ben, entonces, perfecto, falemos deso. No, ben, mire, falemos da Sofor, falemos do Banco de Terras, falemos de vertebrar o territorio, pero xa nos propoñen medidas concretas, sobre cuestións concretas, nos estaremos encantados. Pero para vertebrar o territorio. Pero non me propoña isto. Que isto é absolutamente farragoso, absolutamente inconcreto e absolutamente inválido para que pretendemos. O único que pretenden con isto é que, dado que chega a Navidad e chega as eleccións municipais dentro de 5 ou 6 meses, é votar que todos estamos de acordo en isto. E quen non está de acordo con favorecer o desarrollo rural? Todos estamos de acordo, pero propoñan cuestións concretas. Mire, sobre as comparacións que me defacía vostede de cuántas subvencións nominativas recibimos, mire, señor Fraga, para crear unha marca de mel non lle fai falta subvencións nominativas. Para crear o proxecto Starline non lle fai falta subvencións nominativas. Para crear axudas para autónomos, fixémolo nós, non o fixo vostede, nin cando gobernou. Pero fixémolo nós, e non me fixo falta subvencións nominativas. Para dar axudas aos gandeiros, fixémolo nós, e non nos fixo falta subvencións nominativas. Para o plan de vivenda, sí que nos fixo falta unha subvención nominativa, pero sabe o que fixo falta, señor Fraga Cibeira? Ter idea de desarrollala, e redactalo, cousa que vostedes non fan. Están aquí sempre ca educación, algúns teñen menos que outros, pero en cualquier caso sempre están con propostas xerais e nada en concreto. Falen cuestións concretas, e seguro que teñen o noso apoio. Gracias. Breve turno de peche, Grupo Socialista, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Non iba a entrar, pero vexo que lle teño que aclarar ao señor Jácome unha cousa que coñezo bastante ben. A G53, Alto de Santo Domingo, Ourense. AP53, Alto de Santo Domingo, Santiago. Son autovías diferentes. Cando eu vou a Santiago pago 5,90. Cando veño a Ourense non pago nada. En que o notan os de Larín? Digo eu. Parte da poboación de Larín estáse desplazando a Ourense para comprar e non a Santiago, pese a que quedan máis ou menos á mesma distancia, porque teñen en torno a 12 euros de diferencia de peaxe. Pero, mire, vou dicir máis. Eu acórdome cando había unha pérgola en Moire, no Reino, en Piñor, para cobrar a peaxe. Xa estaba instalada. E os que fosen de Ourense a Santiago, antes de continuar, pasaban por ali e pagaban. Esa pérgola foi levantada por un goberno bipartito, cunha conselleira socialista. E estableceuse unha peaxe en sombra que pagamos entre todos os galegos, como pagamos tamén outras peaxes en sombra que hai por aí adiante. Se iso non é unha medida de discriminación positiva hacia esta provincia, que baixe Dios e o vexa. E a mí poderame dar leccións noutra cousa, pero da G53 non. Eso aseguro yo. E iso é a realidade. E cando unha persoa vai dende Ourense a Santiago, paga 5,90, pero paga do tramo desde Larín ata Santiago. O daqui non o paga. Pagámoslo todos. Pero non só un usuario particular. Medidas concretas. É que eu insisto en que non me entenderon, nin entenderon a moción. Pero, señor Anta, a vostede parecelle que un pleno como a este é quen para poñernos aquí a traer un relatorio de 40, 50, 60 medidas concretas e poñeron medida a medida? Usted parecelle este o foro axeitado? Eu entendo que non, que é o que se propón, que iso se trate noutro foro. E aquí se teñen que vir as conclusións dese foro, dese Consello Provincial, para ser aprobadas, que veñan aquí. E aprobaremos un documento de todos, non só o meu ou o seu. E, dende logo, mire,
ten boa intención, as axudas que vostede dá, pero vostede cree que unhas axudas para autónomos, ou como dixo vostede, ou para situacións de seca, se vai solucionar a situación? Son medidas puntuais, medidas concretas que están ben, pero non vai mellorar vostede a situación de fondo, non vai mellorar vostede a cuestión demográfica. Entende? Plazas de educación infantil. Cree que son suficientes? Casas do maior, cree que son suficientes? Transporte. Calquera veciño dunha parroquia do meu concello que queira ir ao centro de saúde ou ao concello, ten transporte? Non. Pero se fixeron vostedes un plan provisional de transportes que ten que ser mudado no 2019 porque vencían as concesións polo problema que houbo. Por problema judicial que houbo, que claro, caducadas condicións. E despois de moitos anos de marealo sacaron un plan a presa e correndo. Iso cree que soluciona o transporte do rural, que é unha das eivas que hai. Mire, non se trata, como certamente dixo o señor Jácome, de obligar a ninguén a vivir no rural. Trátase do contrario, de que a xente que queira vivir no rural, e insisto, é do rural, que son cousas diferentes, porque se pode vivir no rural, pero non do rural, pero é importante que a xente viva do rural, que teña, como dixo o señor Jácome, que teña traballo no rural. Entonces, necesítase, aparte de traballo, necesítase vivenda e necesítase unha cousa fundamental que vemos pleno tras pleno como se está perdendo no rural. Necesitanse servicios públicos, que estámoslos perdendo. E necesitamos, e está meridianamente claro na moción, discriminación positiva. Diso se trata. E mire, eu sabo que lamento que nunha cuestión tan de fondo como esta, e tan importante, tan grave, se queden vostedes no chascarrillo e na anécdota. Non vai disto. Vai dun problema de fondo. Non vai nin dunha comunidade de montes, nin dunha farmacia, nin non sei que. Vai de moito máis. Vai de ter unha estrategia provincial, nin dunha carta aos Reis Magos. Pero vostede cree que con esta medida eu ou calquera dos outros imos ganar votos nas eleccións? Iso se ofreceramos unha empresa de coches eléctricos, pero non isto. Vostede cree que imos ganar algún voto con isto? Esta é unha necesidade que hai nesta provincia. Mire, os datos están aí, non lles vou repetir, son teimudos, téñenos vostede, téñmolos todos. Calquera que viva no rural ou calquera que mire por rural ve a situación. Non máis que hai que ir e ver como están as casas caídas e os povos abandonados. Non hai máis que velo. A cuestión é se queremos facer algo ou non, ou se queremos seguir mirando para outro lado, vir aquí a falar, falar e falar, pero algo concreto. Algo poñémolo a andar, pero non é isto foro. O foro é un órgano no que participemos todos, e no que se tomen ali as medidas. Seguiremos aquí con debates e con cuestións, e pleno tras pleno seguirá saindo este tema, porque é unha cuestión de fondo que lle toca a todo. E contentámonos con isto. Pois mire, vai a decepción me levo. Sobre todo dunha persona que é alcalde dun concello do rural como a vostede. E lamento moito que a Diputación non sexa quen de poñerse a agarrar o toro polos cornos e liderar este tema. Isto é o que necesitamos como provincia. Unha estrategia conxunta para reclamala entre todos, non só do presidente do grupo maioritario, entre todos. E isto tan sinxelo é o que se propón aquí. A mí non me vale con que veñamos aquí a traer unha medida concreta, unha proposta. Está ben, pero é un problema de fondo. E remato, lamento moito que non entenderan esta moción. Bueno, vostede sabe que temos lá os seus lingües. Aproveitarse deles. A esa risa, como lle dixo vostede ao señor Jácome. Pero bueno, remato. A nosa decepción e o noso lamento porque isto non sai adiante. Moitas gracias. Rematado o debate da moción, sométese á votación. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Punto 8º, moción de Democracia Ourensana relativa á implantación e desenvolvemento dun polígono agropecuario no Monte Medo. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Gracias, presidente. Hola de novo. Bueno, esta é unha moción co grado de concreción que se lle supón a unha moción. O señor
o señor portavoz do Partido Popular, alcalde da Veiga, culpaba a moción anterior de vaguedade, de abstracción. A ver, unha moción non é un proxecto. Unha moción, a palabra moción, é unha palabra que ven do latín e que significa movimento, non? Automoción, que se move por si mesmo, non? Poñer en movimento unha idea. Prestar atención a unha cousa e non a outra, non? Decía unha filósofa chamada Simone Weil que a atención da atención ven a revolución. O sea, nós nos plenos prestamos atención a unhas cousas e deixamos de prestar atención a outras. O sea, nunca é posible prestar atención a todo. Entonces, a moción significa prestar atención a unha cousa e poñer en movimento, pero non un proxecto, como pretende vostede, que sea un proxecto concreto. Para iso están os proxectos despois. Bueno, aquí, qual é a idea que traemos nós? Lévase falado todo ao pleno de fixar poboación no rural, de crear emprego no rural, de aproveitar os recursos desta provincia. Bueno, pois, eu creo que esta moción ven totalmente a caída. Falamos da posible creación de un polígono agropecuario. Polígonos que xeneran traballo. Estes días estabanse celebrando o aniversario do polígono industrial de San Ciprián, por exemplo, de outros polígonos, e o que propoñemos é pois algo tan importante como poñer en valor o que xa na propia moción se chama pois o sector primario, non? A moción empeza facendo pois un pequeno repaso do que todos estudiamos nos nosos estudios básicos, o que é o sector primario, o sector secundario, o sector terciario, etcétera, etcétera, e chegando á conclusión de que o sector primario, o sector pois relacionado cos recursos básicos, os recursos que nos proporciona a naturaleza son fundamentais, non? Xa pasándose desa generalidade, pois vamos a especificar un lugar xeográfico bastante acotado, non no grado de concreción que o mellor pediría o señor alcalde da Veiga, o mellor xa quere que digamos que parcelas concretas, non, mire, falamos dunha zona a carón do Montemedo, entre o Montemedo e as estribacións da Serra da Samamede. Aquí veñen especificados incluso nomes concretos de unhas poboacións, Xinzo da Costa, Barxela, o Castro de Escuadros. Se vostede mira desde calquera desas poboacións ao Montemedo, onde está o Santuario dos Milagros, verá que hai unha extensa superficie de terreo, tal como se di na moción, actualmente baldío, mal explotado, nunha enorme superficie, pouco poboada, que permitiría facer un polígono desas características, onde poderían obteñerse máis de 1000 hectáreas para actividade agropecuaria, ahora mesmo estou lendo textualmente. Tamén poderían adquirirse micropolígonos repartidos de 30 hectáreas como mínimo cada un, que serían autosuficientes para garantizar o éxito da implementación e o desarrollo. Lóxicamente, todo eso non hai que ser moi listo para saber que xeneraría empleo, xeneraría riqueza, contribuiría a fixación no rural, atraería a xente nova a traballar ali, co cual estaríamos na onda da moción anterior de loitar contra o envellecemento, xeneraría ese traballo, nacerían nenos, que como xa levamos falado, pois é fundamental para invertir esa pirámide demográfica da cidade. O sector primario leva décadas na nosa provincia estando mal visto, non? A nosa provincia foi tradicionalmente moi gandeira, moi agrícola, e parece que de unhas décadas para aquí todos quixemos escapar deso, non? De ir cas vaquiñas pro monte, de cultivar as nosas patatas e de cuidar as nosas ovellas. Pero eso, agora, ao millor temos que retomar, lóxicamente empregando as tecnoloxías actuales e os recursos actuales, ao mellor tenemos que volver a explotar esos inmensos recursos que temos para invertir esas tendencias tan negativas das que levamos falando todo este pleno e os outros, e os que quedarán seguramente. Outro día chamou a atención unha frase que dixo Feijóo, dixo, se non fora por, eu creo que se pode dicir un nome concreto, que non é publicidade, ni falta que lle fai, se non fora por Coren, algo así como dixo, se cerra Coren, cerra a provincia de Ourense. Isto fai pensar varias cousas. Primeiro, que o sector agropecuario ten
futuro na nosa provincia, moito máis alá. Decoren, mire, o meu pai tiña unha granxa avícola, hasta que se jubilou. Criou 4 fillos, sin maior problema. O sea que coñezco de primeira mão un pouco o que é o sector, non? Pero, por outra parte, fíxome pensar tamén esta frase de Feijóo, que fai moitos anos, cando fora ao principio da democracia, cando estaban empezando a pulular os partidos políticos e as primeiras eleccións, lembro que alguén lle dixo a Carrillo que viñera a dar un mitin orense. Isto foi alá nos anos finales dos 70, quizáis primeiros dos 80. Non recordo que eleccións concretas. E Carrillo dixo, que vou perder el tiempo a Orense se allí está Franqueira e allí non hai nada que hacer. O sea que, en todos estes anos, a provincia sigue tendo esa dependencia dunha empresa concreta. O sea, non se moveu nada máis. O sea, aquilo que dixo Carrillo, tamén o dixo máis ou menos o outro día Feijóo. Eso foi o que se moveu a provincia, absolutamente nada. Bueno, tamén lle recordo que o anterior ponente falaba da moción como estrategia, non como táctica. Estrategia, pois, quer dicir, algo máis general. Bueno, nós o que pretendemos é que nesa zona que xa está ben especificada na moción, que non ten, xa digo, non ten por que estar acotada como un GPS, o grado, minuto, segundo geográfico, non? O sea, é esa zona onde se poden comprar, en moitos casos, onde se poden hacer boas ofertas aos propietarios, en algún caso, nos términos en que a lei o permita e en que a lei o contemple, pois poderás expropiar. E o que propoñemos é que desde a Deputación Provincial se inste á Xunta de Galicia a adquisición, ou no seu caso, como decía, a expropiación dos terreos necesarios, sempre dentro das posibilidades da lei, lóxicamente. Na zona da provincia anteriormente mencionada, con fin de implantar e desarrollar un gran polígono para explotacións agropecuarias. Estimamos que esa zona é especialmente óptima. Poderíase instalar ali calquer instalación empresarial agropecuaria, xa existente ou de nova creación. Aliviaríase posiblemente o que noutras zonas da provincia están entendendo como sobreexplotación. Xa sabemos que non é unha opinión que compartimos necesariamente, pero, bueno, falas últimamente de que determinadas zonas están sobreexplotadas. Pois, bueno, pois, ao mellor hai que ir buscando novos espacios, novos nichos, e bastaría, como dicía antes, que se subiran algunha das penedas das partes máis baixas das estribacións de San Mamés, mirando cara aos Milagros, se van a ver que ali hai moito terreo que, se o colleran en Israel, seguramente farían outra cousa con el. Bueno, en principio, na miña primeira intervención, nada máis. Gracias. Benega. Gracias, señor presidente. Primeiro, tomo boa nota do Consello do Portavoz de Democracia, do señor Jácome, e será a última vez que lle dé a razón, aínda que a teña. Despois, con respecto á moción, nós podemos coincidir ca exposición de motivos. O que pasa é que non compartimos a moción tal como está formulada, porque en cuanto á proposta concreta do polígono agropecuario, para nós só tería sentido no caso de que existisen iniciativas de transformación que necesitasen dun espacio específico destas características. Aunque, bueno, ahora parece que por a explicación quedou un pouco máis aberto, non estamos falando dunha zona moi así concreta para instalar empresas, etc. Porque, senón o contrario, sería como as hectáreas que temos por moitas partes do noso territorio en parques empresariais, nos que o único que hai son aceras e farolas, pero non hai ninguna sola industria. Entón, bueno, neste sentido, queríamos presentar unha emenda en boche, unha emenda de adición, co seguinte contido: pedir, aparte do que se pide na moción original, pedir que se mobilicen terras para darlle máis viabilidade ás explotacións que hai nesa comarca e que teñan menos costes de produción, e promover, a través da movilización de recursos, iniciativas de elaboración e transformación
dos produtos primarios. A justificación para esta emenda que presentamos en boche, como digo, é a seguinte: nesa zona de produción ou nesa zona a produción é fundamentalmente de carne, e se como consecuencia deso se precisa espacio para establecer iniciativas, que haxa medidas para facilitalo. Tamén se podería falar máis xenéricamente da legislación urbanística, da lei de depredación, que é tan flexible que permite facer minas, eólicos e outras barbaridades. Sin embargo, é moi restritiva para que no rural poida haber pequenas empresas de transformación. E por moito que fagamos parques, non vai haber industrias agropecuarias, como se lles chama, a non ser que mudemos radicalmente a política agraria, incluída a PAC, e a política de desenvolvemento rural, da que levamos falado xa abondo neste pleno. Ademais, teño que dicir que nós non compartimos un modelo agrario e rural baseado na concentración de grandes explotacións, porque o que realmente fixa a población e xera riqueza é que en todas as parroquias se poña en valor o potencial existente e, centrándonos xa nesa zona, por exemplo, potenciar a extensificación das explotacións de carne para abaratarlles custes e axudar a preservar o territorio, sobre todo o monte, introducir novas fórmulas de pastoreo, non só vacas, hai máis, ovellas, cabras, porco celta, e establecer axudas para que se poida protexer o gando da fauna salvaxe. E iso sí, promover iniciativas para que iso non se venda en bruto, senón introducir algún tipo de elaboración para darlle máis valor engadido. Por exemplo, aí poderíamos contar ou poderíamos solicitar ou podería aportar algo o Centro Tecnolóxico da Carne a hora de, por exemplo, falar de envasado, elaborados, precociñados, queixos, lácteos, etc. E, desde logo, bueno, nós, como consecuencia de todo isto, pensamos que non é imprescindible un polígono industrial, un polígono agroalimentario para eso, poderíase facer sin ese espacio. En todo caso, como concordamos de fondo na moción, se o grupo propoñente pois ten a ben aceptar as emendas que lle plantexamos en boche, pois estaríamos dispostos a votar a favor, senón, en todo caso, optaremos por a abstención. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Decía o señor Armando Gea fai un momento que vivir no rural está mal visto. Eu penso que non. Non está mal visto. En todo caso, se acaso, está mal remunerado. Porque hai moita xente moza, algunha xente moza, que aposta decididamente por vivir no rural. E vailles ben. Son moitos os que teñen que loitar contra grandes atrancos e por eso merecen, polo menos, o noso recoñecemento, porque en moitos casos son grandes heróes. Proxectos modestos pero innovadores, como o proxecto de Carabuñas en Villar de Santos, que apostou decididamente por a elaboración e por o cultivo e a diversificación dos produtos que se sacan do sabugueiro. Proxectos innovadores como a plantación de bimbio, que está recén plantada fai escasos meses en Pidre, nunha pequena parroquia do Concello de Xinzo de Limia, para dedicarse á elaboración de produtos tan sinxelos e innovadores como furnas para os restos de cinzas cando unha persona falece, non? Proxectos de razas autóctonas que teñen grandes problemas para conquerir terras para as súas cabezas de gando, ou incluso proxectos como os de Samuel na veiga de Vilar de Gomareites, ali na Limia, que loita cada día para que as súas reses pois teñan unha carne de calidade excelente. Por lo tanto, nós pensamos que vivir no rural non está mal visto, senón que, en todo caso, moitas veces está mal recoñecido e mal remunerado. De todos os xeitos, quero facer aquí un par de precisións. O que se nos propón na moción de democracia ourensana dentro do Grupo Socialista parécenos pouco axeitada e con un total descoñecemento da realidade da nosa provincia e, sobre todo, dos seus sectores productivos. Non se trata, neste caso, de botar por terra a iniciativa que, se o que persegue como fin último e como acabamos de debatir na moción que presentou este grupo é de fixar poboación rural, podería incluso estar ben. Como tamén queda moi bonito falar, pero non dar trigo, como fai o presidente Feijóo e o propio Partido Popular, cando fala de que esta é a legislatura do rural, para logo abandonar a súa sorte a ese rural e desmantelar servicios ou recortar prestacións e calidade de vida de eses mesmos veciños que din defender naquelas parroquias, en aquelas vilas que aínda se manteñen con escolas abertas e donde, por certo, cada día saímos nos xornais donde se pechan escolas pero se abren tanatorios.
Parécenos unha idea un pouco o chou por varias razóns. Primeiro, non sabemos cales son os estudios científico-técnicos para elixir nesta moción a ubicación concreta, neste caso, o val do Monte Medo, porque, señores de Democracia Ourensana, hai na provincia outros moitos lugares donde instalar polígonos agropecuarios, dependendo das necesidades de cada zona ou de cada comarca. Segundo, faltan estudios de idoneidade pola ubicación concreta que se nos cita nesta proposta, posto que, en primeiro lugar, non nos parece que sexa un lugar axeitado, xa que non hai polígonos industriais moi cerca e, sobre todo, faltan vías de comunicación axeitadas. Terceiro, a día de hoxe seguro que existen, e repito, moitísimos polígonos industriais en moitos concellos da provincia de Ourense, como decía fai un momento o portavoz e compañeiro na Corporación de Xinzo, Ramiro, que estarían encantados de instalar empresas e naves dedicadas ao sector primario, como podrían dedicarse a fábricas de pienso, almacéns de maquinaria, matadoiros e outros moitos relacionados directamente co mundo agropecuario. Polo tanto, complementarios deste mismo sector primario. Se o que vostedes plantexan é potenciar a gandeiría en extensivo, dada a xeomorfoloxía desa zona en concreto, ou da necesidade de apostar polo pastoreo como medida de loita contra os incendios forestais, poden ter algo de razón na súa exposición de motivos e na proposta que fan para adoptar o acordo. Pero, aínda con eso, creemos que falar de polígonos agropecuarios con unhas infraestructuras dun custe elevadísimo, empezando de novo nun lugar afastado, repito, de vías principais de comunicación, non nos parece o máis axeitado. Para este grupo que represento, nos parece moito máis necesario fomentar, repito, usos de naves e polígonos que están baleiros ou semibaleiros e pedir incluso a compatibilidade de usos industriais para usos agropecuarios. Polo tanto, coñecedora como son da zona da miña comarca da Limia e de os intereses que ali se están defendendo, igual que coñecedora de outras comarcas da provincia de Ourense dos problemas que teñen os produtores do sector primario, non vemos que a proposta de Democracia Ourensana sexa, tal como está redactada, para nós defendible e interesante. Pero, de todos os xeitos, señor Jácome, benvido o instamiento. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. O sector primario ourensán ten un enorme potencial pola riqueza e variedade dos seus cultivos, ademais da calidade que tamén se pode comprobar no tocante ao seu gando. Este goberno provincial ven apostando decididamente pola posta en valor deses produtos agrogandeiros. Facémolo, por exemplo, a través do Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro de Xinzo de Limia, do Centro de Desenvolvemento Agroforestal de Ríos, do cuidado e conservación de razas autóctonas ou axudando a internacionalizar as denominacións de orixe do viño. Ali onde haxe un produto singular e único polas súas características estará sempre o Goberno Provincial de Ourense para axudar a potencialo. Unha labor, non obstante, que require detallados estudos e análisis por parte dos técnicos. En esas, precisamente, estamos. Xa se falou no seu día neste pleno da posibilidade de crear unha gran área agrícola e gandeira que podería estar situada na Limia, a comarca máis agrícola desta provincia, cando menos. Estamos nese proxecto. Miren, non vemos oportuno incidir sobre o que xa estamos a facer, polo que o Grupo Popular vai a votar en contra da proposta que nos presentan. Nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Ourensana. Gracias, presidente. Hola de novo. Bueno, vou empezar dicíndolle á señora portavoz do PSOE que eu non dixen que vivir no rural estuvera mal visto hoxe en día. Eu dixen estaba. Falei das décadas pasadas nas que a xente marchaba a primeira migración, a parte da migración hacia outros países, lóxicamente, a primeira emigración foi cara á cidade. O primeiro, estamos falando do despoboamento do rural agora, pero o despoboamento do rural empezou fai décadas. Primeiro despobouse o rural a favor da cidade, da capital da provincia, e agora estáse despobando a provincia, porque agora... Pero eu estaba falando de fai décadas, ademais dixen especificamente de fai décadas. Hoxe en día non está mal visto vivir no rural. Eu estou seguro de que moitísima xente, se tuvera a capacidade económica de vivir no rural, preferiría vivir no rural
que na capital da provincia. Eu, un deles, xa para empezar, como dixo o meu compañeiro antes. Outro dos argumentos que decía a portavoz do PSOE é que hai outros lugares onde se pode facer. Genial, se hai outros lugares, pois que tamén se fagan nesos lugares. Nos estamos propoñendo un, por certo, esa zona hasta hai un tempo chamábase da Limia Alta, inda que é a cuenca do Arnolla, esa zona entra un pouco da Limia nas clasificacións clásicas. A Alta Limia chegaba hasta Maceda, non? Inda que non é a cuenca do Limia, realmente. Esa cuenca, como saben, pertenece ao Val do Arnolla. Pero, bueno, que tamén é a Limia, a Limia Alta que se chamaba, nun sentido xeneral. A proposta que fai o BNG vamos a aceptar, porque nós o que estamos propoñendo é un polígono agropecuario que, inda que incidimos no carácter do sector primario, está íntimamente relacionado co que tamén se chama o sector secundario de transformación. Son clasificacións moi convencionais que tampouco teñen maior sentido. Fíxese, señora portavoz do PSOE, que propoñemos un polígono agropecuario. Pecuario significa precisamente a parte gandeira, a parte que vostede refería se tirábamos tamén por esa zona, o sea, por esa idea de criar vacas, ovellas, etcétera, efectivamente, a cousa vai por aí. A pecuario é precisamente o que significa, relacionado ca ganadería, non? Eu penso que o feito tamén volveron a incidir na falta de proxecto, pero se isto é unha moción, dicían falta de estudios, pero precisamente, se se aproba a moción, iniciaránse eses estudios. A moción é unha toma en consideración da idea, ou a desenrolamos ou non. Lóxicamente, os estudios posteriores terán que se facerse, o sea, os estudios teránse que facer de xeito posterior. Pero a min chamame moito a atención que o Partido Socialista nos diga que esta moción non é moi concreta, cando a deles de antes, aí sí que, ao mellor teño que dar razón a quen non me gustaría ter que darlla, pero bueno, por favor, que a de antes sí que era vaga e totalmente xenérica. E defendín o seu carácter vago desde o momento en que é unha moción e non un proxecto. E agora vostedes din que a nosa é moi concreta. Que queren xa o proxecto feito? Que queren xa as parcelas establecidas, o diñeiro que se paga, que se ofrece por cada unha? Non, iso virá despois. Bueno, a nós parecenos que, bueno, como dicía, a proposta do PNG é perfectamente asumible, ademais é unha mera adición que non afecta a idea xeneral. En todo caso, pois amplía. Eu creo que tamén hai unha idea que no fondo estaría todo o mundo disposto a asumir, incluso o Partido Popular, porque o feito de que o Partido Popular este facendo o que di o portavoz que xa se está facendo non é óbice pois para poñer en marcha unha nova iniciativa como esta, cando estamos dicindo continuamente que fan falta iniciativas empresariais na provincia. Para todo o que levamos dicindo, lutar contra o vencemento, crear empleo, bla, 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 bla. Non hai ninguna contradición por parte do Partido Popular en votar a favor disto, eu non a vexo. De momento nada máis, gracias. PNG, non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Sí, gracias, presidente. Simplemente para respostarlle aos proponentes da moción que, repetimos, non consideramos que a ubicación que eles propoñen como emprazamento para ese polígono agropecuario sea axeitado porque, insisto, cada comarca ten as súas peculiaridades, seguramente na zona de Valdeorras necesiten un polígono agropecuario en relación ao seu produto estrela, como pode ser o viño, incluso as froitas e a transformación das mesmas. En outras comarcas máis gandeiras necesitarán un relacionado cos produtos que ali se desenvolven. Por lo tanto, non pensamos que ese macropolígono e, sobre todo, explotacións cos problemas que poden chegar a xerar, e somos coñecedores de algúns deses problemas, pois nos parece que concentrar nun lugar como poden ser esas 1000 hectáreas, nada menos que o 10% da superficie total do Concello de Maceda, sexa o axeitado para fixar población, inda que está moi ben como proposta de que hai os sectores productivos que efectivamente poderían absorber man de obra.
pero un polígono agropecuario centrado nun sitio en concreto non nos parece o máis axeitado. Seguramente hai moitos sitios, moitos polígonos onde se poden engadir ou se poden usar naves e se pode compartir o uso industrial co uso agropecuario. De momento, nós vamos a votar en contra da moción. Grupo Popular. Breve turno de peche, Democracia Ourensana, pronúnciese sobre a emenda in voce que plantexou o voceiro do BNG. Sí, aceptamos a emenda. Decirlle a portavoz do Partido Socialista que isto non é unha ocurrencia nosa. Isto foi consultado con expertos do sector, con profesionais do sector. Fomos alí con xente que sabe do asunto, que viven nese mundo, que saben deso, e a proposta, xa digo, ben, ademais é unha iniciativa casi, podemos dicir que parte de expertos do sector, aunque nós, dentro dos nosos escasos coñecementos e dentro da nosa escasa vinculación profesional co asunto, entendemos que a idea é estupenda e perfecta. E nada máis, sencillamente dicir que asumimos, non sei se hai que, bueno, asumimos a emenda do... Sí, perdón, como quedaría o texto final? O texto é unha emenda de adición, entonces leo unha... Qual é? O punto primeiro sería o que figura xa na moción original. Sí, engaderíase pedir que se mobilicen terras para darlle máis viabilidade ás explotacións que hai nesa comarca e que teñan menos custos de produción e promover a través da mobilización de recursos iniciativas de elaboración e transformación dos produtos primarios. Este é o que se engadiría a nosa propia proposta por parte do BNG. Rematado o debate, sometes a votación esta proposta, cuxo punto primeiro é o que figura na moción originaria de Democracia Ourensana e o punto segundo a aportación do BNG mediante esa emenda in voce a que se acaba de dar lectura. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10. O punto 10 é a moción do Grupo Socialista sobre a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á campaña en negro contra as violencias. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Vou a dar lectura á moción para que todos e todas coñezamos o que significa a campaña en negro. Dende o ano 2015 vense desenvolvendo unha campaña de visibilización baseada na acción institucional e social en rede contra as violencias machistas que cada ano vai sumando novas adhesións por parte tanto das administracións públicas como por parte das entes sociais e económicos, cunha presenza destacada de numerosos negocios, comercios e empresas galegas. Esta campaña pon a dispor dos adheridos, entre eles, máis de 100 concellos galegos e as diputacións de A Coruña, Lugo e Pontevedra e a propia Catedral de Santiago, de Compostela, colexios oficiais, profesionais e empresas. Pon a disposición, como decía, material, cartéis, adhesivos, anuncios, etc., xenérico e material específico para desenvolver e adaptar a campaña a cada contexto. A proposta pretende tinguir os espacios públicos e o mesmo as de propiedade privada de negro, en sinal de rexeitamento frontal contra todas as violencias machistas. O compromiso con esta campaña implica para os concellos que se adhiran que deberán ter unha especial responsabilidade á hora de espallar e mobilizar a poboación e os axentes sociais e económicos para tinguir de negro a vilas e as cidades galegas. O compromiso que se adquire é técnico, político, e no caso de ter máis de 10.000 habitantes tamén hai unha responsabilidade económica que comporta asumir unha parte dos custos de coordinación, deseño e difusión da campaña, dependendo da poboación do municipio en sí. No caso dos concellos pequenos, a adhesión é gratuita, tendo que comprometerse a implementar a campaña. No tocante ás diputacións, o papel alcanza un nivel superior, posto que implica que desenvolvan o seu principal cometido como administración intermedia, asistir aos concellos, polo que producirán material de campaña para os municipios participantes na súa provincia, sempre dentro das súas posibilidades. Dende o comenzo, o mandato desta Diputación foron numerosas as veces que este pleno adquiriu compromisos relacionados coa loita contra as violencias machistas. Porén, a hora de dar un paso adiante e deixar de protagonizar titulares como o de ser a única Diputación galega incapaz de adherirse a unha campaña que cada vez ten máis presenza na sociedade por razóns ideolóxicas ou partidistas. Desde que comezou o ano 2018 son 44 mulleres vítimas mortais da lacra da violencia machista e 3 menores relacionados co mesmo tipo de violencia. A SEMEDE, a violencia machista castiga as mulleres en numerosos ámbitos que vai máis aló do entorno de relacións sentimentais.
Ben é certo que este ano o activismo feminista alcanzou grandes cotas de visibilidade e seguimento social, sendo 8 de marzo un fito no que a mobilización se refire. Non é máis certo que esta mobilización social precisa de respaldo unánime das institucións, de todos e todas as axentes sociais e económicos para que a loita contra as violencias machistas non decaia. As movilizacións dos pasados novembro e marzo contribuíron a visibilizar as reclamacións históricas do movemento feminista e implica un paso adiante na complicada tarefa de desnaturalizar e desnormalizar a violencia machista na vida cotiá. O que é moi importante porque se trata dunha causa que precisa o contexto das grandes maiorías. Esta administración non pode permanecer impasible ante esta onda imparable que nace da preocupación social polas escandalosas cifras de feminicidios e asesinatos de menores que padecemos ano tras ano, polo aumento das violencias cotidiás cara ás mulleres, polas decisións judiciais incomprensibles, polo aumento das agresións colectivas. Temos que implicarnos na creación de espacios seguros para as mulleres e crear concienciación social para as violencias que agraden a mitade da poboación. Por outra banda, a Audiencia Provincial da Coruña puxo en marcha o 15 de novembro, tras unha reunión co TSS, a Comisión Provincial de Violencia de Xénero, un organismo dirixido polo presidente da Audiencia, en o que estarán presentes as institucións con competencia neste tipo de delitos, entre as que se atopan a Fiscalía, o Concello, a Subdelegación do Goberno, a Diputación da Coruña, a Xunta de Galicia, a Garda Civil, a Policía Nacional, o Colexio de Abogados de Coruña, o Colexio de Procuradores de Coruña e o Instituto de Medicina Legal de Coruña. Esta iniciativa parte do Consello Xeral do Poder Xudicial e prevese implantar nas audiencias de todo o Estado e ten como objetivo analizar os erros detectados na mesa de coordinación, así como a súa resolución. Na comisión estudiarase as cifras sobre as concesións de ordes de afastamento e poñerase novidades que axuden a mellorar a loita contra a violencia machista. A Coruña vai ser unha das primeiras provincias do Estado na que se constitúe esta comisión, que pretende coordinar todas as institucións que traballen para erradicar a violencia de xénero, de tal maneira que non haxa fisuras no sistema de protección ás víctimas. Na reunión, cada institución designou os seus representantes nesta comisión e a acta ten que contar ca aprobación da Sala do Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para que quede efectivamente constituída. Traemos a pleno unhas propostas que son moi concretas e moi faciliñas. Primeiro, que a Diputación Provincial de Ourense asine un protocolo de colaboración entre diversos concellos e diputacións galegas para desenvolver a campaña en negro contra as violencias, asumindo os compromisos que leva implícita a adhesión. Segundo, que a Diputación Provincial de Ourense se comprometa a asistencia técnica e material cos concellos da provincia que amosaran, amosen ou teñan intención de adherir a esta mesma campaña. En especial, implicarase co desenvolvemento desta acción en rede nos municipios de menos de 10.000 habitantes, que con menor capacidade económica para asumir os custos derivados de posta en marcha desta campaña. E como punto 3 e último, que a Diputación Provincial de Ourense inste ao Consello Xeral do Poder Xudicial, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e a Audiencia Provincial de Ourense a posta en marcha da Comisión Provincial de Violencia de Xénero de Ourense, organismo encargado de coordinar as institucións con competencias neste tipo de delitos e que permitiría unha maior organización e eficacia na loita contra estas violencias en la que a propia Diputación tamén estaría presente. Por ahora nada máis. Moitas grazas. Grupos que quieran intervir, BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Eu vou a insistir outra vez, porque non sempre o reivindicamos en cada vez que tratamos este tema, que cada vez que temos ocasión, que na loita contra a violencia machista, Galiza leva máis dunha década por diante. As nosas prioridades son, ou deberían ser, outras. Precisamos que o Estado corrixa as deficiencias que nos afectan e que son a súa competencia, como unha xustiza patriarcal, cunha evidente falta de recursos, formación e sensibilización ou a falta de financiamento que temos por decisións alleas que impiden que moito do que achegamos todas nós cos nosos impostos teña un retorno para que desde o noso país podamos decidir en que investilo. No Real Decreto Lei 9/2018 inclúyese a devolución de competencias en igualdade e violencia machista aos concellos.
consistiu en engadir un parágrafo ao apartado 2 do artigo 25 da Lei 7/1985, reguladora das bases de réxime local, onde fala de que as actuacións que serán competencia de Concello, as actuacións na promoción da igualdade entre homes e mulleres, así como contra a violencia de xénero. Con esta medida, rectificábase unha das actuacións do goberno de Rajoy que retirara esta competencia ao abeiro da racionalización da administración pública, a que se opuxo reiteradamente o BNG por supoñer unha recentralización, vulnerar a capacidade de decisión económica dos concellos e poñer en perigo servizos importantes en vía de consolidación como os sociais, sin que nin a Xunta nin o Estado se fixeran cargo. Desde o BNG entendemos que debemos ver con prudencia a demagoxia que se está a empregar diante desta devolución de competencias, conscientes de que a loita pola igualdade e a violencia machista é unha tarefa importantísima e non pode recaer de entrada nos concellos e moito menos en exclusiva. Consideramos que o papel dos concellos é importante para sumar na prevención e na sensibilización, tamén na información sobre os recursos ou o fomento da participación a través de mecanismos como os consellos da muller, mesas de violencia e demais, mas o nacionalismo galego ten un proxecto de país e, polo tanto, entende que hai cuestións que deben depender na súa organización e financiamento exclusivamente da Xunta de Galicia, a nivel nacional. Por exemplo, recursos como as casas de acollida ou recursos de recuperación, axudas económicas e de integración laboral, de vivenda de protección, etc. E máis, a promoción da igualdade entre homes e mulleres, así como contra a violencia de xénero, implican dereitos e servizos que, precisamente pola súa importancia, deben ter alcance universal e non estar supeditados á vontade máis ou menos acertada dun goberno municipal ou dos termos dun termo ou dos límites dun termo municipal. Claramente non teñen encaixe dentro do que debería ser o ámbito competencial dunha administración local de maneira exclusiva, máis alá da función complementaria, como expliquei antes, que deben afrontar todas as administracións e a súa aplicación transversal nas políticas e actividades levadas a cabo polos concellos, e así mesmo, independentemente de que a tarea de sensibilización que poidan desenvolver os concellos, a Xunta de Galicia tamén debe actuar nese ámbito, tal como recolle a lei galega, e no cumprimento e desenvolvemento da lei de violencia machista, é a Administración galega que ten a responsabilidade fundamental desta loita. Debemos, polo tanto, tamén nos concellos, demandar que cumpra as súas responsabilidades e que non aproveite este cambio para desistir de algunha das súas funcións. Outro problema é o da falta de financiamento para abordar este cambio. Comprométense 40 millóns de euros nos orzamentos vixentes, que, por certo, son 20 máis dos que prometera ou incluir ao goberno de Rajoy, mais esta contía non supón para os concellos galegos superar a súa infrafinanciación estrutural e só é un parche. A falta de financiamento dos concellos galegos engádese que, unha vez máis, non se van a ter en conta as nosas características no reparto destas cantidades. Hai que recordar que no Estado hai máis de 8.000 municipios e que non se ten en conta o custo real de cumprir esta tarefa nas nosas condicións de avellantamento e dispersión nun país como o noso que concentra máis da metade das entidades singulares de población de todo o Estado. Nos, en principio, vamos a, en función de todo explicado do dito, vamos a optar por a abstención dentro da a respecto desta moción que nos presenta o Grupo Socialista. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Ourense. Hola de novo. Bueno, efectivamente non é a primeira vez que falamos de violencia machista neste pleno e hoxe traes unha vez máis a pleno pois con motivo desa campaña, unha das moitas campañas que se están levando a cabo nos últimos tempos para tratar de solventar este problema estructural da sociedade, non? Nós sempre somos bastante escépticos con esta clase de campañas. Eu moitas veces comparo coas campañas antidroga, non? Vostedes saben que se levan feito moitas campañas antidroga, pero a imensa maioría delas, salvo algunhas excepcións, non levan tido ningún efecto. Por qué? Pois porque son campañas que van dirixidas a quedar ben con quen non se droga, non? Pero que os drogaditos, pois, vaslle con eso e dicen non me vengas con esos rollos, tronco. Bueno, pois isto ben fago unha comparación con isto, non? O sea, as campañas de violencia antimachista están moi ben, pero convencen os convencidos. O sea, convencen
os que estamos sensibilizados co problema, pero a maioría destas campañas, desgraciadamente, os machistas e os agresores machistas entranlles por un oído e salenlles por outro. Entonces, a pesar de que somos escépticos, pois a ver se algunhas destas campañas que se están facendo, estánse tomando medidas de todo tipo, que si paradas antiacoso nos autobuses, que si clases de defensa personal, que si obras de teatro, que si apps, aplicacións, programas de móvil que se están desenrollando para que unha muller pois poda usalas para dar avisos, etcétera, etcétera. Coincidimos en que en realidad o que están facendo falta son moitos recursos económicos. O outro día decía na prensa ainda pois algúns xueces ou xuristas que estaban dedicados no asunto que había que asignar moitos máis cartos. Falaba tamén o delegado do goberno pois de 100 millóns que aportaría o Estado en campañas dese tipo. Nós, xa digo, dentro dos escépticos que somos por as campañas, por os motivos que dixen, facendo a comparación precisamente coas campañas antidroga, vamos a votar a favor da moción porque habrá que intentar algo, que decir, algunhas campañas funcionarán, outras non, non sabemos se esta de en negro funcionará na realidade, non? Decía aquel señor publicista, o Gilby, non? A decir se unha campaña funciona ou non funciona é vendo os resultados que ten. Como os resultados non se poden saber a priori, pois en principio apóianse e xa está. O segundo punto sí que nos parece moi interesante porque, curiosamente, levase falado todo o pleno do rural e das características do rural, aquí temos un caso diferenciador máis, non? Precisamente no rural, debido ao envellecemento da poboación, viven mulleres que foron educadas noutras épocas, noutros valores, e no rural ourensán, e no rural en xeral, danse casos de violencia machista que nunca serán denunciados, porque posiblemente nunca serán denunciados, porque son mulleres que foron educadas en eso de que hai que obedecer ao home, de non montar escándalo, etcétera, etcétera. Entonces, unha nova consecuencia das coyunturas do rural. Entonces, aí sí que os concellos, como unha entidade próxima á poboación, onde todo o mundo se conoce persoalmente, onde todo o mundo pode saber o que pasa na proximidade, os concellos sí que poden ter algún tipo de información adicional máis alá das denuncias formales nos xuzgados e nas chamadas telefónicas ao teléfono da muller, e de todo eso é posible que os concellos podían, se se lles axuda, se se lles dá asistencia por parte da Diputación e por parte das demais administracións, é posible que podían colaborar bastante na solución do problema. E despois xa o punto 3, que dice que a Diputación Provincial inste ao Consello Xeral do Poder Judicial, etcétera, etcétera, nós aí tamén o vemos ben. Creemos que todas esas institucións públicas teñen que involucrarse e ser coordinadas, pois, en este caso, por unha comisión que se propoñe. Os casos, falase últimamente de moitos casos, 400 casos na provincia, etcétera, etcétera. Vostedes saben que os casos que se denuncian non son a totalidade deles. Tamén dicía outro día un experto que a muller non suele denunciar a primeira vez, non? Cando denuncia, normalmente xa é porque leva aguantada varios e que está xa nunha situación en que non aguanta máis, non? Entonces, o que se ten que potenciar tamén é esa concienciación para que tolerancia cero, non? No primeiro momento que unha muller perciba os múltiples síntomas que xa se están facendo públicos de como percibir, porque claro, a agresión machista vai moito máis alá do que son as agresións físicas, xa teñen lido todos estes días na prensa, non? Desde os chistes hasta a veces a dependencia económica fai que se fagan chantaxes por parte dos varóns, etcétera, etcétera. Eu vou aproveitar que este pleno se vai a transmitir por televisión e que vai ser visto por moita xente para facer público algo que xa está público nas redes, que é o teléfono da muller, onde calquera muller pode chamar a mínima sospeita de que podia ser víctima de unha agresión machista. É un teléfono da Xunta que é o 900
400 273. Este é un teléfono que pode chamar calquer muller. Aproveito, como digo, este foro para darlle publicidade. Este é o teléfono a que pode chamar calquer muller para non caer neste círculo vicioso de non denunciar, de non dar a conocer. Vai ser asesorada, vai ser informada, vai ser axudada. E o teléfono é moi fácil de recordar. 900 400 273. 900 e 400 é fácil de acordar. E 273, se alguén se olvida, busquen en Google cero absoluto, a temperatura do cero absoluto, e xa lle dá Google el 273 que falta. E de momento nada máis, gracias. Grupo Popular, cando queira. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas e a todos os que nos siguen a través da páxina web. Xa llevo a adiantar que nos vamos a votar en contra, pero vou explicar con detalle por qué. Entón, en 4 sencillos pasos, llevo a desmontar a moción que nos leu aquí fai un momentiño. Vostede di, a Diputación de Ourense é incapaz de adherirse a unha campaña que cada vez ten máis presenza na sociedade por razóns ideolóxicas e partidistas. A miña pregunta é, quen nos convidou? O presidente desta Diputación non recibiu ningún convite, a deputada delegada en Igualdade, a miña compañera, non recibiu ningún convite. Non sei se vostede o recibiu e non o trasladou, como deputada provincial tamén. Eu non me podo adherir a algo ao que non fun convidada. Polo tanto, incapaces de adherirse a algo é unha frase que, dende logo, non ten lugar nesa moción que vostede nos trae. Tamén me dá que pensar que na provincia de Ourense hai 9 concellos adheridos á campaña en negro e o seu concello onde vostede é teniente alcaldesa non está adherido, polo menos eso pon na página web oficial da campaña en negro. Tamén me choca bastante que traia aquí hoxe esta moción e onde vostede é teniente alcaldesa nin siquiera é vostede parte desta plataforma. E ven a decirnos que non nos adherimos a algo do que non estamos convidados por razón partidistas ou ideolóxicas. Home, unha plataforma que está formada por o partido En Marea de Santiago, capitaneada polo alcalde de Santiago, e que vostede atrae aquí, supoño, en parte, porque ahora son socios de goberno nacional, non? O Podemos, En Marea. Polo tanto, vostede nos trae hoxe aquí esta moción e nos dice que nós somos os partidistas, por razóns partidistas e por razóns ideolóxicas que non nos formamos parte, non? Pero vostede me trae aquí unha plataforma que crea En Marea e que inda por encima toda a cartelería e todo o que se utiliza neses escaparates en esas rúas se lle dá a unha imprenta amiga do Concello de Santiago. Polo tanto, eu creo que o seu partido ten bastante incapacidade neste tema, máis que nada porque a súa cabeza visible neste país o único que se dedica é a pasearse nun jet privado a lo George Clooney, en vez de mentres neste país falecen de momento, por desgraza, 44 mulleres e 3 nenos e el se dedica a pasearse polo mundo da man da súa muller. Segundo paso para desmontar a súa moción. Vostede di, dende o comezo do mandato desta Diputación foron numerosas as veces... Rogo, por favor, que... Gracias. Dende o comezo do mandato desta Diputación foron numerosas as veces que este Pleno adquiriu compromisos relacionados coa loita contra as violencias machistas. É hora de dar un paso adiante e deixar de protagonizar titulares. Fai hoxe unha semana, venres 23 de novembro, onde todos vostedes foron convidados ao acto institucional contra a violencia de xénero, un acto que estaban invitadas todas as autoridades e todos os traballadores desta Diputación, un acto que tuvo un gran acollemento por parte de todo o mundo e a verdade é que a ningún de vostedes os vin ali. Vostede me trai unha moción para salientar e para dar coñecemento dunha plataforma de En Marea, pero o propio acto institucional que fai a institución na que vostede tamén está representada, vostedes nin asisten.
E, por outra banda, tamén llevo a trasladar que, como vostede sabe, xa fai máis dun ano que estamos traballando nunha comisión de igualdade, unha comisión que xa lle digo que non se fai temas políticos, o que se fai é traballar de maneira democrática e pronto verán a luz un montón de proxectos que seguramente vostede lle porá todas as trancas e barrancas, pero dende logo nós o que estamos a facer é traballar arreo en temas en temas relacionados coa muller e tamén, lóxicamente, en temas de violencia de xénero. O tercer paso será no que vostede di na moción, que as movilizacións do pasado 8 de marzo contribuíron a visibilizar as reclamacións históricas e que nós permanecemos impasibles. Bueno, por voulle ter que recordar, voulle ter que lembrar quen apoiou e quen secundou esta folga, que foi a Deputación de Ourense, como vostede ben sabe. Apoiamos, secundamos, e moitas persoas das que estamos aquí hasta asistimos a esa folga. A verdade é que xa estamos un pouco fartas en xeral, as mulleres, as miñas compañeiras, isto de que vostede, por ser muller e ser de esquerdas, cree que sabe e que sinte e que se sensibiliza moito máis que a min polos temas de violencia de xénero. A verdade é que iso é menosprecio. O que vostede fai hacia as mulleres como a min, que representa un partido de dereitas, iso é menospreciar. E iso tamén é violencia de xénero. A violencia de xénero non só é matar a unha persoa. A violencia de xénero tamén é humillar e denigrar. E é o que intentan facer vostedes sempre. A xente de esquerdas. Pensan vostedes que as mulleres do PP non entendemos nin creemos en que isto é unha lacra da sociedade e polo menos por parte das que estamos aquí, que as que nos toca falar, é un tema que a todas lóxicamente nos importa. E a cualquier muller que teña dous dedos de frente, este tema importa. Polo tanto, eu creo que xa está ben de criminalizar as mulleres do Partido Popular que non estamos coas vítimas de violencia de xénero. A min eso sí que me parece frívolo e me parece facer unha política miserable, porque xogan cas mortes desas mulleres e deses nenos para vir aquí a facer unha política miserable. Así que póñanse a traballar. Póñanse a traballar porque o único que fixeron foi asaltar a Moncloa para non facer nada. Entón, polo tanto, espabilen. Por favor, non interrumpan. Non interrumpan. Está en uso da palabra, deputada. Prosiga, por favor. Xa sei que se sinten doídos. Moitas gracias. Espabilen. Espabilen. Por favor, vamos a escoitar. Con educación e con respeto. Siga, por favor. Rógolles. Por favor, quen está no uso da palabra? Únicamente a deputada. Prosiga, por favor. Rógolles que se tranquilicen porque simplemente eu estou falando de realidades e verdades que lle poden gustar máis ou menos, pero é a realidade que, por desgracia, vivimos no noso país hoxe en día. Espabilen, porque as transferencias dos fondos do Pacto de Estado en violencia de xénero están sin facer a todos os concellos da nación a que pertenecemos e, polo tanto, unhas transferencias que xa iban estar aprobadas nos presupuestos de Mariano Rajoy e tras o asalto a Moncloa están paralizados. O último paso no cual lle vou desmontar a súa moción, vostede di que pide que instemos o Consello Xeral do Poder Xudicial, o Tribunal Superior de Xustiza e a Audiencia Provincial para pôr en marcha a Comisión Provincial de Violencia de Xénero en Ourense, organismo encargado de coordinar as institucións con competencias neste tipo e que permitirá unha maior organización e eficacia na loita contra estas violencias. Non sei se o saben, pero según a Constitución española, a xustiza emana do pobo e administraia en nombre do rei. De momento, o rei de España chamase Felipe VI, non se chama Pedro Sánchez, aínda que tamén intentan vostedes un asalto a la zarzuela. Non o van a conseguir. Creo que deben creer a separación de poderes. Por favor, continúe. Voulle pedir a Susana, por favor, Susana, ten un compañeiro no seu partido que ahora mismo está facendo violencia de xénero, que é denigrar, humillar a unha persoa. Entonces, polo tanto, pídolle ao seu compañeiro, Ignacio, que me está dicindo que estou moi mal, entón pídolle, por favor, que lle diga ao seu compañeiro, porque está facendo un acto machista, por favor, pídolle, rógolle,
No, pero rógolle pero non lle parece mal, pero como é unha muller do PP, Remata a súa intervención. Como é unha muller do PP, moitas gracias. Nada máis. Miren, xa decía Montesquieu en su libro El espíritu de las leyes, que é necesario que las funciones del Estado se dividan para que así el poder se autocontrole a fin de evitar la tiranía. Céntrense e gobernen onde teñen que gobernar. Moitas grazas. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu, que son tantas cousas, a verdade é que non quería entrar, esta moción me parece demasiado seria para mezclar certos tipos de cousas nesta moción, de verdade, me parece moi seria. Eu non sei se algún se tomou a cachondeo e decir, bueno, vamos a sair por aquí porque a ver que pasa. Eu non dixen en ningún momento que as mulleres do PP estuveran a favor ou que non estuveran en contra da violencia de xénero. Non dixen eu en ningún momento, non me irá a min decir eso. A mí non me irá a decir eso. E que diga que asaltamos la Moncloa, que asaltamos os trabamos hasta la Zarzuela. Home, por favor. É unha acción democrática. Foi unha moción de censura democrática, senón non estaría gobernando quen estaba gobernando. Eu creo que estamos ante un tema moi serio como para empezar a desvirtuar e salir por os cerros de Úbeda, como se suele decir colocalmente. Eu vou a seguir coquetiña, porque de verdade non vou entrar máis, nin... Non, porque creo que este tema é moi duro. Non o merece este tema para nada. Para nada merece descalificacións, para nada merece cambiar temas. Eu non entrei en descalificacións, eu non entramos en ningún tipo, polo cal eu creo que se trata dun tema que traíamos, nos parece unha campaña caída para aquí, e se trata de concienciación social e educación, visibilización. Mire, eu decir que esta campaña representa 1/3 dos concellos galegos, está convertida de facto xa nunha campaña do país. Os datos están aí, 102 concellos, 888 axentes sociais e 3 diputacións. Si, o meu concello non está adherido, non. Porque no meu concello, por desgracia, o mellor, pois non recibimos o que queríamos recibir, non recibimos destas subvencións nominativas, tantas como queríamos recibir. Polo cal o que temos é o que temos. E temos que xogar, temos un CIN a través da mancomunidade, temos que xogar cas cartas que nos tocou. A loita contra as violencias machistas hacia as mulleres está por enriba dos intereses partidistas. Todas as campañas e movimentos sociais son benvidos, porque esta sociedade non pode ser do século XXI, se non combate as violencias contra a mitade da sociedade polo simple feito de ser muller. Debemos seguir reivindicando o pacto social e pacto político contra as violencias machistas. E os concellos temos moitos que decir. Somos unha peza imprescindible nesta batalla. O primeiro recurso en ocasións o único que teñen o seu alcance as víctimas. Somos a administración máis cercana aos veciños e as veciñas. A campaña en negro contra as violencias está sendo de gran movilización e seguimento social. Desto que se trata, unha campaña. Isto forma parte do seu éxito. O triángulo blanco sobre fondo negro, que non lle gusta a algúns, é agora unha marca recoñecida en toda a comunidade. Non podemos esquecernos que a mobilización social precisa do respaldo unánime das institucións, pero tamén de todos e todas as axentes sociais para a loita contra as violencias machistas é efectiva. Aínda que para moitos e moitas que non creen nas protestas, nas manifestacións, decirlle que gracias ás pancartas, gracias aos movementos feministas, señora Lama, vostede e eu estamos hoxe aquí, gracias a estes movementos. É necesario proxectar unha imaxe de unidade e de forza interinstitucional necesaria para condenar aos que exercen a violencia. De verdade, é necesaria. O que se pasou aquí, eu non me quero salir do tema porque me parece moi triste, de verdade, me parece moi triste que mezclemos en este tema tan sangrante, tanta xente que está a sufrir ao noso redor. Tanta xente que acaba ca violencia máxima, que é asasinada. Segundo todos os datos das violencias de xénero, a violencia de xénero non está en regresión, senón máis ben en mutuación. Que se ven os mozos un xermen, que fai entrever un futuro moi pouco halagüeño en materia de desaparición da violencia de xénero. As medidas de represión penal son insuficientes para combater a violencia de xénero. Non podemos esquecer que somos e podemos ser víctimas de violencias machistas, por o simple feito de ser muller. Estas violencias poden ir dende unha violación ata un asesinato. Nos propoñemos unha comisión provincial de violencia de xénero, que é unha ferramenta máis que estaría aí, no cal estarían presentes todos os axentes políticos, civís, judiciais e policiais involucrados na loita contra esta lacra social, convirtíndose nun órgano que facilite unha maior coordinación e seguimento.
O combate contra a violencia machista e a atención ás vítimas non pode esperar e non avanza se non se establecen mecanismos de coordinación entre as diferentes institucións. Vou rematarse dicindo que existe un problema moi grave na sociedade, un gravísimo problema, unha asignatura pendente, creer nas mulleres. Moitas grazas. Venega. Gracias, señor presidente. Bueno, eu non tiña pensado intervir nesta volver a ter unha intervención. De todos os xeitos, despois do escoitado aquí, pois tampouco podo permanecer calado. Eu creo que lle van ter que dar un pouco máis de protagonismo a señora Lama, porque cada vez que lle deixan o micrófono aproveita para falarnos absolutamente de todo o divino e do humano, ainda que non veña moito caso. Desde logo, pareceme non grave, gravísimo falar de asalto a Moncloa. Falar de asalto a Moncloa. É que eu penso que é intolerable, porque que un parlamento democrático escollido por todos os cidadáns decida unha cousa e poña un goberno, eu creo que a falar de asalto, eu penso que, vamos, é totalmente alucinante. Nótase, eso sí, nótase que empeza a permeabilizar desde a cabeza hasta os niveles máis baixos a nova doctrina do señor Casado, o seu novo líder, e iso se empeza a ver en todos os niveles, e agora, finalmente chegou aquí. E, bueno, dito isto, eu tampouco agardaba este tipo de debate a hora de falar desta cuestión, porque é unha cuestión grave, que todos compartimos que é unha cuestión grave, e en todo caso, home, tampouco se poñan flores vostedes, señoras do Partido Popular, e menos nesta casa, a hora de falar de violencia machista e a hora de falar de loita contra as violencias machistas. Non se poñan vostedes flores e menos nesta casa. Non teño nada máis que dicir. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Bueno, non sei, pouco máis que engadir, non? A nós tamén nos parece, xa dito sea ao marxe, pois que se poñan en duda os procedimentos democráticos previstos por a lei para ocupar o poder, que decir que os procedimentos se son legais, pois unha de dúas, ou respetamos a democracia representativa ou non a respetamos, non? Ao marxe deso, pois sencillamente facerme eco de un apunte que fixo a portavoz do Partido Socialista. Efectivamente, parece ser que a violencia machista toma agora derroteiros diferentes, gracias ás novas tecnoloxías. O outro día decía unha experta que o porno está de alguna maneira fomentando violencias machistas, ao mellor non nos formatos clásicos, porque xa saben que pode haber moitas formas diferenciadas de violencia machista, desde o control, desde o rapaz que lle obriga a moza a ter activada a ubicación do móvil para saber onde está, etcétera, etcétera. E, bueno, outro detalle que me gustaría recordar é que outro día a señora Ana Pastor foi tildada en algúns medios de comunicación como institutriz, de xeito, non, como se fora a señorita Rottenmeier, algo que seguramente non se diría se o presidente do Parlamento fose un home, non? Nesa clase de cousas, pois tamén efectivamente temos moito que mellorar. Nós, tal como dicía na miña primeira intervención, inda que dudamos, volvo a repetir eso, dudamos moito das eficacias das meras campañas, por os motivos que xa dixen. É difícil que unha campaña publicitaria cambiar tendencias sociais. É moi difícil dar co punto exacto, pero, bueno, vamos a dar un voto de confianza a esta. Tamén estaremos pendientes, porque tampouco queremos que os cartos públicos que se destinan neste caso concreto a loita contra a violencia machista, se convirtan en un montaje de chiringuitos, como adoita decirse, non? A veces montanse demasiados chiringuitos encamiñados a dar unha, digamos, unha apariencia, non? A campañas de cara á galería que convenzan aos convencidos, pero que despois o que fagan é repartirse uns cartos entre empresas amigas, etcétera, etcétera. Que lles vou a dicir a ustedes de todo eso. Sencillamente estar atentos a que esos cartos se gasten de xeito que sean eficaces a hora de combatir este problema. Sencillamente reiterar que votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular.
Bueno, para tranquilizar un pouco a situación, vou a modificar un pouco a miña frase, en vez de decir asalto a Moncloa, vou decir asalto democrático a Moncloa. Así vostedes supoño que estarán máis tranquilos e van a dormir máis a gusto, aínda que non creo que lle importe o máis mínimo o que eu lle diga. Vostede dice que me dixo antes que vostede non foi a que me fixo o comentario, pero vostede nese intre era a portavoza do seu partido e non fixo nada nese intre para paralizar o que estaba acontecendo nesta sesión. Polo tanto, non queira vostede mirar para outro lado en cousas que xa temos vivido aquí en outras ocasións con certos persoeiros do seu grupo. Vostede me dice que non se adheriu por tema de presupuesto ao tema da campaña en negro. Voulle dicir, como acaba de dicir a miña compañera de Barbadás, Barbadás adherouse e costou 500 euros a adhesión á campaña en negro. Entón, justificar aquí que non se fixo esa adhesión por cuestión económica, pois a verdade é que me parece bastante ridículo. E xa yo vou dicir, máis feminista que a min non é vostede. E yo pode preguntar a calquera persona que me coñeza, ou ao meu marido, ou aos meus pais. Pode yo preguntar a quen vostede queda máis feminista que a vostede son eu. Máis feminista e máis persoa, muller, que defende os dereitos das mulleres son eu que a vostede. Podo yo asegurar por moitos motivos. Voulle lembrar, vostede dice que o importante é, lóxicamente, estamos falando dun tema super importante, unha lástima que acontecera o que aconteceu, que seguir vivindo cerca e tratando no mundo laboral con homes machistas que os siguen existindo e no seu partido. O máis importante é que o seu partido todavía non fixo a transferencia, xa yo dixen antes, dos fondos do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, algo que axudaría a concellos como o seu para poder adherirse a campañas como a que vostede nos trouxo hoxe aquí. Antes, o Bloque Nacionalista falaba de que fai falta formación. Estou totalmente de acordo, pero, bueno, creo que xa chega un pouco tarde, porque o outro día renovouse o protocolo contra a violencia de xénero e artella propostas concretas. A Xunta de Galicia estou a falar en educación, sanidade e xurídico-social. Pero tamén llevou a decir, non lle iba a decir, pero vou a decir, creo que hoxe vostede e o seu partido é o menos indicado para vir a falar aquí de nada que teña que ver con unha muller, porque unha persoa, concelleiro, edil, no Concello de Barbadás do seu partido, está investigado un edil de Ourense por un supuesto delito de acoso laboral hacia unha funcionaria en el ayuntamiento. Está no juzgado. Por lo tanto, non estou dicindo que sea ou non sexa, estou dicindo que vostede hoxe é o menos indicado para vir falar deste grupo de goberno e do noso partido. Por lo tanto, mantéñase o marxen nese tema. Por a nosa parte, simplemente decir que, dende logo, repetirlles que non só as mulleres que me acompañan neste grupo de goberno, sino en todos os homes, compañeiros, nos preocupa esta situación e, dende logo, a quen máis lle debe preocupar os que nos están gobernando agora mesmo no noso país e, polo tanto, por favor, trasládenlle a importancia de que fagan esa transferencia para poder seguir traballando e para poder seguir intentando frear esta lacra que, lóxicamente, é inadmisible. Por a miña parte, nada máis e moitas grazas. Turno de peche para o Grupo Socialista, ten a palabra. Gracias, presidente. Eu, para nada, señora Lama, dice que vostede non puxen en dúbida que vostede fora feminista, o puxo vostede mesma. Eu, para nada, puxen en dúbida que vostede fora feminista. Eu non dirixo o pleno, dirixo o señor presidente. Eu non dirixo o pleno. Ainda non asaltamos a Diputación. Nada, solo decir unha cousa tamén para... que falou desos euros que obligamos, desos euros que puxo o goberno do Partido Popular. Que partido político obligou a incluir no Pacto do Estado esos euros? O Partido Popular non, foi o PSOE. E o PSOE implementou esa cantidade. Non sei se se acorda. Claro, e que non nos acordamos, o PSOE implementou o dobre esa cantidade que transferiu ás comunidades autónomas. Tamén decir que agora tan desnostado, que parece que aquí goberna, decir que a Lei Integral de Violencia de Xénero puxo un goberno socialista, dirixido por un presidente demonizado, que ahora parece que é demonizado, o presidente José Luis Rodríguez Zapatero. Pero non se opuxo a Lei Integral de Violencia de Xénero, sino a Lei de Igualdade de Trato, a Lei de Plazos de Aborto, a Lei de Reproducción Asistida, dereito de transexuales a cambio de para reflexar o cambio de sexo, a Lei de Dependencia, podería seguir.
Pero eu creo que no tema, como dixen antes, creo que este tema é moi importante e nos debemos a estas mulleres que están a sufrir esta lacra. Polo cal non vou a cambiar, non vou a pasar outro tema, nin contestar e tú máis, porque creo que estas mulleres, nenos e nenas, non merecen, de verdade, non o merecen, o que pasou aquí que non o merecen, de verdade. Eu solo decir que, para rematar dicindo, decía a Minerva Virabal unha frase, como resposta ás amenazas de morte que sufría por parte do dictador Rafael Trujillo. Si me matan, sacaré los brazos de la tumba y seré más fuerte. Debemos ser miles de brazos. Os que loitemos e todas as institucións debemos camiñar cara a mesma dirección, con coordinación, pero sobre todo con eficacia para lograr erradicar todo tipo de violencia de cara ás mulleres. Nada máis, moitas grazas. Rematado o debate, sométese a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Punto 11, moción de Democracia Ourensana relativa a instarle a Xunta para construir un circuito de automovilismo. Ten a palabra Democracia Ourensana. Sí, muchas gracias. Bueno, vamos ya a acabar el pleno, intentar ser a menos y decir cosas importantes, si no, la gente ahora ya no atiende. Es un tema fundamental de la comunicación. Antes nada de decir que estoy un poco perdiendo la perspectiva porque, Plácido, tú eres alcalde, aquí hay varios alcaldes, non da Teixeira, de onde es? De Avión, de Oimbra, y da Veiga, y yo tengo ya que empezar a hablar como alcalde, no como candidato ni tema, sino ya como alcalde, para posicionamiento. Tengo que hablar ya de tú a tú, porque está claro que voy a ganar las elecciones en mayo. Entonces, hay que decir una cosa, a Dios lo que es de Dios y al César lo que es del César. Antes era una broma lo del BNG. Yo, si alguien aquí hace las cosas bien, no me importa conocerlo. De hecho, por ejemplo, el candidato del BNG que está ahí sentado, pues yo siempre hablo bien de él. Es una de las personas que está detrás de las mociones que presenta aquí el BNG y escribe muy bien, siempre hablo bien de él, o sea que en público lo hago y tal. Y de Baltar tengo que decir que es una persona que, con todo lo critico, modera bastante bien estos plenos. A mí me parece que lo modera bastante bien. Y hoy la gente no se dio cuenta, pero antes Baltar, que la gente dice, no te hace ni caso, siempre le dices algo, no te hace ni caso. Hoy por primera vez en 3 años y medio me habló. Lo que pasa es que vosotros no os disteis cuenta en este pleno. Resulta cuando estaba antes allí en el cruce de palabras entre Nacho y Monse, dice Baltar, por favor, que está no uso de palabra, señora diputada. Y le dije yo de coñas, y tú también. Y Baltar me mira y me dice, yo no. O sea, me respondió, y además me respondió en castellano, en perfecto castellano. Me dijo, yo no. Bueno, ese por un tema de Baltar. Rápidamente decir también que me parece mal lo que hizo Rosendo, porque no me parece de recibo. Yo normalmente utilizo el WhatsApp para estar normalmente, pues, muchas veces con temas de la página Democracia Ourensana, que la llevo yo en las redes sociales, y también temas que nos están todo el rato contando por WhatsApp. Por ejemplo, me dicen de Monse, antes me mandan aquí un WhatsApp, y entonces me dicen, muy mal, Monse, porque cuando antes Nacho le dijo, eres muy mala, y tú le dijiste, oye, eso es un comentario machista, dice, no es un comentario machista para decir que eres muy mala. Es más, ella, al utilizar su condición de mujer, flaco favor le hace a las feministas. ¿Vale? Pues son información que llegan por WhatsApp, ¿no? Y lo que me parece mal es que Rosendo se ausente del pleno, fíjate cómo está ahí, todo atento, con los brazos ahí, todo serio, no sé qué. Ah, eso es lo que parece. Pero si nos vamos a esta captura de pantalla que me acaban de mandar, no me gusta nada. Me parece bastante mal, coño. Y dicen en una página ahora mismo, una página que dicen que, me la mandan aquí la captura de Ourense Noticias. Buenos días, estamos cubriendo la quiniela, ojo, hace 30 minutos, Hace 30 minutos estabais sentado. Estamos cubriendo la quiniela, nos la jugamos a un empate y responde Rosendo. El Real Madrid siempre tiene que ir a ganar, en estos momentos más que nunca. A esto se dedica Rosendo en el pleno. Escrito por Rosendo hace 30 minutos. Simplemente un comentario para que la gente lo sepa. Más temas para intentar. De momento creo que no estoy siendo aburrido, creo que estoy siendo ameno, que es lo que se importa, porque si no hay atención no hay votos. Si la gente no me presta atención no hay votos, carajo. Antes llamé al Cleto, que era el farmacéutico ¿de dónde es? De la Mezquita. Y le dije, Cleto, ¿no te parecería mal que te sacara en directo en el pleno de la Diputación? Y me responde, a mí me parecen mal muy pocas cosas. Un comentario inteligente, me parecen mal muy cosas. Bien, contestándole aquí a la persona del PSOE que antes nos dijo, bienvenido, señor Jácome Aistar. Yo creo que nos tienes mal posicionados. He dicho 1000 veces. Lo que pasa es que esto es como Marilyn Monroe. Marilyn Monroe tenía un complejo de que no era buena actriz, porque como era tan guapa, estaba tan buena y era impresionante físicamente lo que quieras, la gente no la apreciaba como actriz, porque era muy difícil aceptar
la dualidad o dos características. Es como nosotros, la gente dice que Democracia Orensana es muy bueno criticando, pero yo no lo veo como alcalde. Claro, como destaco mucho en mi forma de destapar trapos y criticar, la gente cree que yo no sería un buen gestor, porque es difícil aceptar las dos condiciones. Bueno, nosotros estamos en contra de instar cuando no es de Ourense, pero de Ourense sí que estamos a favor de instar. Por ejemplo, esta moción que traemos aquí, vamos a instar a la Xunta que haga un circuito de velocidad en Ourense. Estamos a favor de instar si es algo de Ourense. Bien, es cierto que instar no suele servir para nada. Y ya antes de meterme con la moción, simplemente decir que antes con el alcalde de Abeiga utilizó la demagogia, y es importante decirlo, porque a mí me parecen mal estas historias. Primero, utilizó lo siguiente: Juan, mira, para que aprendas algo de lógica, que aunque hiciste derecho, de lógica creo que patitan mucho. Utilizó la demagogia y me jode que haya hecho eso. Automáticamente busqué las dos falacias, que yo las conozco, pero te las leo. La falacia del hombre de paja o del espantapájaros es una falacia que consiste en caricaturizar los argumentos o la oposición del oponente, tergiversando, exagerando o cambiando el significado de sus palabras. Fue lo que hizo él. Yo nunca me reí de los niños de Agudiña. Yo nunca dije que el AVE no fuera importante. El AVE es importante. Lo que dije que no es vital y no es la solución para Ourense. Ourense va a morir si no hacemos algo más que el AVE. Y entonces, lo que yo dije es que a mí me parecía patético que en una inversión de miles de millones de euros, y cuando yo dije el AVE no sirve para solucionar los problemas por su llegada, por ejemplo, en la Agudiña es donde llega y no cambia la Agudiña, él me dijo, no, es que nació un niño más en la Agudiña este año. Hombre, por Dios, eso es lo que se llama generalización apresurada. O sea, me haces una muestra sesgada. O sea, vamos a ver, que una inversión de miles de millones me digas, para Agudiña es muy importante Ornenos, pues claro que es muy importante Ornenos, no me río de Ornenos, pero que me digas tú, que me justifiques que en la Agudiña, porque nazca un niño dos más, justificado la AVE, me parece patético. Es más, aquí tengo lo de la Agudiña, los datos, y en la Agudiña tenía en el año 1981 2.600 habitantes, luego 2.037, luego 1.682 y ahora 1.466, 1.360 y bajando. Todos los años baja la Agudiña, aunque tenga allí el AVE. Entonces, coño, que me vengas con esos datos me deja flipado. Bueno, al grano. Hace poco nosotros trajimos una moción aquí sobre el Bamio, y muchos de vosotros os risteis de nosotros. Incluso decía aquí Juan de Abeiga, se fora tan importante o Bamio, xa o terían comprado. Bueno, efectivamente, xa o compraron por 400 e pico mil euros. Xa volou o Bamio, que eu quería que fora para unha infraestructura pública, e xa volou. Ayer estuve en Vitoria. Vitoria é famosa por tener 10 centros cívicos. Cada centro cívico es más o menos como el pabellón de los Remedios. Y es muy famosa porque es la que más centros cívicos tiene de España. Es un centro cívico donde tienes una sala de lectura, de actividades, y luego tienes una piscina. Creo que Vitoria tiene 19 piscinas cubiertas, una cosa así, ¿no? 19 o 20, repartidas por toda la ciudad. Bien, nosotros lo que queríamos con el Bamio era comprar una infraestructura que iba a dar un servicio a una zona de la ciudad, a una zona de Vitoria, por 4 duros. Era baratísimo. Y vosotros votasteis que no. Y al final voló. Lo que queremos hacer ahora con el circuito de velocidad es hacer lo que en marketing se llama cubrir el hueco. Tener algo que nadie tiene. Incluso el Partido Popular había hablado de hacer un circuito de velocidad en Berín, pero de aquellas nos querían meter la Fórmula 1. Y es totalmente inviable y aparte es totalmente una ruina económica. Intentar hacer la Fórmula 1 como ya fue en Valencia. Además, porque hace falta una unidad de quemados para traer la Fórmula 1 a menos de 15 minutos. Como Ourense no tiene, Berín no tiene una unidad de quemados a menos de 15 minutos, ya no se puede hacer Fórmula 1. Lo que nosotros queremos hacer es un circuito de velocidad de automovilismo, porque en Galicia no lo hay. Al no haberlo en Galicia, todo el mundo de Galicia, amante, vendría aquí. Tiene varias ventajas. Por un lado, se podría utilizar cursos de conducción para aprender en situaciones difíciles, con lo cual se harían todos en el circuito de Ourense si lo hacemos nosotros, o sea, si lo acaba construyendo la Diputación, o en este caso la Xunta, que queremos que lo financie. Pero aparte de eso se harían también competiciones en la zona noroeste y además es muy importante, en la zona donde hay circuitos de alta velocidad, dicen las estadísticas que hay menos accidentes de tráfico. ¿Por qué? Porque muchos jóvenes se foguean en el circuito y luego no se foguean en la carretera. Es como muchas veces en las artes marciales. En las artes marciales la gente antes que practicaba karate y taekwondo tenía menos peleas en las calles que los que normalmente no lo practicaban. Se fogaban en el gimnasio y saben que pelear hay que hacerlo en un gimnasio, no hay que hacerlo en la calle. Lo mismo ocurre con el circuito de automovilismo. Es una idea sensacional, nos parece, y no tendría, ya te digo, competencia, porque no lo están haciendo. Lo mismo ocurre con Manzaneda. Nosotros apostamos por Manzaneda porque somos los únicos y hay que apostar. Y esto sería un factor diferencial. ¿Y qué pedimos? Que la Xunta de Galicia discrimine positivamente a Ourense y lo apoye. Y nada más en la primera intervención. Venega. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu vou aproveitar para facer un pouco de historia a respecto desa iniciativa que xa se facía referencia por parte do portavoz de Democracia Orensana, máis que nada tamén para contextualizar a que nos trae aquí.
Temos que remontarnos ao 2001, o 9 de abril, cando se formalizaba un convenio de colaboración entre o Instituto Galego da Vivenda Solo, o Xestur, e esta Diputación para a creación dunha plataforma logística industrial que se iba a chamar Centro Europeo de Automoción en Verín. Falábase daquelas de algo máis de 1,4 millóns de euros e a Diputación iba a aportar aproximadamente un 30%, non chegaba, en 2 anualidades. Nos, o BNG, foi o único dos grupos que votou en contra daquel convenio por 3 motivos, porque se presentou como un feito consumado sen terse celebrado o pleno da Diputación, porque deben ser as administracións, ou nos así o entendemos, e as institucións públicas, e non as empresas as que estudien e programen iniciativas políticas a través dos seus técnicos, e a partir de aí diseñar actuacións, e porque, tratándose dun gasto excesivo, o proxecto tamén carecía de datos obxectivos e era inconcreto, utópico, como ao final así resultou. Pasados casi 4 anos, xa no pleno de xaneiro de 2005, o Partido Socialista presentou unha moción a respecto da cidade do motor de Verín. Nos sumámonos a esa proposta e pedimoslle o daquela presidente que informara das xestións realizadas e das dotacións orzamentarias comprometidas, porque se gastaron daquelas máis de 65 millóns, ou que eran 65 millóns de pesetas, e nunca se soubo nada do proxecto. O propio presidente incluso chegar a insinuar en prensa que o proxecto non se facía porque había presións desde o goberno central. Teño que lembrar que aldaquelas gobernaba o Partido Socialista, e había presións para leválo para Castela e León, concretamente para a Bañeza. En realidade, a razón é que non había compromiso político nin orzamentario por parte da Xunta para que ese proxecto se materializara en Verín. Nos pedimos que se fixera unha fronte común diante da Xunta e do Goberno Central e que o Pleno da Diputación solicitara da Xunta que dunha vez por todas decidira que o emplazamento do proxecto fora Verín. A raíz deso se aprobou unha moción por unanimidade nesta casa na que se solicitaba á Xunta que a insistencia de rumores sobre a posibilidade de que o proxecto da cidade do motor prevista para Verín poida ser realizado en localizacións distintas a maior brevidade posible, adoita a decisión de que o proxecto para a implantación dun circuito de alta velocidade e unha cidade do motor se sitúe no Concello de Verín, tendo en conta o carácter transfronteirizo e que a Cámara Municipal de Chaves está levando a cabo as actuacións para a construción dun parque logístico. Era o que nos pensábamos o espaldarazo do acordo do goberno tripartito de Verín, que viña de solicitar a través dunha carta dirixida ás 3 administracións, Diputación, Xunta e Goberno Central, unha resposta definitiva sobre este proxecto da cidade do motor. O tripartito planteaba a necesidade de que non quedara só en boas intencións, senón que demandaban que se fixera a realidade. Bueno, pasaron máis de 13 anos e ese proxecto, o igual que aconteceu con outros moitos, lembramos o de sempre, as 5J, os coches eléctricos de Xero, o campo de golf de Toén, a fábrica de tortillas da Limia, os avións non tripulados de Trasmiras, quedou en auga de borrallas. Ben, ahora a democracia orensana traenos ao debate unha moción que significa, temos que decir, unha proposta máis realista que aquela que se aprobara no seu día, xa que, dado o custe e a complexidade, pois, entendemos que resultaría imposible de poñer en marcha e menos na actualidade. Nós estamos de acordo ca moción, co que pide, pero defendemos que a localización axeitada, dai non se fala de localización, pero nós defendemos que a localización axeitada siga a ser Verín por 2 fundamentales razóns. Primeiro, por as comunicacións ca Meseta e con Portugal, onde hai unha masa crítica de máis de 2 millóns de persoas, e, en segundo lugar, porque este proxecto podería ser efectivamente un revulsivo económico para a comarca de Monterrey. Entonces, igual que na anterior, plantexaríamos como unha emenda de adición que se reivindicara en todo caso que a construción deste circuito fora na comarca de Monterrey, no Concello de Verín, como estaba previsto aquel proxecto do que falei de fai anos. De momento nada máis. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente, con brevidade, porque parte xa expuxo aquí o pasado, xa expuxo o portavoz do BNG, entón eu fago unha pregunta. Eu e o meu grupo, quen está en contra de que a Xunta de Galicia construya un circuito de automobilismo na provincia? Eu creo que ninguén. Nós tampouco. Pero como xa debatimos ao longo deste pleno que esta provincia ten moitos e graves problemas sin resolver e acuciantes, dado a ese pasado
sobre esta cuestión que xa relatou o portavoz do NEGA, nos vámonos declarar agnósticos sobre esta cuestión, é dicir, ata que vexamos algo máis tangible, porque propostas e gastos de dinheiro xa tivemos, e dado que nos atopamos tamén a 6 meses das eleccións, pois vamos manter o noso agnosticismo, e iso vai nos levar a absternos. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Vou comenzar esta breve intervención anunciando, como xa dixemos na Comisión de Cultura e Deporte, o noso voto en contra. O Goberno provincial non considera necesario, neste momento, para Ourense un proxecto das características que se nos presenta, que ademais do importante investimento que requeriría, tamén precisaría dun enorme esforzo económico para o seu mantemento. Isto non quere dicir, baixo ningún concepto, que este Goberno provincial non sexa consciente da historia, da tradición e da afección ao deporte do motor existentes na nosa provincia. Todo o contrario, ano tras ano estamos a prestar o noso apoio a moitas probas automobilísticas que se organizan por toda a provincia. Un apoio que ten o seu máximo expoñente no Rally de Ourense. Todas estas probas, ademais, teñen un denominador común, un impagable labor de promoción dos lugares onde se organizan. Teño que destacar tamén dúas accións que se van a facer o futuro Museo Estanislao Reverter e o acordo con Suzuki para o patrocinio da escudería no Mundial de Terra. E voltamos a citar o Rally de Ourense, que reúne por todos os tramos a milleiros de afeccionados, en gran número chegados de outros puntos da xeografía galega e de comunidades afíns. Apostamos, pois, por potenciar o deporte do motor, prestando o noso apoio ás distintas probas que se organizan por toda a provincia e non centrar calquera esforzo en megaproxectos carentes de futuro e que ninguén demanda. Sen nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Orensana. Sí, muchas gracias. Bueno, nosotros aceptamos la propuesta del bloque. Nosotros queremos poder hacer la zona de Xinzo, la zona de Berín es donde queremos que debía ir. Si ellos opinan más lo de Berín, en cualquier caso, como es una mera declaración de intenciones y una petición a la Xunta de Galicia para evitar la discriminación de Ourense, pues aceptamos la petición del bloque de adición para que se intente hacer en la comarca de Berín. Decir que este llevaría un proyecto, que el proyecto ya está hecho, que el circuito, hacer un circuito de velocidad de automovilismo y también de motos en la provincia de Ourense paliaría un poquito la discriminación histórica de Ourense, no, obviamente no es la solución, pero de luego yo creo que es totalmente necesario que salga en Ourense de las 4 provincias y paliaría obviamente esa discriminación. La Federación Gallega de Automovilismo ya tiene un proyecto hecho y se podría utilizar ese proyecto, no habría que redactar un proyecto tal, pues ya tienen ellos realmente un proyecto redactado, y me hace gracia la tontería que dijo el diputado del Partido Popular, que hizo un proxecto que nadie demanda. Lo demandan todos los amantes del automovilismo. Todos los amantes del automovilismo gallego demandan que haya obviamente, un circuito en Galicia. De hecho, se puede ver claramente, ¿a quién vas a creer? A ti o a mis ojos, que en las redes sociales hoy se ve, cuando hicimos nosotros la publicación, es la que más aceptación tuvo, la de este automovilismo, junto también con la del velódromo que pedíamos. Es decir, ahí realmente se ve la demanda del pueblo. Lo que desde luego te digo una cosa, no tiene demanda ninguna, acaba de decir, bueno, unos argumentos que es impresionante. Acaba de decir que el PP no le quiere pedir a la Xunta de Galicia que invierta en Ourense eso. Ustedes imagínense, el PP no quiere que la Xunta de Galicia invierta en Ourense eso, que es lo que nosotros pedimos. Dice que tiene un gran mantenimiento. Oye, perdona, nunca tendría 1 millón de euros de déficit como tiene el Teatro Principal, y lo tenéis activo. Nunca tendría 1 millón de euros de déficit anual como tiene también el Centro Cultural Marcos Valcarce. Explíqueme, el señor diputado del PP, en la próxima intervención, por qué entonces sí tienen un gasto de mantenimiento de 1 millón de euros, tanto en el Teatro Principal como en el Centro Marcos Valcarce. Dice que esto nadie lo pidió. Perdone, explíqueme usted entonces por qué han hecho una exposición de los huevos en Ourense que costó 600.000 euros. Nadie pidió una exposición de los huevos. Eso sí que no tenía demanda, porque aquí en el circuito hay que pagar. Tanto para ser espectador como para utilizarlo hay que pagar. Y en los huevos era gratuito. ¿Por qué? Porque si es de pago no va nadie. Entonces me está diciendo que esto no tiene demanda. Y la de los huevos sí. Por mucho que mires para el aire y que me desprecias, oíste, no vas a conseguir que no avancemos. Vamos a ganar la alcaldía. Y en las próximas elecciones no vas a estar ahí sentado como diputado del Partido Popular. Entonces, yo quiero que me expliques esas incongruencias, pero lo más importante, se coge antes a un mentiroso que a un cojo, dice la expresión, y a un incongruente antes que a un mentiroso se coge. Mira, hace unos días el Partido Popular daba una aparición aquí periodística del señor Baltar diciendo la importante que es, también con el señor Rosendo, que hace un rato habló en WhatsApp, pronosticaba los resultados del Real Madrid. Bueno, pues el señor Rosendo y el señor Baltar hablaban de que es fundamental potenciar en Ourense, ¿saben lo qué?
el turismo deportivo, que tenemos que ir por esa vía. Por eso hay que utilizar el tema del piragüismo, que están utilizando en Castelo de Miño y en más sitios. El turismo deportivo es fundamental. Traemos una moción para hacer un circuito de velocidad en Orense y dicen, no, porque eso da déficit. Hombre, y todo lo que llevas tú no da déficit. El otro día decía en la argumentación sobre una de estar asociados, decía al tema de la violencia de género, decía Monse, es que nadie nos llamó para asociarnos a esa entidad. Perdona, nadie te llamó tampoco para asociarte al termalismo europeo, de hecho ya estaba el Concello de Orense y la Diputación no tenía sentido, y este señor llamó, ¡hey, que quiero participar, quiero entrar! Y llamó a la puerta para ir, porque quiere figurar. Entonces, sois tremendamente incongruentes. O sea, estáis a favor, hacéis publicidad del turismo deportivo, que es fundamental hacer el tema de infraestructuras deportivas para atraer aquí que vengan por temas deportivos, y ahora que pedimos que la Xunta, que no lo pague Orense, que la Xunta pague ese mantenimiento, decís que no. Y luego otra cosa, efectivamente una infraestructura de esas puede tener pérdidas. Nosotros, que somos tremendamente liberales, creemos que hay que invertir en infraestructuras, aunque tengan pérdidas totalmente, porque obviamente queremos en universidades, en cantidad de servicios de la población. Pero ¿qué ocurre? Me hace gracia porque entonces vosotros estáis asumiendo que la Xunta no pagaría ese mantenimiento. Mira, ¿sabes cuántos habitantes tiene Orense? 105.000 y bajando, ¿no? Bien, Orense, el presupuesto del Concello de Orense son 100 millones de euros. 100 millones de euros en el Ayuntamiento de Orense. ¿Sabes qué presupuesto tiene la Televisión de Galicia anual en pérdidas? Que lo pagamos todos los gallegos. 100 millones de euros. La Televisión de Galicia nos cuesta lo mismo que mantener la tercera ciudad de Galicia. ¿Podéis creerlo? ¿Vale? Entonces, si la Xunta de Galicia pierde 100 millones de euros en una puta televisión, porque realmente a mí los 100 millones, no es que es que realmente me asombra cómo perdemos 100 millones de euros. 100 millones de euros. Lo mismo que la tercera de Galicia. Y ahora dicen, no queremos que se pague un déficit de a lo mejor 200.000 euros del circuito de Orense. Pero ¿por qué en Santiago hay que pagar el déficit y en Orense no? ¿En qué somos los de Orense genéticamente distintos a los de Santiago para que se nos trate distinto? Que me diga el señor del PP, ¿en qué somos los orensanos distintos genéticamente? ¿Por qué se nos trata distinto? ¿Es por un factor genético o es por otro factor? ¿Somos imbéciles o es por otro factor? Explícamelo, por favor. Me hace gracia porque acaba de decir que ellos ya van a invertir en museos. El museo Stanislao Reverter. O sea, un museo, que eso sí que no da un duro, que nadie paga una entrada, que van 4 gatos, el museo sí, y el circuito, la infraestructura no. Pero ojo, es que gastan dinero patrocinando a corredores, algunos no son de Orense, llegaron a patrocinar a corredores de Lugo, a pilotos de Lugo, para correr por rallies, poniendo el absurdo de promocionar a Orense en los rallies, cuando todo el mundo del motor ya conoce a Orense por el Rally de Orense. No tiene sentido promocionar a Orense en el mundo del motor, porque ya lo conoce por el Rally de Orense. Y resulta que se gastaron aquí más de 1 millón de euros en distintos corredores en la historia para promocionar a corredores que lo único que sirve es para solucionarle la vida al corredor. Pero una infraestructura de estas quedaría. Por eso antes decía la palabra de Julio Iglesias, las obras quedan. Y el Partido Popular, tremendamente incoherente. Explíqueme, por favor, por qué esas discriminaciones de entre Santiago y Orense y por qué no quieren esta infraestructura cuando acaban de defender el turismo deportivo. Ojo, y todo ese deportivo también da pérdidas, porque Castelo de Miño la Diputación pone dinero. Entonces, ¿por qué allí sí y en Verín no? Gracias, señor presidente. Bueno, polo menos o que sí nos queda claro é que nestes últimos 17 anos mudaron as prioridades do Partido Popular, porque de formalizar ese convenio que facía referencia para un centro europeo de automoción con Xestur, etc., pois agora parece que non é unha prioridade para vostedes. Bueno, algo avanzamos. De todas maneiras, eso leva á seguinte conclusión, xa se dixo. Non se ve que sean vostedes tampouco moi reivindicativos diante da Xunta, porque estábamos falando de que a Xunta fora a que asumira a construción deste circuito. En todo caso, agradecemos que se teña en conta por Democracia Orense a nosa proposición, inda que con pouco éxito por o que se ve, porque non sei que decimos que de construirse ese circuito debería ser en Verín, e estamos de acordo, co cual vamos a votar a favor da iniciativa, primeiro, porque se ten en conta a nosa emenda, e segundo, porque, en todo caso, íbamos a votar a favor porque nos parece unha boa idea. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista, non fai uso do seu turno, Grupo Popular, tampouco, Democracia Orensana, turno de peche. Sí, es la segunda vez ya que nos replica el señor del Popular, porque antes cuando hicimos, fíjense, nosotros antes propusimos hacer
un polígono que podría facturar 1.000 millones de euros en Montemedo, un polígono agropecuario. Y ese señor no respondió a la segunda intervención. Fíjese el desprecio absoluto, primero a un partido político, eso por ser nosotros, el desprecio absoluto, fíjese, ni mira para nosotros, está ahí con el bolígrafo, plic, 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 como si fuéramos todos tontos. Es un desprecio absoluto a los demás. No me extraña que dentro del PP me hablen mal de él. Es realmente un auténtico faltón. Bueno, y después dicen que el maleducado soy yo. Yo por lo menos se me ve venir de cara. Yo nunca voy a traicionar a nadie porque se me ve venir. No como esa persona, que parece un falso tremendo. Bueno, pues resulta que es la segunda vez que nos desprecia, porque en la de Montemedo, que era vital, una moción vital, no más intervenciones. En esta también es la forma de despreciar así, ningunear. A mí me parece tremendo que pidiendo algo para Ourense, que la Xunta de Galicia invierta aquí y ni responde. Vaya demócrata, le estoy diciendo, explícame todas las incoherencias, explícame por qué, por favor. Defendéis el turismo deportivo y ahora esto no lo defiendes. ¿Por qué? Y ahí lo tienen, jugando con el bolígrafo, mira. Y tú, carajo, eres un representante del pueblo. Tú eres un representante del pueblo. Es impresionante, ¿eh? Tú te presentas solo en las elecciones sin ser en las sillas del PP y no te vota, vamos, tú como el barquero, no te votan ni los vecinos. Igual que el barquero, que no lo votan ni los vecinos, que no se habla con nadie. Bueno, pues ustedes ya han visto la tremenda discriminación del PP. Gracias a Dios, esto se va a acabar, porque en el mes de mayo vamos a ganar las elecciones y es casi seguro que el PP, que tiene 14 diputados, entre esos 14 es impresentable, no van a seguir aquí. 3 de vosotros no vais a seguir. 3 de vosotros no vais a seguir. Y no te preocupes, que como democracia en sana va a ser llave y tendremos capacidad de veto, si hacemos gobierno, contigo exigiremos que tú no. Del mismo modo que el señor Baltar exigiremos que nunca va a ser presidente de la Xunta. A lo mejor apoyamos a Plácido. A lo mejor apreciamos a Plácido, a lo mejor de la Xunta, de la Diputación. Un lapsus sin importancia. Pero fue un lapsus freudiano porque ya estamos pensando en la Xunta, Plácido. A lo mejor, si el PP se compromete en una serie de historias, podemos apoyar al PP si eres tu presidente, o a lo mejor Rosendo, el que le gusta el fútbol. Ese de ahí nunca, un megalómano nunca. Ahora, desde luego, tú, que desprecias así a los demás, tú nunca serías diputado si nosotros somos llave. Así que hoy ya puedes comer tranquilo. As intervencións dos grupos sométese a votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Punto 12, mocións de urxencia. Non hai. Entramos no apartado de control e fiscalización do Goberno Provincial con punto 13, que é a dación de conta dos seguintes relacións de decretos. Da Presidencia, do mes de outubro de 2018, do primeiro adicional de setembro de 2018. Do Deputado Delegado de Facenda, do mes de outubro de 2018, dos seguintes adicionais. 4 de marzo, 3 de abril, 4 de maio, 2 de agosto e 1 de setembro de 2018. Do Deputado Delegado da Administración Provincial, correspondentes ao mes de setembro de 2018, do primeiro adicional de setembro de 2018. Do Deputado Delegado de Cooperación e Seguimento do mandato 2015-2019, correspondente ao mes de outubro de 2018, e tamén a relación de decretos de deputados que teñen delegada a presidencia de comisións de febreiro de 2018 a outubro de 2018. Pasamos ao punto 14, que é de rogos e preguntas, e consta a presentación por parte do Grupo Socialista dun escrito con 2 preguntas para seren formuladas e respostadas oralmente neste pleno do 30 de novembro de 2018. Primeira delas polo deputado Ignacio Gómez. Sí, voceiro. Carmen, outra vez, que xa está. Sobre a primeira pregunta, tivo que ausentarse por razóns particulares, entonces pediume que, en vez de responder en escrito, que lle faga, se é posible, chegar por escrito e deixamos así a cuestión. Moi ben, así será. E a segunda pregunta é o deputado Adolfo González Novoa. Ten a palabra. Sí, bo día a todas e a todos. Gracias, señor presidente. Texto da pregunta. A reforma que se está realizando no espazo que ocupaba a antigua biblioteca nos baixos desta Diputación, vimos que recentemente se retiraron a documentación e libros que había ali arquivados. Que destino se lles deu a todo este material, en que condicións se realizou a transferencia deste arquivo e en que condicións está actualmente esa documentación. Gracias. Gracias. A resposta consiste nun informe de Manuel Pérez Nieto, que é adxunto xefe de Recursos Humanos, Formación e Réxime Interior, que dice que, debido a necesidades de espazo na antiga Biblioteca Provincial da Deputación de Ourense, ubicada na planta baixa do Pazo Provincial,
na que dende fai uns anos foron depositados expedientes administrativos de distintos servizos desta Deputación por non poder guardalos nas propias dependencias de cada sección ou negociado, trasladouse toda esa documentación a un local acondicionado a tal efecto para o seu depósito no parque de maquinaria. En total podemos falar de máis de 2.000 caixas archivadoras correspondendo á documentación trasladada ao Servizo de Intervención, á sección de subvencións, ao Servizo de Investimentos, Contratación e Patrimonio e do Servizo de Recursos Humanos, Formación e Réxime Interior. O traslado realizouse con medios propios da institución provincial baixo a supervisión dos respectivos xefes de servizo ou sección a quen correspondían os expedientes administrativos depositados agora no local do Parque de Maquinaria. Unha vez trasladada a documentación, a Brigada de Mantemento do Pazo Provincial procedeu a desmontar as estanterías e a pintar as paredes e o teito, logrando acondicionar de novo este espazo para o seu novo uso. Algúnha outra pregunta ou rogo? Sí. O fío do punto 3 do programa de Ben Ourense Persoal Técnico 2019, e dado que xa se rematara o meu turno e non me dou tempo de preguntarlle ao señor Alberto Baño, fago a pregunta a vostede. Na acción 2 de Servicios Sociais, Cooperación Técnica e Xurídica cos Concellos, gustaríanos saber cantas peticións de concellos houbo no ano 2017 no que vai do ano 2018. A cantos concellos se lle prestou esa asistencia xurídica e técnica, a relación de concellos, visto é, copia das peticións, cantos informes se emitiron sobre esta cuestión anos 2017 e 2018 e cantos técnicos hai nesa área provincial para esa cooperación técnica e xurídica cos concellos en materia de servicios sociais. Moitas gracias. Ben, queda registrada a pregunta, recabarei o informe correspondente por escrito e lle será enviado. Alguna outra pregunta ou rogo? Sí. Hola, mire, resulta que aquí en los decretos hay gastos de más de 700.000 euros de relación de facturas de intervención de gastos ordinarios. Entonces, claro, se engloban totalmente en gastos ordinarios y no especifica. Entonces, ¿por qué esto se hace así y se lo va a especificar realmente? Porque poner aquí 700.000 euros de gastos ordinarios sin más, nosotros queremos tener acceso en que se gastan estos 723.000 euros con 723.000 con 799. Por escrito respostarei. Alguna pregunta máis? Pois se non hai, levanta a sesión. Moitas gracias pola súa asistencia.